Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Comeza este segundo día do Campeonato Galego Xuvenil e Júnior de praia no Areal do Ézaro, neste Concello de Dumbría. Comezaremos ca proba de Ocean individual, comezaremos pola categoría xuvenil femenina. Eu son Gabriel Rodríguez, teño aquí conmigo a Rubén Monteagudo, xa coñecido dos streamings. Que tal, Rubén? Bos días, pois con moitas ganas de disfrutar desta mañá na proba de Ocean, que estivemos ahora vendo aquí como se montaban as bollas. Iremos explicándolle porque hai un cambio sustancial con respecto a outras probas de Ocean de outros anos. Ahora lles iremos contando un pouco o percorrido, todo iso. Nada, con moitas ganas desta de ver este final deste campeonato juvenil junior, de ver tamén a ver cal é o final o club que leva o trofeo a club campeón galego, Gabri, tamén á tarde, por suposto, disfrutar dos pequenos. Sí, ese campeonato alevín que terá como hora de comezo ás 3:30. Sí, máis ou menos, vamos con un poquinho de retraso, teníamos algúns problemas logísticos aquí os compañeros de montaxe, pero comentarlle a todo o mundo que vamos a ver finais directas de todas as categorías, juvenil femenina, juvenil masculina, junior femenina, junior masculina, e despois irémonos para a proba xa aí, a mítica proba por antonomasia da área, que é a proba de bandeiras. Así que esta mañá teremos esas dúas probas, o Ocean e as bandeiras. Por certo, vemos aí colocadas, preparadas a varias deportistas da categoría juvenil masculina. Tamén aí o compañeiro dos entrenadores do Vila García explicándolle un pouquiño, dando esas últimas indicacións que sempre son importantes, verdad, Gabri? Sempre hai que comentar cousiñas, inda que este todo moi entrenado. Sí, porque chegas á praia, en cada praia temos unhas condicións diferentes, temos unha área diferente, transicións diferentes, e incluso ás veces diferentes distancias en canto ás bollas, como decía antes, esa carreira. E ademais como apuntaches antes, novedosa forma de proba do Ocean M, pode ser, eu creo que seguramente un pouquiño máis vistoso, dado que os deportistas veñen a tarea entre paso de bollas. Sí, ahora iremos contando según vamos vendo a primeira final. Pois non, para os que estivestes vendo onte, non ten nada que ver co relevo de Ocean feito onte, que era un relevo, digamos, con circuito habitual de bollas alá no fondo. Neste circuito, pois o que decía Gabri, ahora veremos unha bolla, xa lle explicaremos, hai unha bandeira, teñen que sempre vir prácticamente ata a area, dar a volta e volver, tanto en tabla como en esquí, como en nado, que se mal non esquezo, Gabri, creo que era o sorteo que tocou, non? Tabla. Nesta proba volve a sortearse? Non hai sorteo. Non, claro, o sorteo ten razón. Non hai sorteo, comezase polo nado, séguese pola tabla. Eso é. E remátase polo esquí. O sorteo foi onte. Iso tamén é un cambio importante, porque, sobre todo, hai nesta proba, como
habitualmente sempre se tiña que sortear pois que posta tocaba primeiro, pois cada especialista aquí pois sempre buscaba un poquinho a sorte, non? Os que son vos en esquí, pois sempre lle viña moi ben que esquí fora primeiro e que nado fora último para sacar ventaxa. Ahora todo isto con esta nova modalidade de Ocean pois desaparece. Por que se está facendo isto? Bueno, pois porque parece ser que sobre todo no campeonato do mundo a partir de agora en campeonatos internacionais hai algún tempo, ano pasado ti tu eches no Junior. Sí, no Junior tuvemos o Ocean M. Xa se fixo, non? Está vendo en varios competicións, en varios campeonatos pois estáse facendo así. Bueno, é unha nova forma de velo, bastante espectacular. Nesta praia, evidentemente, hoxe hai unhas condicións moi boas, non hai ningún tipo de ondas e tal, pero en praias con ondas, con chegadas tal, é unha proba que se complica moitísimo e que tamén é moi vistosa para o público. E vemos xa aí, Gabri, as primeiras 27 deportistas, porque vai a ser final directa. Dame un segundo porque xa che comento agora mesmo todas as deportistas que están e logo seguimos falando. Van a participar nesta primeira proba, nesta final directa, recorden, Ocean Juvenil Femenina, Icías Pasandindo, Arteixo, Catalina Area, Noemí Espada, Naira Avalo do Vila García, Noa Piñeiro e Lidia Boi do Umia, Uxía Pérez do Sisca, Begoña Martínez do Sapo, Sarai Fernández do Sada, Gabriela Paulos do Sal, Aroa Feas, Alba Viña, Jimena Rodríguez, Uxía Aroa Feas, Alba Viña, Jimena Rodríguez do Salvar, Uxía García, que do Santa Comba, Ire Barreiro e Nerea Varela do Laracha, Jimena Iglesias do Sada, Candela Piñero do Sapo, María Puga e Aroa Sequeiro do Sisca, Zoila Cabarcos do Umi, Alexia Carvajal do CNS, Carla Costa do Vila García, Irene González do Vila García, Enecane Zas do Arteixo, Salamento Arteixo. Gabri, a última proba de auga individual dun campeonato, bueno, pois que o certo é que sorpresas non nos está dando, porque contábamos con que iba a haber un grandísimo nivel, estaba vendo, contábamos con que había varios deportistas aparte do nivel xeral, con un puntiño máis, está no demostrando, pero bueno, hoxe outro día, veremos se todo o mundo descansou ben onte, que tampouco é fácil, despois da paliza que levan todo o día, levantarse hoxe de novo ás 8 da mañán, e xa empezar con esta proba, entón, pois imos a ver as prestacións de todo o mundo, e por certo, creo que temos por aí a clasificación a provisional, pois agora pedimos, non te preocupes porque foi unha cousa que prometimos onte, e senón xa nos matan, pero vou a pedir ahora mesmo. Sí, pois como comentabas antes, o nivel dos deportistas o día de onte vimos un nivelazo bastante alto, deportistas moi entrenados, viñan moi destacados os deportistas nadadores e nadadoras do Vila García, comentábamos, os do Arteixo no material, tamén andaba por aí o Club Sisca, o Club Omia, bueno, deportistas que víamos moi entrenados para este campeonato galego. Bueno, estábamos comentando os compañeros que xa van a dar inicio a esta proba. Isto comeza cando son as 10 en punto da mañá, 17 grados. Hoxe non hai vento, Gabri. Isto creo que todo o mundo está contento con iso. Que todo o mundo agradece. Todo o mundo agradece. O sol ainda non está moi alto. Sí, pero está abrindo o día tamén. Vai ser un día moi chulo. Bueno, pues como non está o noso amigo Manoliño por aí, pero hoxe está tranquilo, Sí. Hoxe está moi tranquilo. Anda por aí, por certo, despois comentaremos o de Manoliño, porque eu pensei que onte inventáramos o noso nome, non? No. Manoliño existía de verdade. De algo sonaba, sí. Eleva por aquí 3 ou 4 anos, despois falamos un poquinho do golfiño e vemos, por certo, valentes, varias deportistas, sen traxe neopreno, Gabri, comentábamos que estaba a auga un poquinho como onte, 14-15 grados, moi valentes, porque aparte é unha proba longa. Sí, é unha proba longa no que é moi necesario manter a temperatura corporal, non só para non ter frío, senón para manter o corpo ben quente para afrontar as distintas modalidades como son
o nadar a táboa e o esquí, como comentábamos antes. Sobre todo tendo que empezar nadando, Sí, que sí. a verdad que se me faría duro irse en neopreno. Evidentemente o neopreno tamén axuda un pouquiño esa flotabilidade, non? Pero, bueno, pois cada deportista é libre de usalo, de non usalo. Tamén é certo que despois o neopreno, sobre todo para tema de esquí e tal, pode ser un problema, porque pode resbalar moitísimo, entón seguramente a xente que vai sen neopreno tamén é un pouquiño por esas casuísticas, Sí, non? ademais deso, eu creo que polo tema de levar os ombros un pouco libres tamén, para que non tire tanto, pero bueno, Sí, e para a tabla tamén. Xa vemos que saen esta primeira serie de Ocean individual xuvenil femenino. Iba a decir entrada modiño, pero calquera lle di nada a esta xente. Recorden, final directa, Isto é final directa. Xa arrincamos ben por esa parte dereita da pantalla. Deportista do Club Acuático Umia. Tamén somos a deportista do Sapo. Pois Umia e Sapo son Lidia e Begoña. E fíxate, Gabri, todo o que pasa por aí polo medio, esas cousas que os pasan mil veces aí entre pés, brazos, non vedes, non sabedes o que está pasando, moitas veces, tipo que che pasa que ti vas adiante sempre. No. Ti aí no medio, pouco vas, pero fíxense que bonito que imaxe, pero que complicado é nadar aí no medio, non? Sí, que complicado. Sobre todo pegar ese primeiro cambio esta bolla, fíxate. Non é en 90 grados, senón casi en 180. Mira, teñen que pararse, cuidado con esa deportista do Sada. Bueno, pois isto cambia completamente, Ocean, non? Este tipo de circuito. Sí, cambia completamente tamén o xiro de boia, que tamén eu creo que é importante entrenalo, ten a súa táctica. Sobre todo despois co material tamén, ainda que evidentemente o material, as bollas están máis atrás, despois xa iremos vendo. Pero fíxate, Begoña e Lidia escápanse, e as deportistas neste caso do Vila García, que salen un poquinho máis conservadoras, quizáis, non? Ainda que son grandes nadadoras, neste caso, mira, hai unha que está desviando un pouco, ahora xa volve. E fíxate, Gabriel, que decíamos antes, por que en M? Porque teñen que volver para atrás, fíxense, teñen que ir a esa bandeira, sair correndo prácticamente, e volver a entrar. En isto consiste, Ocean, que lle estábamos explicando. É tremendamente espectacular. Ahora volver a nadar outra vez e é un circuito rompe brazos, rompe pernas, rompe todo, porque paras, volves. Como se xestiona eso, Gabri? Sí, eu ainda non tuve a ocasión de facer este novo Ocean, pero... Pois para a semana xa lle digo a David que te meta en Coruña. Creo que non vai haber sorte. Polo meu ben... Polo meu ben corpo, polo ben do meu corpo, digo, decía, pero bueno, xa vemos aí destacada a... Begoña Martínez, deportista que o ano pasado ganaba esta proba sendo de xuvenil de primeiro ano. En segunda posición quedaba Paula Ferradas Payas, este ano na categoría Junior. En terceira posición Ariana García, tamén Junior este ano, da categoría do Club Salmento Arteixo. Por certo, que me acaban de leer a clasificación, mi madriña querida. Solo digo eso, vamos a decirlo dentro de un momento, porque mi madriña querida, o primeiro e o segundo están en 2 puntos, non? Sí. Bueno. Por certo, saludos a Manu, que xa tamén nos contestou aí no grupo de WhatsApp. Manu Regueiro estará aquí a tarde, vente cedo e vente con voz, porque sabes que nós estamos fastidiados por diversas causas, por decirlo así, non? Vamos a así. Bueno, fíxate que xa Gabri, que vai estiradísimo o pelotón de socorristas, moi estirado. A distancia que sacan o primeiro grupo do segundo grupo é bastante amplia, xa uns 10-15 metros. Begoña que vai tirar desde o principio, imagínome, Gabri, que é un pouco estrategia tamén, pero estrategia arriscada, porque esta prova é unha prova de 20-25 minutos longa, e hai que ter moi claro que estás moi ben para decidir tirar. Mira que ben colla ola aí, Begoña, como controla a do Sapo. Sacou aí uns metros de ventaxa a deportista do Vila García, grandes nadadoras, e Begoña que aínda non tuvo o seu fuerte. O seu fuerte é o material, é no que marca máis a diferencia. E bueno, veremos agora xa, recordamos, nesta prova de tabla, Begoña que vai quitando o neopreno. Pois sí, Lidia non o quita, por exemplo, pois
Curioso iso, eh? Sí, recordamos que, por exemplo, se un deportista ten a calle 1, coloca a táboa na calle 1 e na seguinte posta, na posta de esquí, colocará o material Do outro lado, na non? calle 1 do outro lado. Sí, Do en outro vez do lado lado. esquerdo, do lado Isto tamén é un dereito. poquinho para Ter favorecer a igualdade, sí, non? para ter Aí, igualdade de entendo. condicións. Entendo que sí. Vamos facer unha cousa, vamos chamar a Diego López, que tamén controla moito disto, Sí. que anda por aí hoxe, Que nos veña... que nada, que suba a charlar un ratiño con nós. Tamén vamos a preguntar cousas, evidentemente, por suposto, sobre así, que verdade, vamos a comentar un poquinho isto. E fíxate Begoña, Begoña que tardou un poquinho máis porque se quitou a parte superior do neopreno, pero xa está aí, xa está aí, ya Sí. vemos o resto. Moito nivel, moi bo nivel, fíxate, pero aparte, todas literalmente en fila india, Sí. Iso é... Todas seguindo unha estela, eso tamén é cuestión Sí. de táctica, estrategia, seguindo, bueno, poñéndose aí a dereita ou a esquerda na cola da táboa que vai adiante, collendo unha pequeniña onda que se segue, unha estela que se chama, e ao final vaite levando e collerlle o rebufo. De collerlle o rebufo, sí, non? a deportista que vai adiante. Iso é, pues, decía antes Gabri, entrénase tamén este cambio de bollas porque é un xiro total, Sí, xiro casi 180 grados. 180 grados, e vemos agora a terceira clasificada, creo, que é deportista do Vila García. Ahora vamos a ver, no, cuarta creo. Vamos a ver ahora adiante a terceira, segunda e Lidia, que vai moi ben, primeira clasificada, pero, Sí. bueno, Begoña, evidentemente, ten aí pois un as guardado na manga que é o moi bo esquí que ten, non? Sí. Eu creo que a idea de Begoña agora debería ser, se cadra, pois ver a Lidia a esos 3-4 metros, deixarlle facer, e despois en esquí, ainda que Lidia tamén ten bo esquí, mellorou moito en esquí, víamolo onte, Sí, pero sí, bueno, sí. Begoña é unha dos fortes. Creo que Lidia tamén o sabe, e por eso está tirando un pouquiño ahora en táboa, non? Sí, seguramente eso. Cuidado con esa cando ola. vemos xa esta Cuidado. transición, ese paso de bandeiras, Sí. saílle un pouco mal a deportista Vila García con esa onda. Non é Onda que non é nos fácil, Podenos dar xogo esa onda, igual que onte comezamos a mañá cunha onda moi orillera, iba atrosándose conforme iba pasando a xornada, e Begoña que xa se pon a par Sí. con Lidia. E es a que veña falta detrás desa última bolla. son Noemí e Catalina do Vila García. Eu creo que aí se van a pelear as medallas. Veñen agora tamén as deportistas do Laracha. Sí, porque recordamos que é final directa. Sí, pero veñen un poquinho máis por atrás. Ven Diego, colle unha silla aí, Diego, vente pa aquí. Vamos a poñerlle aquí a Diego, caleo del, aí está. Aproveitando que xa está aquí Diego. Escoita porque está cambiando de ritmo Begoña, que di, non quero arriscar no esquí, quero xa poñerme primeiro outra vez. Sí. Bueno, vamos a ver se Lidia... Deportistas do Sapo e do Umia. Sí, vamos a ver se Lidia pode aguantar este ritmo, porque queda moito. Lidia Sí. ahora para, se deixalle pasar para coller esa estela. Temos con nos a Diego López, entrenador do Sisca, mítico deportista, home de salvamento, que onte estaba na casa e non nos escribiu nada, pero vamos a perdonar porque hoxe está aquí con nós. Diego, que tal? Hola, bons días. Como estás vendo esta historia do OCM? Pois a verdade que me gusta bastante. Sí. Fai que a prova sea xa unha prova espectacular de por sí, e en M dalle un toque que é moi bonito de ver. É certo que en teoría fai un poquinho máis larga, non, de distancia, en términos xerais, en teoría. De distancia igual non, pero de tempo, entre volver, ter que sair e tal, pero sí que é certo que eu tamén creo que a veces está me gustando máis. Eu recoñezo a primeira vez que o vin, dixen, non entendo. Pero ahora vaime gustando máis. Falaba onte Dani Vila duns 20 minutos case de prova. Non podemos levar o tempo na seguinte serie. serie. Levan 8 minutos elas. Levan 8 minutos, queda aquí, van a facer un poquinho menos, sobre as primeiras. E ollo porque agora Lidia volve a tirar, duelo entre Lidia e Begoña. Begoña quizáis... Begoña aquí na playa sempre ten un puntiño máis. Un punto máis, pero bueno, Lidia mellorou moito, decíamos antes, mellorou moito no esquí,
ainda non está ese punto que pode estar Begoña no esquí, pero bueno, eu penso que Lidia vai pelear e tamén ven por atrás unha das deportistas do Vilagarcía, non sei se é Noemí ou Catalina. É moi boa salida aí de Begoña, que xa se anticipa entre esa primeira bandeira da transición. Recordamos agora, Begoña ten a calle, as primeiras calles polo lado dereito, cambian totalmente as posicións, agora comezas a poñer o material polo lado dereito, e xa entran na auga, vemos que dende a area collen o esquí. Lidia que xa comeza a meter tamén o esquí na táboa, na auga. Non é fácil, coller aí o esquí agora, pesa bastante. Ademais vindo dunha proba de táboa. É un armatroste bastante grande, Diego. Estas son bastante nenas tamén, non teñen tanta forza como as absolutas, pero é como todo, hai que buscar a técnica na que sea máis fácil e máis rápido. Sí, tamén arranca ahora deportista Vilagarcía en terceira posición, que vai a pelear a segunda praza. Ahora vemos aquí a máis deportistas, o que decía Diego, mira, como costa. A gran Irrea Barreiro, que quedou ante campeona galega. Fíxate como costa meter isto. Unha proba tremendamente dura. Sí. Estamos falando ao final dun material de case 20 kilos. Sí. Mirábamos onte 5 metros 5 metros 80. Entendo que isto tamén se entrena, pero como se entrena isto, Diego? Pois hai que practicar a meter o material na auga, buscar as maneiras, mirar a mellor posición para que o esquí non se enterre na area, que ao final era o que lle estaba pasando a Iria. Ao levantalo pola parte de atrás, clavou a punta na area e ibas enterrando, entonces eso fai moito freno. Supoño que tamén se ten que entrenar moito a cuestión da resistencia, a cuestión aeróbica neste caso, porque ao final estás facendo durante 20 minutos un esforzo continuado e con picos de máis pulsacións e tal, pero supoño que hai que entrenar un poquinho. Sí, é unha prova larga e, bueno, dentro do que nós temos no salvamento é a prova máis larga que hai. Hai que traballar eso para estar 20 minutos en continuo esforzo nas máximas pulsacións posibles para rendir ben. É iso, o que vos quería dicir tamén, co tema do Ocean en M, fai que a prova sea un pouquiño máis habilidosa. Xa non solamente influen as condicións físicas, senón tamén a habilidade do giro da bandeira, que quen non sabe utilizar ben suele ganar posición sempre nese giro da bandeira. E esa habilidade que falabas agora, ese xiro de boia que estamos vendo agora en cámara, no que as deportistas se abren antes ou despois, pero ao final vemos que co esquí xa teñen que dar un xiro bastante amplio, non, Diego? Sí, teñen que dalo, pero o que vos digo, quen lle colle o toque á bandeira, sobre todo co esquí, canto máis grande o material, máis difícil é dalo, quen lle busca a forma rápida de dar o giro, gana tempo, é unha fase da prova. Tanto como ganar, non? Sí. Outro día na final da Liga Absoluta, houve algún deportista que cada vez que facía o Ocean en M, no nadar, na tabla e no esquí, ganaba 2 posicións. Bueno, todo se entrena, evidentemente. Vemos que sigue mantendo a posición a deportista do Sapo, pero ollo que a deportista do Vilagarcía está facendo un moi bo esquí. Fíxate, non baixa, consigue non baixar do esquí. A ver, ahora a deportista do Umia, que tamén xira moi ben. Bueno, tamén se entrena todo isto, E ollo porque a segunda deportista do Vilagarcía marcha en cuarta posición, ahora ten algún problema aí. Bueno, perdeu un poquinho de estela aí, non estamos vendo na tele, pero sí que estamos vendo nós que perdeu un poquinho aí, quizáis a posibilidade de acercarse a Lidia, a terceira posición. Sí, que tampouco baixa do esquí. Vamos a ver. Bueno, pero en todo caso, Diego, vai a nivel, son todas juveniles, isto hai anos non pasaba, hai anos a xente caía, hai non tantos. Sí. Non tiñamos 27 persoas facendo unha prova así. No, falaba antes con algún dos nosos deportistas. Agora, para estar arriba aquí no Campeonato Galego, hai que ser moi bo. Sí. Para estar nos postos de arriba, hai que pelear para estar nos postos de arriba nos nacionales, prácticamente. Hai bastante nivel en Galicia, leva anos, xa uns cuantos anos, subindo moito o nivel. É moi bonito ver este campeonato con xente tan boa. Xente que vai estar a maioría, supoño que vos... Bueno, onte aquí Colferai dixo que marchaba xa o día 10 para lá, para prepararse, porque ten que aclimatarse ao clima de Castellón, que vai ser un clima complicado, xa vos adianto. Mandámoslo para os días que... Pero vos peleades por todo, non? En categoría juvenil tamén, quizáis non tanto, pero na junior, que? Imos a ver o que
o que se pode facer. Temos xente con ganas, xente que está traballando ben, despois o que sai ali xa non depende só de nós, que os demais tamén entrenan. Home, sí. Entonces, Home, eu sí. vexo moi forte o Salvar. Tamén, sí, tamén. Sí. Eu creo que o Salvar, sobre todo ese, en junior masculino, vai a por todas. Pode ganar o campeonato perfectamente. Vai a ganar o campeonato, vai a eso. Tamén están traballando para eso. Sí, Entonces, é moi bonito ter aquí en Galicia tantos clubs que están traballando tanto na playa, que é algo que costou moitos anos. É algo que se ve que é o futuro. A playa é o futuro aquí en Galicia. É convencer a moita xente. Sí. Que non creía, ver, aí está chegando xa Begoña outro ouro máis. Onte subía un montón de veces ao podium, hoxe outra máis. E a medalla de prata tamén para a deportista Vila García, que tamén fixou unha moi boa proba. Dicíamos antes, Gabri, que se gardaba un pouquiño no nado, pois para poder rematar así de ben. Sí, seulle ben a estrategia deportista do Vila García, cando xa chega perseguida. Sí, Lidia vai ser bronce. Deportista do Club Acuático Umia, Lidia Boi. Moi ben, mantén esa terceira posición. Víamos un moi boa tabla, moi bonado. Sí. Oye, ven por atrás o Xía do Sisca ganando unha posición con, creo que é Iria. Con Iria, non? Sí. Cuarta, outra deportista do Vila García. Eran Noemí e Catalina. Bueno, que en 16 minutos, bastante rápido. Sí. Bastante rápido. Dani, no, que me decíamos, nos que conta aquí, sí. Cando estivo aquí sentado, que entre 15 e 20 minutos que iba a levar. Sí, eu contaba con máis, pero está subindo a marea. Creo que puxeron as bollas contando con que iba a subir a marea durante esta mañán. Entonces, as primeiras series serán un pouquiño máis cortas e as últimas xa seguramente se acercan un pouco máis aos 20 minutos. Hoxe vemos as bollas. Onte nos viamos, no, Gabri. Case non. Onte nos viamos. Bueno, en todo caso, sigue chegando máis xente. Ahora outra terceira deportista do Vila García, que volven a meter a 3 deportistas entre as 8 primeiras. Nivelazo, o do clube Vila García. E ahora tamén entra unha deportista do Sisca. Bueno, esencialmente non hai grandes diferencias entre as 10, 12 primeiras, 1 minuto 2. Iso, como decía antes López, indica moito o nivel do que estamos falando, non? Dunha proba de 15 e 20 minutos, pois bueno, fala moi ben do nivel que hai aquí e tamén do nivel que imos ver agora na categoría juvenil masculina, mentre seguimos vendo entrar a xente nesta proba de Ocean, unha proba que decíamos onte, Gabri López dio loqueira que estea neses Xogos Olímpicos. E a verdade é que pois é bastante espectacular para levar como presentación aos Xogos Olímpicos do deporte de salvamento. Sí, di. É unha proba moi bonita, eso, a máis bonita de ver do salvamento, a máis dura tamén. Sí. Vale, pero é eso, é a proba na que alrededor do mundo é máis vistosa, hai eso, nas competicións con premios económicos son as que levan máis premio económico tamén, porque eso, ao final é a proba que nos dá un pouquinho de vidilla neste deporte. Pois fíxate que aparte é unha proba que sempre deixa extenuadas as deportistas. Os deportistas sempre vemos esas imaxes na chegada de todo o mundo tirado aí, de decir, non me fales, déxame respirar, non podo máis. Fíxate que imaxe, non, aí? Sí. A parte, primeira proba da mañá, sempre un poquinho máis complicado, faltan agora por chegar 3 deportistas, pero que decíamos antes, ninguén se cae do esquí, vayan un pouco máis rápido, vayan un pouco máis lento, todo o mundo xa domina este material, é unha cousa prácticamente impensable, non? En Galicia hai uns anos, e, bueno, pois, foi alá xa a primeira proba. Por certo, temos aberto, como sempre, o chat aí da nosa canle. Temos por aí algún comentario. Hai algo por aí, non? Sí. Hai algo aí. Por certo, equivocámonos antes, a deportista do Vila García está nunha progresión enorme. Naira, Noemí viña un poquinho máis atrás. Naira, que é do ano 2009, creo. Era o primeiro ano. Deixame ver aquí. Sí, 2009. Naira Valo, familia de deportistas tamén, de deportistas máster,
Onte tamén subiu un montón de veces ao podio. O Vilagarcía ten un equipazo femenino, Gabri, Sí. e por certo, dicíamos antes, ahora temos un minuto, temos aí a clasificación provisional. Sí. Eu non quixen dar porque xa casi me dá a min un non sei que, pero está a cousa en 2 puntos. Está a cousa bonita. Está a cousa en 2 puntos. Dalle aí, Gabri. Vamos a abrir primeiro para dar un poquinho de, Que non te poña nervioso, de tensión. Non te Imos poña dar a xuvenil, na categoría xuvenil. Temos en terceira posición o Salvar con 321 puntos. O Salvamento Vilagarcía con 324. Primeira posición os de Carballo, Cruzamento Socorrismo. Sisca con 367 puntos. Está a cousa xuvenil. Está a cousa ardendo aí xa, E a Junior cambia totalmente. En terceira posición, Cruzamento Vila García con 388 puntos. O Club Cruzamento de Socorrismo Carballo en segunda posición con 324. E o Club Salvamento Arteixo con 468 puntos en primeira posición provisional. Agora sí, a clasificación xeral. En terceira posición o Club Salvamento Vila García con 712 puntos. En segunda posición temos ao Club de Arteixo con 789 puntos. E ollo con 791, comentábamos antes, 2 puntos de diferencia. Os de Carballo, Club Salvamento e Socorrismo, Sisca, que mantén o liderato da sesión de onte, sábado 28 de xuño. 2 puntos separan o primeiro e o segundo clasificado. 2 puntos é un posto 15 e un posto 16. 2 puntos é calquera problema que poida haber nesta proba en algún dos deportistas que pois contaba calquer club con que iban a puntuar. Por exemplo, lembro-me onte da salida de Hugo en esquí, que o deixou fora das medallas, quedou quinto ou sexto, creo, pero non aparecía por aí, decíamos, onde está Hugo? Non, cousas así poden pasar hoxe. E por certo, Vilagarcía que tamén non está tan lonxe aínda, non hai hoxe moitísimos puntos en xogo, igual lle faltaría un par de probas máis para poder achegarse aí ao Arteixo e tal, pero bueno, está a cousa ardendo. Sí, está a cousa xusta, ademais, como dicías, eu creo que a Vilagarcía non é improbable, pero é moi difícil que chegue. Os deportistas do Arteixo víamoslo onte moi fortes todos eles. Xa nos comentaba o adestrador Borja que estuveran todo o ano entrenando para isto. Non estaba no seu mellor estado de forma. O obxectivo é o mes que ven en Castellón, pero están moi fortes. Sí, en Castellón volveríamos a decir o mesmo. Sí, dirás, no, Castellón nada, estamos po Ocean Perf, bueno, tal. Imos ao Mundial. Imos ao Mundial e tal. Bueno, a verdade que ten un equipazo impresionante. Pois, para que vexan vostedes na casa, está todo por decidir, por lo tanto, imos vivir unha mañán tremendamente apasionante, porque 2 puntos non é nada, López. Está nervioso? Non che podo dicir que non. Un pouquiño. Eu falaba antes co meu compañeiro David. O Manoliño antes quitou algúns puntos. Estragounos bastante. Algúns puntos, bastante competición. Supoño que a todos os clubs, ao final cada un mira o seu cu, pero ante nós eso, no Nadal Sur Junior femenino perdemos como a 30 puntos ou algún máis. Sí. Pero bueno, son as cousas da naturaleza, as cousas do mar, é o que ten. Con eso non podemos facer nada. A maxia do deporte tamén. Claro, hai que cambiar de gorro, porque eu creo que foi polo gorro. Eu estaba vendo no streaming e dixen, maldito gorro rojo. Maldito gorro. En plan, o gorro negro non va, o rojo. La bandeira tamén estaba encantado onde no Nadal Sur. Saleu contento a bandeira. A bandeira intentou pelear co Delfín, pero ganou o Delfín. No, claro, a ver, 50 kilos con 300 o 40 que pesa la bandeira nada. Que de feito está aí xa preparado para este Ocea masculino xuvenil. Dalle. Final directa, recordamos, nesta serie temos xa 17 deportistas, 10 menos que nas chicas. Nadarán Anxo Touriz do Club Salvamento Vila García, do Club Acuático Umia Roy Paz, do Club Sisca Brás Pensado, Fernando Sabeis e Iago Lagos do Club Sapo, Diego Pena do Cruzamento Sada, Juan Martín Rodríguez do Cruzamento Arteixo, do Salvar 3
compañeiros, José García, Diego Balsa e Mario Chacón, Luis Negreira do cruzamento Sal, Nuno Lorenzo e Miguel Salorio do cruzamento Sada, do Club Sapo Antón López, ollo con este nome, Kevin Pallas e Álvaro Lavandeira do Club Sisca e Diego Rodríguez do Club Acuático Omia. Bueno, aquí, con permiso de todos los demás, tremendísimo duelo o que se ven entre Mínimo Pensado, Don Brais Pensado. Vamos a ver qué tal Mario Chacón no nado. Sabemos que este ano está nadando un montón e por suposto decía aí ahora Gabri, ollo tamén co do Sapo, con co pequeno dos López Calvar, con Antón, porque sempre está en todas destas, porque non Álvaro Lavandeira, que sempre ten un moi bonado, está un poquinho aí, bueno, vou dicir máis verde, está un poquinho máis tal en esquí. O primeiro é... Primeiro é Brais. É Brais, non? Pero Brais desde que nada tanto tamén. Brais ten un corpo que mete medo. Axúdalle moito. Tuvo unha salida larga, pernas largas, salida larga. Sí, saliu primeiro xa. Empezou a nadar de primeiro, Alco sabe nadar tamén. Mira, pois ven Anxo tamén, Anxo Touriz do Vila García e Lavandeira, non? Lavandeira. E xa se escaparon. E non sei quen ven a parte esquerda, pero vai un pouco despistado. Non sei se non será... Deportista do Arteixo, non? Pode ser Chacón. Samuel ou Chacón. Chacón. Chacón escoitei antes ali falar que iba a abrirse un pouco. A cerrar, eso, a abrirse no nado para correr máis, que corre máis do que nada. Pois, pero máis ou menos. É pouco raro, sí, pero bueno, sí, bueno, había que probar a estrategia. Sí. Aí vai Manoliño no medio outra vez. Que pesadiño Dios mío. Que va. Bueno, sí. Hostia. Sí, aí o temos outra vez. Bueno, non pasa nada. Pero está pesado. Xa está o domador. Bueno, sí, ao deportista do Sapo neste caso, o que era, non sei se era Iago ou Fernando, pois molestoulle un pouquiño. Lembramos, na casa, tranquilos, non fai absolutamente nada. É un golfiño que leva aquí 3 ou 4 anos, que onte descubrimos que non o sabíamos, aquí xa é moi coñecido. Apareceu nas costas aquí no ano 2020 en Muros, pois fixo unha casiña por aquí. O que pasa que é certo que é moi pesado. Eu onte a noite vía comentarios tamén en Twitter e tal, todo o mundo decía que era moi pesado. Eu falaba con rapaces de, en plan, bueno, sabedes que non vos vai facer nada, que é como se estuvera maestrado. É un meniño. E decíame, sí, no, se nada non fai, pero non che deixa nadar. Non deixas, non. Non che deixa nadar. É moi pesado, aí está outra vez, pesadísimo. Aí está intentando Sequeiro, pois apartalo un pouco. Alberto, que tamén con cuidado, hai que ter cuidado con él. Que non, pero está facendo un gran traballo. Sí. Entre onte e hoxe. Sí, non é fácil, pero bueno, a ver, tampouco, eu creo que agora temos que olvidarnos dele, que este no medio, a quen lle toque, tocoulle. Correcto. É como unha ola cando che toca e tal. Como se hai vento, como se hai mar, como... Eso, é un factor máis que che pode condicionar a carreira. A parte boa é que sabemos que non vai a facer daño. No, nada, eso deixámoslo claro para este fin de semana. Está todos tranquilos que aquí non pasa absolutamente nada, máis que é un pouco pesado. Sí, é moi molesto. Aí salen Anxo Touriz, Álvaro e Brais, non? Brais en primeiras posicións. Touriz, Lavandeira Pensado, que xa entra nesa transición. Touriz intelixente, ten o mellor que ten é o nado sempre, sábeo. Brais ahora quitándose o neopreno. Ti aquí, López, que eres de neopreno sí, neopreno non? De andar facendo isto, bueno, tendo en conta que ti sempre fuche friolero. Pero... Non, o neopreno non nado dache moito, pero se és despois capaz de ir ben na tabla e no esquí con neopreno, pois adiante. Senón igual compensa... Neste caso, Brais quitou a parte de arriba, que tamén perde aí uns segundos, pero bueno, por certo, Anxo López cuarto tamén. Quinto venido deportista do Arteixo, que non pude ver quen é, sexto, alguén do Laracha. Cando xa está collendo Brais a dianteira nesta carreira, pero ollo que queda moito cean xuvenil masculino. Ben posicionado na tabla Brais Pensado, tamén Álvaro Lavandeira e Anxo Touriz. E Chacón que ven quinto, non? Sí, cuarto Antón López. Ollo, xa aparecen aí eses dous nomes, Chacón, López. Isto dicímolo nun campeonato de España, que creno, o sea, dicimos isto, estamos no campeonato de España, ahora creo calquera, Sí. Porque estos 5 van a estar aí no campeonato de España, que lle pasa a Lavandeira, quítase quere quitarse o traxe. Sí. Complicado nadar con ese traxe de tiras. Sí, iso é característico del, non? O traxe ese de tiras sempre yo vexo. Ui, que está facendo? Sí, seguramente está quitando. Vai rozando, seguramente. Ui, pero... Vai estar contento David. Vai estar contento David.
Xa estás ti un pouco cabreado aquí, xa estás mirando e dicindo, pero que faz? Bueno, pero que... Álvaro, eso había que facelo antes. Aí o vemos ahora que sigue incómodo, sigue moi incómodo. Sí, nada, xa logra... Vai levar bronca hoxe, xa logra quitalo, pero... Sí. Sí, abrirse un pouco ahora. Bueno, a verdade é que perdeu esa estela, o menos bo que ten la bandeira creo que é o esquí, ademais. Entonces, tiña que estar aí neste grupo para por menos intentar... Tiña que ir adiante. Sí. Cando Mira, xa está Antón López recuperando boísimo, posicións dende a quinta posición, sexta, Sí, que pero iba no nado. como non solten a Chacón, xa sabemos todos que Chacón no esquí. Chacón no esquí sabe o que fai. Brais, que tamén sabe o que fai Chacón, Brais tira para adiante, tamén moi característica a forma de ir en Brais na tabla, non? Sí. Sobre todo cando vai aí tumbado, con ese corpo que ten, é máis grande el xa que a tabla. Neste Océano Xuvenil masculino que o ano pasado Fíxate, gañaba... Antón aí ganando Sí. posición. Ui, baixou un poquinho antes, pero Antón que vai coller a estela de Brais, Cheikon, a Cheikon a mañá non ten gana de nadar. Cheikon ese que está dicindo, bueno, a verdade é que isto podía ser máis tarde. Pero Álvaro intentando remontar moi ben, e agora ven o primeiro deportista do Será Luis. Luis Negreira. Que é Luis, non? Luis, sí. Luis, e agora o segundo deportista do Sada. Se vai dous do Sasa. Sí, o Nuno, verdad? Nuno que decíamos antes, moi boas prestacións. Sí, O pequeno dos Lorenzo Colinas do ano 2009, hai varios aquí do ano 2009. Falabas aí de Mario Chacón, que Sí. era o ano pasado o único deportista do ano 2008, de primeiro ano que se colaba nese podio do Océano Xuvenil masculino, en segunda posición, su campeón galego, un dos que falábamos onte, un dos dous de sempre, Pedro Costa, Sí. do Solamente Vila García, que consegue ese ouro. En terceira posición, outro deportista que xa está militando na categoría junior, Samuel Hipólito, do Cruzamento Arteixo. Que lle pasou a Brais? Nada, sentouse para girar a boia rápido. Sí, Vaya duelo sabía temos aí entre Antón e Brais. Sí. Saiulle ben. Brais onte tivo problema no esquí, non? No esquí cando non colleu a boia. Era Brais? Non nos acordamos onte. Parece que foi unha semana, e foi onte. Colfe, daste conta? Sí, foi un día longo. Estamos como tellas. Bueno, pelexa entre os dous, vanse mirando, creo que se foron aí comentando tamén algo. Pois olle, porque Antón non ten mal esquí, No. Correcto. Antón non ten mal esquí. Vai depender de quen teña máis forzas para acabar Sí. esa prova. Antón non Sí, ten creo mal que esquí. tamén vai ser moi importante, non o vai sentenciar, pero sí que vai dar ventaxa ao que aproveite esta transición, que pode dar uns metros de ventaxa. Antón non ten mal esquí. Chacón que lle está sí, pero está lle costando acabar a tabla, e eu non sei se esos metros os vai dar recuperado con Antón, porque en teoría é mellor. Ten un puntiño máis. Antón vai mirando a onda, a ver se ven algo por aí. Está toda mala suerte, Non veo nada. Non veo moita axuda. Non veo nada. Se primeiro Antón, Brais, Antón Sapo, Brais Sisca. Sí, esa transición tamén moi igualada dos deportistas E agora do ven Sisca e do Sapo. a 10-15 segundos Mario. Bueno, vai ser a ventaxa que van ter con Mario, 15-20 segundos. Vamos a E ver. ao final, Vamos a ver. os metros que gaña Brais Pensado, socorrista do Club Sisca. Cuarto la bandeira. La Pois bandera moi que ben, tiña problemas aí quitando o neopreno. Quinto Anxo, Touriz, sí. Sexto é un dos deportistas do Sada, que non podo ver agora quen é. En sétimo e oitavo tamén veñen deportistas do Sada e do Sisca. E noveno, segundo deportista do Sapo. Bueno, vamos alá ahora. Sí, Ahora empieza lo bueno. Sí, Ahora aquí que? Aquí é onde se decide a prova. Agora a por todas, non se pode deixar nada no tinteiro, hai que traballar ben as bollas, moi importante no esquí o pase da bolla porque é algo complicado, son curvas moi cerradas, xiros moi cerrados, o material moi grande, entonces según como se xestione esa bolla, gáñase ou pérdese bastante tempo. Chacón recuperou dos 20 segundos, recuperou a metade xa, antes de chegar a primeira bolla. Ahora non estamos vendo aquí, pero ímolo ver moi pronto
nesta cámara, neste dron, porque se está acercando moitísimo. Brais, que leva un bo ritmo. Eu non sei se Antón é o que pode dar ou está simplemente esperando un pouquiño a última bolla. E aí vemos a Chacón. Aí vemos a Chacón. Dicíamolo, recuperou moitísimo, é un auténtico crack, é un animal co esquí. Abriuse ahora un pouquiño de máis, quizáis Mario, non? Estamos vendo aquí en directo. Entrou a bolla querendo meterlle o esquí a Antón, parecía. Pero bueno, fíxate. Un pouco na salida. Moi boa técnica do mediano, do Chacón. Importante aquí, Diego, levar ese corpo un poquinho adiante, meter o mellor posible as palas. E sobre todo aquí, pois depende de cada un. Hai xente con máis frecuencia, hai xente con máis forza. Pouquiño... A idea é esa, non? Sí, a idea é buscar sempre a palada ben adiante para empuxar ben o barco. Olle ahora o pase da bandeira, porque vai a ser moi importante. Porque Mario vai a facer. Mario está xogando moi ben a Antón, porque ahora no pase da bandeira vai a meter o esquí por dentro. Sí. Un material moi grande. Brais creo que está aproveitando esa pequeniña onda, non? Brais non baixa. Moi ben, Brais, cuidado, a ver se non... Moi ben. Adiante. Sí, e Chacón por dentro. Chacón por dentro, cerra ahora evidentemente a... Cerra... Antón e cae, sí. O caeu, baixou, non sabemos. Sí, bueno, aí tivo que pararse. Ora vai, Antón... Dificultades subindo aí o esquí. Sí, Antón vai a ser terceiro, porque non sei eu se é capaz de remontar. E agora creo que a pelea vai estar en se é capaz de coller Mario a Brais. Vemos por atrás duelo tamén pola cuarta posición. Sí. Tres deportistas bastante xuntos. Eu creo que o cuarto é Nuno. O cuarto é un Sasa. Sí, Nuno Mi madriña, que remontada. Que remontada, xa decíamos onte. Que lle costa bastante tamén o tema do esquí. Álvaro Ido non matar hoxe. Intereso e tal, no, pero matar a bicos. Bueno. Matar a bicos. É o pequerrecho. É o pequerrecho. O pequeniño. É o pequerrecho. É o pequeniño. Bueno, bastante está facendo. Por certo, se teño que apostar agora se vai gañar Mario ou Brais, non sei que decirche, pero a min, se son Brais, daríame ahora mismo pánico ver a Mario Chacón na bolla e saber que, bueno, pasa que Mario acaba de volver a facer o mesmo, Sí, fixeron o mesmo pase. Sí, pero non sei que lle pasa a Mario, aí parece moitísimo, non? E agora depende moito de se parece unha onda. Mario perdeu agora uns metros claves, Brais sábeo. E Antón, que tamén xirou agora. Pois non sei eu, O bonito do mar é que agora aparece, se levanta detrás unha pequena onda, ainda que non sea moi grande, e aproveita Mario. Non a vexo, Isto logo se iguala. Non a vexo. Son como outros que non baixan ese ritmo, esa frecuencia, que é moi difícil, Diego, mantela toda a carreira, non? E despois de fazer un coordenado é unha posta de táboa. Ten o Brais, fai un cambio de ritmo Mario, intenta, pero nada, ten o Brais, Está Brais. Ten o Brais. Na carreira Brais ten tamén un punto moi bon. Bueno, vaya espectáculo nos deron aquí estos, Sí. Brais pensado Alberti. Outra medalla máis de ouro de sobra, sobrao, sábeo. Sonríe aos compañeiros. Tamén moi bo. Aí vemos, bravo, Brais. Brais pensado, campeón galego xuvenil masculino. E bravísimo tamén Mario Chacón, Bravísimo. Medalla de prata, moi boa prova tamén. Ten cara de que está algo como contrariado, non? Insatisfeito, creo, Sí. A ver se preguntamos logo. Moi ben tamén Antón, bravísimo. Un aplauso porque está en todas. Pelexando contra dous supercracks. E xa chega aí en cuarta posición Nuno Lorenzo. Espectacular este rapaz, progresión. Do 2009. Fíxate como mete a pala, Fíxate que mete a pala o que decía Diego, moi adiante, intentando coller a máxima auga posible, moi estable tamén. Aí ven tamén outro compañero do Sada que vai quedar en quinta posición. De Vila García, non? Era Anxo, perdón, sí, Anxo. É Anxo Tourín de Vila García. Sí. Bueno, tamén moi ben para o Vila García, puntos. Recorden, está a clasificación ardendo, aquí non só contamos primeiro, segundo, terceiro, que senón todo o mundo conta, Por certo, aquí faltame xente do Arteixo. Supoño que está facendo Diego contas, porque aí ven máis xente do Sisca. Son puntiños.
Estamos todos cas forzas xustas. Cas forzas xustas, non? Moi ben. O tema de que aparecera ahora o Manoliño tamén, algún xa botou para atrás. Sí, volveu a marchar, anda por aí, bueno. Estábamos a ver se o... Bueno, entretemos un pouco, chegaba a hora do segundo deportista do Sapo, moi ben. Club Pontevedra. O certo é que pasa mesmo que antes, distancia de 1 minuto, 2 minutos entre todos os deportistas, Diego, eso indica que o nivel medio subiu. Sí, hai eso. Que é a cuestión. O nivel temos un nivel bastante alto en Galicia. O que quere ganar ten que correr moito. O nivel medio é un nivel bo. O que quere estar adiante ten que ser moi bo, ten que entrenar moito, prepararse moito para estas probas. Os 3 deportistas que están en primeira posición son deportistas que preparan a praia durante todo o ano. Sí. Entonces, cada vez nas categorías superiores estamos tendendo máis ao tema da especialización, porque quen quere estar adiante ten que traballar para isto. Tiene ese debate, xa sei que o ter cerrado, non? Eu teño Especialización cerrado forever. O meu querido presidente, tuvemos este día ainda unha conversación tensa, el máis eu. O teu presidente estaba onte invitándonos aí algo, pero non subía. Non subía. Non subía. Porque ele é dos que di que... Creo que nos está escoitando. Sí, bueno, pois si Puñal está escoitando, teño que ir dentro dun momento ao bar a coller un café. Non está aquí hoxe, non está aquí. Bueno, pois entón sí que non está escoitando. No, pero xa sabe que nos pode deixar un comentario. Pero... Xa me preguntou antes que non daba a empezar a transmisión, que estaba pasando. Madre mía, estás a todo, hombre. Vos xa sabedes que se vos bota non tedes problema ningún, que tedes un club maravilloso ali en Caldas, non hai ningún problema, Colferai. Pero que decía, el está de acordo co... hai que fazer de todo. Sí, ele ten... Eu sou un pouco así tamén, pero... Temos que sentarnos un día, falar, ben tranquilos... Porque isto é un tema que sempre dou para moito, pero ao final o que quere resultados ten que traballar para iso. Xente que vaya ben en todo, que vaya moi ben en todo, é moi difícil. Claro, xente que vaya ben, sí, xente que estea moi arriba en todo, é difícil. Que pode vela, Marco Plazuelos hai poucos. Pero ao final Plazuelo tamén está... Claro. Bueno, entra en finales, en piscina, entra tal, pero... Claro, pero ao final son 2 provas de piscina e 2 provas de playa. Sí. Sabes? Bueno, pero son cosas diferentes de entrenar. Aquí temos a Colferai, que é un Marco Plazuelo, pero en jovencito. Tamén, é certo. Sí. Marquiño Plazuelo. Esa comparación non sei. Un saludo, saludo a Plazuelo, que eu estou vendo que está entrenando como un animal para Castellón. Por certo... De feito, deixámonos un comentario. Marcos Puñal, deportista, presidente do Club Sisca. Bravo a... Bueno, non sei se é pola retransmisión ou pola pollita ou los remates. Ponos agora, non vos pasedes. Aí está avisando ben. Tamén temos máis comentarios de Enrique Gago. Vamos Sasa, ánimo Umia de Maica Garaván, tamén un ánimo Sávila García. Bueno, pois comentádenos o que querades, decidídenos tamén onde estades véndonos, preguntádenos, porque se me pode haber cuestións técnicas que vexades que vos podemos axudar a comprender un poquinho mellor este deporte, e aí estamos vendo os compañeros de equipo arbitral como lle indican xa pois a posición final a cada un, e vamos a continuar co junior femenina. Aquí López Sisca 4 deportistas, Salvar 5, Vila García 4 e Sara 2. Mi madriña querida. Bueno, 15 deportistas van estar do Vila García, Laura Toucedaro a Castro, polo Sisca, Maia Vidal, Andrea Iris, polo Sada, Marta Couceiro, polo Arteixo, Ariana García, Joana Fernández, Andrea Díaz e Sara Fernández, tamén Andrea Díaz, Sara Fernández e Antía Francos. Polo Sada vai estar Celia García tamén. No Sisca, ademais, Julia Grelo e Paula Ferradás, e no Vila García, Xulia Alcalde e Irene García. O certo que aquí, López, non é que haxa, igual é das probas que non é unha clarísima favorita. Sí, está todo, creo que bastante igualado. Vai ser bonito porque hai de todo, hai quen vai mellor ca parte de nadar, que vai xogarse todo na primeira parte, despois hai o que ten que guardar no nado para empuxar máis na tabla, e no esquí. Entonces, vamos a ver como
Eu xa sei unha que non vai agardar nada, é que está aí agora respirando profundamente, non? Estes dous están saudando, non? Á dereita. Esta vai sair a tope, verdad? Non sei por qué, pero dame que sí. Non sabe salir de outra maneira. É espectacular. Paula Ferradás. Xa vimos onte nas probas individuais que facía, Sí, sí. que xa comentábamos que tanto xa vimos na piscina que en calquera proba sean 50 ou 100 metros parece que sale ao mismo ritmo. Sempre. Por certo, Andrea, que se reserva un pouquiño, está entrenando un pouquiño para a piscina, non? Entendo. Sí, estuvemos Non lle apetece facer moito... moito na piscina, aparte chegou aquí tocada dun isquio, entonces reservámola do sprint, sacámola do sprint para non lastimarse. Sí. E nada, veu para nadar, fixo o seu traballo antes. E punto. E cumpliu. Cumpliu, bueno, non nadar surf acabou na lancha, pero bueno. Bueno, pero vamos a ver. No, iba moi ben, pero ao final eso, Manoliño. o Manoliño fixonos o que nos fixo. Sí. Pero bueno, está traballando, ten un obxectivo claro. Aquí veu para botar unha man, quería vir botar unha man. E feito está. E feito está, Sí. entonces ahora que traballen tamén os demais. Deportista que Sí, cando sabemos van a Australia? Despois do Campeonato de España, despois do será a Campeonato de convocatoria definitiva. supoño que de aí no prazo dunha semana teres que saber, non? Sí, eu entendo que a semana seguinte normalmente... No, o día seguinte xa debería ser. Sí, casi, por casi. eso, eu creo que Porque vamos prazos moi xustos. o seleccionador ten as cousas bastante claras, Sí, tú nos está viendo, habla en castellano si quieres nos entienda. pero... Pebi, buenos días. No, ten as cousas bastante claras, Sí, non? pero está esperando evidentemente a que todos os competidores, a todos os deportistas fagan as súas probas no campeonato importante para sacar evidentemente a selección definitiva, porque pode pasar de todo. Bueno, pero dicíamos onte, eu teño claro, podemos decir que non nos escoita nadie, Andrea entre as 4 de piscina está como decides en Carballo, está está Espero que sí, estamos apostando todo á piscina, a ver se nos sale ben. Pode salir ben, pode salir cruzada a cousa, pero esperemos que temos facendo unha aposta bastante se clara. vai desde que ata Australia. Eu se cadra casi miro pola televisión. Pola televisión, se hai televisión, ti pensas que haberá, non, algo haberá. Eu espero que Debería haber, no non? mundial haxa algo. Mira no pasado no europeo, que pasou? Que había un señor ali grabando. Sí, o mundial de Australia da 2018 tamén a retransmisión tamén iba daquela maneira. Sí. Pero bueno, que haxa algo. Algo haberá. Xa empezou a competición, xa empezou a proba. E xa empezou Ferradás, non? Xa empezou Paula Ferradás a buscar a posición no nado. A mallar látigo. Por certo, aí no medio, Diego, explica eso aos deportistas cando van aí nese medio, que hai que facer aí? Entre pernas, brazos... É moi difícil, a clave é buscar a posición para facer a boia adiante, porque senón chegas con 3 segundos de desventaxa que a primeira e sales con 20. Fíxate que vai pasar ahora no grupo do medio, teñen que pararse literalmente, literalmente. Sí, no, hai que parar, volver a arrancar, que ao final tes máis desgaste aínda. Vemos aí pola dereita un Vila García, supoño que será Laura Touceda, que tamén vai a por todas nesta proba. Sí. Eu penso que é a principal favorita. Creo que habrá gran favorita nesta proba, sí, Laura Touceda. Precisamente primeiro ano, deportivo do ano 2007. E a terceira do Sisca, Pois parece... non sei, non teño ben claro. Raquel, pode ser ou Julio? No, é Junior, ten que ser o Julia Agrero, André Iris... Sí, que estaban aí. A Maia ve máis atrás, non? A Maia... Si, é máis grandota. Eu creo que é André Iris, que tamén ten un moi bonado. Non sei, non me fixei antes se iba sin traxe ou non, pero bueno. Era André Iris en terceira posición. Pois ollo con André Iris, que ten moi bo material tamén. Tamén, sí. Moi boa aposta de material. Deportista que tamén apostou forte este ano pola praia. Está indo moi ben. A ver se consigue aguantar aí a presión das que lle veñen con ela. Pero é unha gran aposta pola praia fixo este ano, entonces a ver como lle sale. Por certo, claro, decíamos antes, non estabas con nós en directo, difícil estos cambios de ritmo, porque aquí realmente páranse, a maior grupo, páranse, volven a entrar, teñen que volver a coller ritmo de
de nada, de brazada, de tirar, depois ali outra vez teñen que volver a parar na bolla. Si, ten moito desgaste o pase da bandeira, os delfíns, a carreira, ten moito desgaste, son moitas pulsacións. Sí, mira aí, eu creo que a Maya que Maya. está aí metida nun bocadillo tremendo. Vai aí No encerrada. grupo perseguidor. Sí, xa hai distancia, Sí, ese grupo en Vamos, cabeza. Laura Touceda mandando xa. Sí. 4 deportistas. Bueno, unha deportista de García, supoño que será Laura. Sí. Sí, ten que ser. Dúas de García, dúas do Sisca. Sí, Laura seguro. Unha do Arteixo, que xa collen esa última olla para encarar a terra, para esa transición de carreira, que recordamos tamén moi importante, sempre está un pouquiño aí, bueno, dicimos na sombra, que pode ser, pero moi importante esa parte técnica que nos pode dar moitos metros de ventaxa a hora de coller o material. Sí, moi importante a transición sempre nos océans. Sí, hai xente que non prepara o de correr, que di, o de correr non é importante. Recordo todo o contrario, o gran, non sei se nos está escoitando David Benposta, que sempre recordamos as súas transicións, toleando. Son as mellores transicións que vi na miña vida. Sí. Pero está claro, non? Todo conta. Sí, a carreira final por tempo se cadra é unha gran parte do océan. Sí, claro. É unha gran parte do océan, é importante entrenala. Sí, el Laura Touceda é unha parte que desgasta moito. Seguimos aí a David Orjeira, adestrador do Sisca, compañero de Diego. Está en todo tamén. Pois Vilagarcía mandando, primeira, segunda, terceira Sisca, cuarta Arteixo, e aí ábrese unha brecha tamén de 10-15 segundos cun grupo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 deportistas. Recorden, primeiro nadar, despois táboa, que é a que están collendo agora. Como ben decía antes Gabri, teñen que collera no lado oposto ao que saíron nadando. E aí vemos, Diego, todas as cousas que foron cambiando moito, non? Agora prácticamente é unha palabra moi forte, o digo, pero moitos rapaces, moitos deportistas teñen a súa tabla xa. A súa maneira, como as características que les piden, co peso que tal. Xa entrenan moito máis, evidentemente, tendo unha tabla na casa. Case feita esa medida. Sí, literalmente, non? Sí. Teñen eso, o material propio é unha ventaxa grande, eso, axeitado ao teu peso, entrena sempre con ese material, ou casi sempre, entonces a hora de botarse a competir é un plus bastante grande. Sí, señor, pois mira, non se desfai o grupo. Está se unindo unha quinta deportista por atrás, que non se ve na imaxe, pero está se acercando, creo que é unha de Salvar. Sí. Aí está. Pois era... Esta é Joana. O sea, Joana do Salvar, sí. Ten moi boa cea, Joana. E ora aí na boia, co follón que hai, xa se xuntan as outras. Difícil, aí Andrea, ese pase. Quedouse paradísima Andrea. Pode aproveitar Joana aí, efectivamente. Collemos outro deportista do Salvar, dúas do Sisca, dúas do Vilagarcía. Van como tiros, Loitarán por esta final. Aquí estáse peleando o campeonato galego, Diego? Sí. Quizás en quedar terceira ou cuarta vai ser a cousa de rímonos, pero... E tamén esos puntos que separaban onte o Sisca do Salvar, 2 puntiños, como dicíamos antes. Quedar unha por riba de outra hora, literalmente. Calquera pequeno detalle, escápaseche o campeonato, ganas o campeonato. Hai que ir a por todas en todo momento. Aí están, bonito duelo estamos vendo entre Salvar e Sisca. Sí. E puntúan 3, por certo, ven o treinador Salvar aí, mi madriña. O Salvar remontando na tabla, aproveitando, porque estes ao final a ir peleando van con un pouquiño menos de velocidade. Sí. E ven moi ben, e ven a outra como un tiro, isto parece a Fórmula 1. Sí. Moi ben, remontando, decíamos antes, puntúan de cada club 3 deportistas. Con 3 por club, sí. 3 por club. Así que fagan ustedes contas. Vemos a dúas do Sisca, dúas do Arteixo. E dúas do Vilagarcía. Sí. Bueno, está mantendo moi ben a posición Paula, Sí, está Paula aguantando moi ben. Xiro por dentro de Andrea, moi ben, Andrea, que inteligente. Sí, señor. Sí, señor. Ahora terá que coller o paso de boia por lado exterior. Sigue pelexando cada Salvar, tabla con tabla, parece que estánse collendo cariño.
Ou todo o contrario. Era un Sí. irónico. Comentario bastante Eu creo que outra do Salvar é Jimena. Están outro grupo de deportistas xa tomando a bandeira. Sí. Tamén. Por atrás, sí señor. Ven tamén un poquinho máis atrás a Maya, pero a Maya ten moi bo esquí. Maya Eu creo ten- que vai a remontar un poquinho, seguramente. A ver con que distancia sale cas outros deportistas para ver se pode remontar. A Maya sí que vai de menos a máis, non? En nadar, bueno, Claro, deixouse un pouco tranquila. Tamén ten un corpo moi grande, se arranca moi fuerte, ese corpo genera moito lactato, é complicado acabar. Pero Resíntese, non? agora vai esperando, porque tamén é verdade, está bastante tocada dun ombro. ten Ahora entendo que me pasa a mí moitas veces. Claro. Este corpo grande hai que cuidalo. Eh, Isto é moita potencia xunta. Por certo, Irene García, a deportista do Vila García, Laura Touce de Irene García, Paula Ferradás e Joana. Joana. Pois aí hai 3 medallas, Jimena. Aí hai 3 medallas para 5. Espera, que a outra que ven por atrás do Salvar, a segunda deportista do Salvar, tamén vai entrar na pelea no esquí, Sí, seguramente. sí. Fíxate que velocidade. Sí. Joana que xa está pillando a Estela, a Paula, unha ventaxa, como decíamos. Adéstrase eso, Diego. Home, claro que todo é entrenable neste mundo. A coller a ola, aproveitarse da ola do compañeiro, da ola do rival, é unha parte moi importante que aforrache moita enerxía. Dache sempre eso, un plus. Pois escoita que este grupo de 4 escapouse, non pode aguantar o ritmo Jimena, tamén quedou un poquinho atrás Andrea, Iris do Sisca. Vamos a ver, porque aquí, o que decíamos antes, hai 3 medallas para 4. Está aguantando como pode tamén ahora Paula. Que tal esquita en Paula? Pois veremoslo ahora. Incógnita. Pasa a primeira posición Irene García. Sí que Creo que a do Salvar tamén vai controlando un pouquiño. Sí. Vai deixando. Vai ser bonito o esquí, Deixando facer, sí. Igual que Irene que ahora comeza a transición en primeira posición. Está. Deportista que non comezaba nos postos de cabeza, pero esta proba progresiva que fixo Irene do Club Salamento Vila García, que xa Irene. colle o... Sí, dime. Laura, sí, no, digo Irene, Sí, Laura, E Joana e ahora Cuarta Paula. Paula. Pois, a ver, Disputa entre porque 4 deportistas, Salvar, Sisca, Vila García. Paula vai cansada, Paula está chegando. Paula vai cansada. Unha aposta de arrancada forte, sempre che costa un poquinho máis acabar. Paula vai cansada. Siguen chegando deportistas a coller o esquí E, para esta última parte. sí. El deportista de Vila García. E ollo porque non a Maya non vai tan mal, Está collendo o esquí agora. Ven aí atrás. Sí, non vai tan mal, non é tantísima distancia que ten, No, a que no, teñen, no. Para Maya. Aí vemos ahora, pero tamén están cansados tamén. Está aí chegando. E aquí, claro, a pregunta é, cando colles un pouco de aire aquí? Ahora hai que coller un pouco de aire en algún momento. Hai que estar na máxima intensidade o máximo tempo posible, por eso hai que entrenar ben. É unha prova que se non está ben preparada Buf, costa, pode pasarlo moi mal. Costa moito. Si, ten problemas aí unha das deportistas do Sisca para subir o esquí. Estamos vendonos en directo, ustedes están vendo. Sí, tamén o deportista do Vila García, que tamén colle o esquí aí por la parte de atrás, intentar metelo na auga. Uf, como pesa, Sí. Como pesa. Xa creo que están todas en liza no esquí, Pois se decíamos antes que o resto de probas eran moi igualadas, esta xa vedes que a distancias, para ser unha proba de, decíamos, de 15-20 minutos, nin tan mal. E vemos xa as dúas deportistas do Vila García, Irene primeira posición, Laura segunda, e a deportista do Arteixo en Joana. terceira posición, e cuarta Paula, que, bueno, mantén a posición. Mantén a posición. Parece que ten bastante asegurada esa cuarta posición. Sí. Vamos, está moi bonito o duelo polas tres primeiras E posicións. ollo que sexta ben a Maya. Eu creo que non lle vai dar para collelas, pero bueno, imos ver. Imos ver. Aí hai medallas en xogo e tamén, sobre todo, decíamos, os puntos. Puntos en xogo
para un campeonato que está ardendo. Vai ser bonito ahora o xiro da bandeira. Están tres deportistas moi igualadas. De como entren e como saian pode cambiar totalmente as tornas da competición esta. Eu creo que a do deportista Sabar debería parar un pouquiño quizáis, porque está moi por fora. Moi ben a do Vila García. Ollo pasar a bandeira, deixar o lado dereito, Moi ben, pero fixo moi ben tamén a do Arteixo, moi ben, parouse e agora colleu moi por dentro, moi ben. Pois acaba de recuperar medio barco. Sí. Abres un pouco máis Paula, Ferradás, que lle costa un pouquiño máis agora ese xiro. Cuidado porque entra xustísima, estamos vendo en directo. Pegando coa Vai haber un bo duelo aí Arteixo-Vila García. Sí. Parece. E que ven a Maya recuperando posición. E a Maya quinta xa, non? Quinta posición. Pois a Maya, cando menos a Paula, eu creo que lle vai a dar, Pois eu creo que a Maya, non están vendo ustedes, están vendo as tres deportistas primeiras na terceira, Irene, Laura e Joana. Joana non dá collido a Estela. Laura. Sí. E Laura tampouco dá collido a Estela de Irene, todo se mantén igual, todo se mantén igual. Van todas cas forzas xustas. Cando xa está collendo esa última bolla, as tres bastante cerradas, non? Sí, pero como afrontan esa volta. Entre bastante ben colocadas pa bolla, as tres. Moi bo xiro. Non hai diferenzas. Joana que se chocaba aí ca bolla. Aí quedouse un poquinho, quedouse moi parada Joana, e bueno, isto se non pasa nada raro, eu creo que está prácticamente ditado para a sentencia, Diego. Sí, parece que están as posicións bastante claras por adiante. Por atrás podemos ter aí algún duelo pola sexta posición, parece que temos dos esquís bastante igualados. E pola cuarta tamén, porque a Maya con Paula tamén. Sí, ten a Maya, a Paula. Sí. Neste caso non hai compañeros, pero aquí hai que... Hombre, compañeros sí, pero... Sí, pero a vaquiña polo que vale, non? Quero quedar ben adiante. Correcto. Non hai ningún orden de equipo aí, nunca. Nada. Aquí todo para adiante, non? Aquí cada un que faga o que poida. Que faga o que sepa e o que poida. Correcto. Mais ben o que sepa tamén e o que poida. Bueno, e vemos, Estamos a Maya pasándolle fácil a Paula. A Maya ca súa parte boa, a Paula ca súa parte máis menos boa do Ocean. Bueno, moi ben, Vila García, campeona galega Irene García Vázquez, moi ben. Eso é espectacular, moi ben. Moi bo equipo Vila García. Sí, equipazo. Leva uns anos preparando moi ben a playa, estáse notando. Sí. Laura Touceda segunda, moi ben tamén, bravo. E bronce para Joana, que dixen o apelido antes, Joana Fernández. Moi ben. Pois outra medalla máis que cola tamén aí o Arteixo, e acá moi ben tamén a Maya Vidal, a deportista do Sisca, moi ben, cuarta, pero tampouco... Recuperando posicións. Sí, fíxate que a distancia vai ser de 15-20 segundos, tampouco... Con un pouco mellor nado de Amaya, estaría aí. Se non quedara metida mellor dentro do grupo, pois podería conseguir unha mellor posición. Agora Paula... Bravo, Paula tamén, moi ben, Paula. Para o Salvamento Arteixo. Sei que non está contenta, pero debería estalo. Sí, pero nunca está contenta. Nunca está, non? Nunca está. Un bo deportista... Iso é, nunca está satisfeito. Tuve unha vez un profesor de un curso que decía: os nadadores non hai que nos aguante. Se ganan, están tristes porque podían facelo mellor. Se non ganan, están tristes porque non ganaron. Así nunca hai maneira. Non hai que entender os nadadores. E así nunca hai maneira. A terceira deportista do Sisca, que tamén temos que mirar ese, porque o Arteixo meteu ahora dúas deportistas, o Sisca mete ahora a terceira, puntos. E outro Arteixo tamén por atrás do... Sí. Sisca. Puntos. Vai seguir estando moi igualada. Está todo no pañuelo. Sí, puntos. Este Ocean, que o ano pasado non estaba ninguna destas tres deportistas que gañaron este ano, non estaban no podio. O ano pasado quedaba en campeona galego a Aroa Suárez, do Club Salvamento Vila García, en segundo lugar Celia Lima, do Club Acuático Omia, en terceira posición Carolina Cascón, todas elas
Deportistas absolutas este ano. Bueno, o 100 que nos queda... Vai ser espectacular. Esto sí que vai ser nivel español, por non decir europeo, Tens que prácticamente. quedarte con nós a comentar isto porque mi madriña querida, estou vendo aquí a lista de salida. Vete medo. 20 deportistas. Entón vemos que chega máis junior femenina. Queda por chegar Julia, creo, non? Sí. Julia, con ese esquí icónico de color azul. Sí, señor. Tremendo esquí, non? Eso anda, non? Eso anda... É bonito como el sol, non? Eso tamén, iba a dicir eu. É máis bonito do que ando, é... Anda, pero bueno, como decía antes Andrés Fernández... Sí, grande. Costou nos pillarlo. A máquina vai por enriba sempre. Pillou non sei nun momento de debilidade, non entendíamos ben, pero sí, nada, pois xa te... Estamos algo espesos xa. Sí. Onte da tarde, sí. Onte foi un día duro. Bueno, dalle, Gabri, temos aí os 20 de junior. Deportistas na prova Ocean Junior masculina. Recordamos, vai ser final directa, serie única. Temos deportista do Salvar, Martín Viña, Hugo González Fernández e Arturo Ande do Cruzamento Vila García. Dos compañeros do Club Acuático Martiño Mosquera e Abel González. Hugo Martínez do Cruzamento e Socorrismo Carballo, que ven de gañar a fase final. A fase final, a Copa de España de verán, que tivo lugar ali en Noja. A ver onde estábamos. Tomás Vieira do Cruzamento Sada, Pablo Rodríguez do Cruzamento Acuático Laracha, 4 deportistas agora do Salvar, Alex Smítez, Samuel Hipólito, Pablo Lema, Rodrigo Rodríguez, Sergio Castelo tamén do Cruzamento Sada, Anxo López Rey do Cruzamento Socorrismo Carballo, Mateo García, Hugo Loureiro e Miguel Sánchez do Club Acuático Umia, Pedro Costa e Iago Vicente, xa dous coñecidos do Cruzamento Vila García, do Cruzamento Arteixo. Cerra esta última final de Junior masculina o gran Javier Hernández dese Club Salvar. Pois moito nivel nesta prova. Vai haber duelos que levamos vendo xa desde as xornadas de Liga, Copas de España, final da Liga, entre un duelo moi importante entre Samuel Hipólito e Hugo Martínez, sempre con permiso dos deportistas de Vila García e de Javier Hernández tamén, que vai andar por aí. Moito nivel. Acabas de decir 6 deportistas que poden ganar. Sí. 6. Claro, non é fácil eso. No, vai estar, eu creo que polo que levamos vendo todo o ano, pode que Hugo e Samuel teñan un puntiño máis, pero Eu vin onte moi ben a Javi, Javi, eu creo que Javi ao mellor depende como arranque o nado, ten un nado un pouquiño máis floxo que os outros. Pero bueno, o nado non está sendo moi largo. No, correcto. Creo que beneficiou, por exemplo, moito antes no Xubinos con Nino Brais. Creo que beneficiou ese nado corto. Sí. Entón, Javi sempre está. Javi, aparte, é un deportista grande que impón moito. Sí. E como che aparece por atrás, Asusta asusta de verdad, ese sí. Non é como Manoliño, este asusta de verdad. Este asusta de verdad. Este sí que ya hai que ter medo. Sí. No, ten un esqui boísimo, non? Sí, ten un esquí espectacular, unha tabla que non ten sentido, anda moitísimo. Entonces, víamolo tamén onte no sprint moi ben, o sea, que nesas transicións. Sí. Está para todo. Sí. E Hugo, que tal? Como anda Hugo? Hugo, levámoslo ben todo o ano moi ben, é un deportista que vai moi constante durante todo o ano. Vamos a ver, tanto... Aí o vemos. Ten a costumbre tamén de darnos unha de cal e unha de area. Iba che decir eu, onte non tivo o seu mellor día, non? Sempre nos pasa igual, non sei que fai. Sabemos que é capaz do mellor, pero tamén de repente... Desaparece da prova de esquí, por exemplo. Claro, desaparece ou cae da tabla ou... Sí, tamén igual tengo un problema coa tabla, acórdome. Entón, é unha incógnita. Sabemos que pode estar aí, se vas competir contra el, mete medo. Claro, eso sí. Entonces, vamos a ver. Pois arranca, e por certo, aí víamos a un dos dous de sempre, Iago Vicente, que sabemos que no nado vai a dar leña. Pedro Costa vai a mandar no nado. Sí. Pois xa vai, eu creo que o primeiro é Iago Vicente, non? Vin aquí en saída. Esa forma de nadar.
Pedro Costa, que xa dicíamos antes. Uf, aí hai de todo. Aí está pasando de todo aí no medio, Fíxate, aí está habendo de todo. Sí, vai haber aí na bolla, vai haber máis que palabras. Mira, Iago, que como sae, Sí, que se non me equivoco están ahora aí Iago, Pedro, Hugo nesa dianteira. Hugo o terceiro, está pero mira, Javi tamén. mira, Iago, que brutal, que boa bolla acaba de Ollo facer. Javi, que se afunde. Uf, problemas aí para o salvar. Duelo aí Sí. na bolla, duelo na bolla entre Hipólito Está Anxo. pasando de todo mover unha... Mira. Mi madriña querida. Madre mía. Vaya escabechina está pasando aí. Non podemos decir nada. Non nos decimos nada porque non tal, pero eu vin cousas. Como di outro. Aí pasa de todo. Eu acabo de ver cousas. Di Gabri que a ver se ven o bar. O bar con V, non o do D que temos aquí ao lado. Porque aí pasou de todo. Que tamén. Tamén. Pero fíxate, porque todo o que pasou na bolla o que acaba de crear é dous grupos prácticamente. Dous grupos. Un grupiño un pouco máis adiante e o segundo grupo. Mi madriña querida. E mentras, por suposto, se aproveitou no Iago Vicente. Iago vai ao seu. Moi bonador. E por detrás Pedro Costa, Pedro tamén, que comentábamos que gañaba o campeonato xuvenil o ano pasado. Xa se están poñendo... O segundo do Sisda é Iago. Ou digo Anxo, non? Hugo e Anxo están aí. Anxo tamén ten bonado. Si, xa están... Mira. Xa están por orden máis ou menos os que contábamos de estar adiante. Sí. Xa van collendo posicións. Mi madriña querida. Despois dese duelo tremendo na bolla. Espectacular. Mira, xa en fila india, o que está provocando o ritmo de Iago Vicente, está provocando xa que prácticamente levan nada, 150 metros, 200, e van literalmente todos en fila india. Sí. Pois Iago en tabla non vai mal. O pasa que, bueno, claro, evidentemente Hugo en tabla... Se ten o día... Creo que a maior diferencia para Iago vai ser o esquí. Se non recordar, creo que non sei se será a súa parte máis menos forte. Sí, a menos boa, por decir algo. Pero bueno, por eso agora estará sacando distancia. Javi ven aí, non? Con eles. Javi Arteixo, non? Creo. Eu vexo a Samuel, que vai sin neopreno. É Samuel, este é Samuel. Que vai sin neopreno a Samuel. Pois entón non vexo... Outra vez o mismo de antes. Hai de todo aí, hasta se falan, espero que non se dixan nada malo, pero aí pasou de todo, Aí entre os AD e Umia pasou de todo. Sí. Supoño que xa veñen aí... Aí está a parte da espectacularidade que se busca co Ocean M, as bollas que son complicadas. Sí, no, sin ningún tipo de dudas. Vamos a ver, ahora xa chega... Chegan Villagarcía, dous Sisca en primeiras posicións. Sí. Importante esa transición. Saca distancia, Iago, Sí, pero, bueno, Arteixo non se separa, non suelta aos primeiros. E agora ven a parte forte dos dous do Arteixo, o material, onde van a seguramente remontar algunha posición. 3 do Arteixo, 3 do Arteixo. Sí. 3 do Arteixo. O pasado campeonato galego que gañaba o Deportista Club Sasa, Iago Pérez. En segunda posición quedaba un dos xemelos Mouro, Ricardo Mouro. Un saúdo que grande. Sí, díxome que nos estaría vendo hoxe dende o traballo, Ni se lle ocurra. Que se poña a traballar. Non teño moito traballo, estuve antes por ali. A estas horas non teño moito traballo. Hugo Martínez, que temos por aí competindo, que quedaba o ano pasado en terceira posición, depois tamén do cruzamento Socorrismo Carballo. Xa vai Samuel Hipólito en terceira posición ca tabla. Unha gran transición fixo, por eso, moi importantes as transicións sempre. Moi importante. Xa recuperou a Pedro máis a Anxo e xa vai enfilado a por Hugo. Eu creo que 1, 2, 3, 4, sétimo, oitavo ven xa Javi tamén, Javi Salvar con tabla verde pode ser. Na Javi non ten a tabla amarilla e naranja. Sí, é a tabla naranja, naranja negra, creo. Naranja, amarilla e negra. Aí cae alguén, non estamos vendo ahora na tele, non estamos vendo aquí en directo, estamos intentando ver un poquinho como o grupo de atrás, pero isto tamén é o importante. Vamos a ir a bolla, importante ese paso da bolla. Anxo con problemas para ter a Pedro empuxándolle por atrás. Vemos aí agora que chega a salvar. Non sei se será Aritz. Eu creo que é Aritz, non? Pode ser Aritz, sí. Este é Martiño, non? Non, a ver se non é Javi.
Javier. Javi, aquí tabla amarilla. Hugo tamén Loureiro. Javi mira. está aí nun follón, é complicado de salir dese follón tamén. Abel tamén, Doumia, Martiño. Pois ollo, que non collen a Iago na tabla. No, Van no. Hugo e Samuel van con todo. Iago está aguantando moi ben, Iago aguantando moi ben a tabla. A ver como vai no esquí, porque vai estar bonito despois o esquí. Ainda nos queda eso, xogo da bandeira. Iago sae, moi ben. A ver como xogan a bandeira. Iago ten 8 segundos de ventaxa. Moi ben, Hugo tamén esa bandeira. Sí, Hugo foi rapidísimo, Hugo foi rapidísimo ahora. Pedro intenta aguantar. Anxo e Pedro. Anxo, moi ben. Sí. Bo cambio. Esto tamén está entrenado, sí, señor. Sí, Cambio sí, rapidísimo de Pedro Costa. Aí tamén quedou esa bandeira do Deportivo de Salvar. E xa temos en liña afrontando a última boia desa tabla. Parece que Ponse de rodillas Iago tamén. Acércanse un pouquiño máis a Iago. Iago está defendendo moi ben, Sí, está defendendo moi ben. E ollo que ven Samuel Hipólito por atrás. Moi veloz o deportista do Salvar. Bueno, creo que as tres primeiras posicións están bastante claras. Non sabemos o orden, pero sí, bastante claras, moi vos esperar a esa posta de esquí. Difícil que alguén que ven por atrás, por moi bo esquí que teñan, cheguen a estas posicións. Iago sigue defendendo moi ben, Sigue defendendo moi ben. Hugo colla as bollas como nadie. Ui, ahora tamén intenta aproveitar aí Hipólito. Samuel aí xogando ya ben. Anxo moi ben tamén, Anxo López. Anxo aguantando a tabla. Pedro tamén moi ben, aguantando, sí señor. Aris por atrás. Bueno, isto é nivelazo, Sí. Nivelazo. E veñen o resto Se de están collendo a Iago, parece, coa tabla, non? Sí, por adiante. Ahora sí que cambiou de ritmo Hugo. Ímolo ver ahora, estamos acercándonos con este dron. ¡Qué maravilla este dron! ¡Qué maravilla esta retransmisión! López, inda que acajémonos, inda que estropeémonos, non pasa nada. O bonito son as imaxes. Moi bonito velo desde a casa. E fíxate que... Aí está, vais a decidir todo no esquí. Iago que dudaba aí de poñerse de rodillas. Iago está facendo un gran esforzo, pero moi ben. Ese esforzo, eu creo que cando menos vai valer o bronce. Olliño en estrés. Ollo esta transición, moi importante, a baixada da táboa. Ollo Samuel no esquí, que ten un esquí espectacular, Samuel. Sí. Espectacular, Ui, vai. Ui, moi boa baixada de Hugo. Golpazo de Samuel. Levou un golpazo aí. Moi ben. De segunda posición. Ahora vai depender tamén algo de como teñen colocados os esquís, en que orden. Vamos a ver ahora. Hugo ten o lonxe. Hugo lonxe, Samuel creo que tamén. Sí. Bueno, teñen os tres moi ben. E Iago tiña na esquina. Pois mira, bastante tempo perdido aí. Sí. Iago... Por parte de Iago. É que Iago fixo un gran esforzo, tanto no nado como no tal. Sabía que tiña que facelo. Está facendo o seu papel. Subida. Ollo Hugo Martínez. Iago está canso. Rapidísimo. Iago está canso. E ollo a cuarta posición porque ven aí Anxo. Bueno, vaya transición de Anxo, Anxo que a ver se pode acercarse un pouquiño a Iago. E este agora Ven por atrás. Este é o segundo do Salvar. Sí. Terceiro... Son deportistas do Salvar todo. Aquí costanos moito ver coa claridade. Pero sí, ollo, porque veñen 4 deportistas do Salvar. Diego, seguimos haciendo puntos. Ollo aquí, Sí, aquí nós temos a handicap de que temos solamente 2 deportistas, os 2 moi adiante, pero claro, están moi adiante, claro. Son puntiños que se están xogando aí. Moi ben os 2 Villagarcía tamén, Pedro e Iago sempre están arriba en todas as probas que fan, é increíble o nivel que teñen estes 2 deportistas. Os 2 de sempre. Tanto en piscina como en praia. Sí, fan todo ben. Moi completos. Chegan tamén máis deportistas tamén do Umia, do Sada, a esa última posta. Por diante o esquí azul que eu non estaría tranquilo se fora Hugo. Non? Samuel por atrás, Samuel no esquí unha frecuencia de parada sempre espectacular. Pero Hugo está facendo moi bo esquí tamén, Hugo está facendo moi bo esquí e atención porque hai un deportista do Arteixo que xa remontou a cuarta praza, estamos vendo a pelea
Son dous Villagarcía. Sí, esa é a pelea pola cuarta, Pola cuarta, sí. Pelea pola cuarta praza é Pedro, non? Pedro e Anxo. E Anxo. Anxo mira para atrás, buscando algunha onda. Aquí non hai moitas, vai ter moita suerte, que non hai... Pero bueno, estaba ben cerquiña, colléndolle ben a ola, a ver se pode remar ben. Perfecto. E este... E por adiante, Sí, xa vai Iago. Iago, que se está beneficiando bastante do duelo entre Anxo e Sí. Pedro. Sí, sí. A ver se como xogan aí a boia Anxo e Pedro, que van bastante igualados. E tampouco vai non vai tampouco, iba a decir vai mal. Vai moi ben Hipólito, pero non consigue Non dá non consigue recortar, Se saliera un pouquiño máis cerca de Hugo, sí que iba a ter máis posibilidades. Moi bo xiro de Moi bo xiro. Anxo aí, Moi boa. como vai pasar de todo, pero Anxo vaise. Pois eso pode costar a cuarta praza. Sí, tal cual. Pasouse, pois sí, pasouse moitísimo Anxo López. Porque lle tocou por atrás Sí. Pedro, Pedro xogos da foi, carreira. Pedro foi máis Nada ilegal. inteligente. Pedro dixo, vaite. Pedro físico. Dixo, vaite. Correcto. Pois Pedro vai pelear a terceira posición con Iago, E oye Hugo, que amplía a distancia. Sí, Hugo nada, Hugo... Sí. Home, pode pasar calquer cousa, Hugo que ven de gañar, como decíamos antes, a Copa de España de verán. Sí, tamén, non? Sí, ali en Noja, en Cantabria, que xa doura esa última boia, seguido de Samuel Hipólito, decíamos, en terceira posición, Iago Vicente, que ollo Pedro está moi cerca, o seu compañeiro de equipo. Dicíamoslo, non sei se vai a dar tanto como para poder chegar á terceira posición. Diránolo esta boia, este último pase. Parece que Pedro se vai abrir un pouquiño máis. Sí, e a quen vexo moi fora dos primeiros postos, decíamos antes, a Javi Duarteixo, que desde logo non lle beneficiou esa primeira aposta, claro, lógicamente Claro, o nado. o nado perjudícalle bastante, pero ollo como mellorar ese nado. Sí. Bueno, aí vemos a terceira posición. Iago Vicente está defendéndoa con uñas e dentes. Eu creo que vai a manter. Ahora vemos a Hipólito, Samuel Hipólito, que vai ser segundo. E alá adiante o campeón galego de Ocean merecido, Hugo Martínez Suárez, deportista del Club Sisca. Bravo. Xa está na área para proclamarse campeón galego da proba Ocean Junior masculino. Samuel Hipólito Saída segundo. Samuel Hipólito, deportista do Club Sarmento Arteixo. E terceiro vai ser Iago Vicente, bravo. Sí. Sí, señor. Moi ben. Cuarto Sí. Pedro Costa, quinto outro Salvar. Iago Vicente, terceiro clasificado. Pois que tome nota o seleccionador, Fíxese neste home, Iago Vicente. Tamén fai ben playa. O seleccionador español, digo, o galego, por suposto que ya, bueno, o galego tamén vai ter traballo difícil, porque Sí. o galego, bravo Pedro tamén, cuarto, moi ben, Pedro. O quinto que Pedro é Costa. Javi Hernández, pode ser? No. Sí, Sí. É Javi, non? Sí, Remontando aí no esquí. remontadón ahora, Claro está. Ese, Que corpazo ten sí, este home sí, para espectacular, facer e non pode máis tamén, porque claro, acabo de facer unha remontada brutal, sobre todo na última bolla. Moi ben tamén Anxo, Anxo de primeiro ano, non? Sí. Anxo López, moi ben. Temos unha generación de 2007 Sí, bastante boa. Espectacular. Ahora chega tamén outro deportista do Arteixo. Sí, víamos aí en marcha Samuel Hipólito que botaba máis a cabeza. Claro, son moitos minutos desta proba do Ocean. A mí fixo se me corta esta. Sí. O sea, foron no aire. Fixo bastante corto. Mira que pelea aí tamén Vila García e Arteixo por entrar na sétima posición. Espectacular, ahora chega tamén outro... Bueno, Arteixo meteu a 4, deportistas entre 8 primeiros. Sí. Ollo con iso, ahora vai tamén chegar o primeiro do Club Umia. Novena posición, creo, se mal non conto, este é o oitavo. Noveno é, pois, Mateo, moi ben. E agora, si se é Abel. Sí. Abel Martínez tamén. Chega agora tamén máis deportistas. Aí vemos outro deportista do Club Sada. E agora faltan 5 deportistas por chegar. E xa temos o agua feita, Gabri.
Pero Queda o relevo mixto. O relevo mixto. Queda o relevo mixto, é certo, quieto. Queda o relevo mixto que non dixemos antes. Sí. E depois queda bandeiras, Pero sí que remata a última prova individual na auga deste campeonato galego xuvenil e junior. Moi ben tamén Pablo aí, deportista do Vila García tamén. Pablo Rodríguez tamén moi ben. E agora chegan dous máis, deportistas do Umia e do Sada. E agora, decía Gabri, imos ver o relevo mixto, imos deixar a Diego que vai abaixo a disfrutar, a comentar cousas, porque desde aquí tamén se ven outras cousas, non? Desde aquí, desde a tele, tamén se poden ver cousiñas. Aquí temos máis panorámico para ver todo. Na tele vese a bolla espectacular. Sí. Pero non vas a botar ni unha bronca, non? Prometes que non? No, solamente Álvaro. Iba a decir, a lavandeiro vai caer algo. E vai che poñer esa cara que pon sempre de, bueno. ¡Joder, Diego, aquí! Sí, tú non vendes. Que tal? Bueno, Sí. é moi importante sempre a relación entre os adestradores e os deportistas. Sí. Tedes un código sempre aí entre vós. E como di outro, unha bronca, cando bota unha bronca un entrenador, o rapaz xa sabe que é porque algo fixo mal, non é unha bronca así máis. E moitas veces xa sabes que vas levar. Esa sabe, no, esa está esperando, creo que está mirando para arriba, esa que David falla de non falarlle en 15 minutos e decir falamos despois, pero Diego vai agora. Bueno, teño feito de marchar tamén. Tamén, o de ahora non quero falar contigo porque se falo. Ahora non é o momento. Ahora non é o momento porque daquela imos levar mal. Pois bueno, eso, Diego. queda rematada esta proba individual na auga, Ocean Xuvenil Junior masculino e femenino. Imos ir 10 minutillos a publicidade mentras preparamos ese relevo mixto. Volvemos en escasos momentos, non marchen, ata agora. Diego, gracias.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Bueno, volvemos aquí a este areal do Ézaro, Concello de Dumbría. Xa estivemos onte por aquí abaixo, sacamos o micro a pasear. Parece que cando baixamos o micro a xente empeza a apartar. Pero xa se ven aquí uns compañeros do Club Sisca. Temos aquí bastante representación, entre eles o adestrador. Ben, David, hoxe? Sí, ben, ben. Fixemos bastante bo Ocean en general. Tuvemos aí algún percance, pero en general moi ben. Sí, porque ademais temos aquí a don Hugo Martínez Suárez, gañador e campeón galego desta proba Ocean individual. Que nos podes dicir? Ademais, dixámoslo varias veces no directo, foi campeón nesta Copa de España de verán, verdad? Pues nada, muy orgulloso de la prueba, algunos fallos, pero bueno, estuvo bien. Muchas gracias a mi entrenador David y a Diego. Y hai que seguir. Un pouquiño pelota, non? Para que non me eche a bronca despois, que tuve algúns fallos aí, bueno, está enfadado. Sí, porque para broncas temos por ali a Álvaro. La bandeira, vente hasta aquí, vente hasta aquí. Para broncas temos aí, non sei se David, lle tuveches que tirar aí un pouquiño das orellas. Sempre hai algo que dicirles, claro que sí. Xa decía, vente Álvaro, vente. Que decíanos hoxe Diego, decíanos antes no directo, que agora vai me vir la bandeira e vai me dicir, ai, perdón Diego. Que pasou aí? Non pasou nada. Que pasou con o preno, Álvaro? Non se me desenganchou a cremallera, pero bueno, da igual. É que ademais nós víamoslo desde arriba, temos unha, bueno, non sei se sabedes que temos un dron, e desde a imaxe do dron víase serios problemas aí a Álvaro, quitándonos o preno. Sí, sí. Bueno, pois moi ben, tamén temos por aquí, vídeo está aquí. Veña, dous deportistas tamén do Club Sisca, a Maia que víamos recuperar moitísimas posicións nese esquí. Sí, bueno, hasta el final es lo que se me da bien y como pincho en nadar, pues es lo que me toca. E ti, Anxo, o esquí, ao contrario, a peor parte, empezaches, sinceramente, a ver, empezaches moi ben nado, un moi bo nado, moi boa tabla, pero aguantar no esquí, non? Sí, pero no esquí tuve aí un fallo que encallóseme aquí ya. E bueno, pero... Sí, aquí na bandeira non víamos. Pero bueno, cosas que pasan. Xa, bueno, son cosas que pasan. Sí, dime. A próxima xa sei como facer.
Xa, eso é verdad. Levamos a lección aprendida, sí? Temos aquí un dos maiores fanáticos do Sisca, un home dos que mellor representa o Club de Carballo, unha persoa que, a nivel curiosidade, chámanlle polo nome do seu lugar, do lugar onde vive. Temos a David Lema, apodado Cerqueda. Buenas. Que tal? Como ves aquí a competición? Víamos tamén competir onte hoxe. Sí, unha competición moi dura, pero con moi bons resultados. Tuveste tamén algún contacto aí con Manoliño, con Lufiño? Bueno, algún que outro sí, pero, bueno, poucos. Pero terlle medo ou non? Non, así é todo. Claro, é un home de costa, é un home de mar. Pois deixamos coa publicidade e volveremos dentro duns momentos coa proba de relevo 100 mixto. Será final directa das categorías Xuvenil e Júnior. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Bueno, seguimos aquí no Areal do Ézaro, agora con Alberto Sequeiro, árbitro da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, e tamén deportista máster do Club Virsal de Carballo. A nivel arbitral, este campeonato como está sendo? Bueno, estamos teniendo dificultades, como veis, con el Delfín. Intentamos apartarlo de los chavales, porque hay algunos que, bueno, pues tienen miedo, otros ya están más familiarizados con él. Pero bueno, es lo más el problema mayor que estamos teniendo. Ayer hubo una jornada de bastante viento, hoy ha mainado bastante, y entonces las condiciones de mar están bastante bien. Tenemos la circunstancia del Delfín que estamos intentando salvarlo como podemos. Sí, ademais, víamos que o timing e toda a competición a nivel arbitral tamén está indo bastante ben, a organización
tamén moi boa, moi correcta nesta praia no Concello de Dumbría. E tamén, bueno, claro, xa sabía, eres biólogo marino, verdad? Bueno, soy licenciado en Ciencias do Mar. Bueno, intentamos aplicar un poquinho os conceptos, non tocar demasiado o delfín, intentar, sobre todo, a seguridade das persoas que este garantizada, e, bueno, non interesar moito co bixiño, non? Como vemos aí moita xente na agua, vamos a ver se para fora o espécimen, vale? Sí, ademais, os rapazes alevíns que van competir pola tarde. Pois nada, deixamos a... Eso non so medo, por la tarde, bueno, pues, se están vendo que o delfín non fai daño, vale? Non lles vai pasar nada, únicamente que internacionar, non? Coa xente que hai ao redor, pero nada máis. Sí, pois moitas gracias, Alberto. Deixámoslle seguir co teu traballo e nós volvemos a publicidade para volver ca última proba de auga e de relevo. Ata agora. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Bueno, estamos agora de volta neste areal con Sergio Quintela Queco, director técnico da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, organizador tamén do montaxe, tamén responsable arbitral. Como é estes dos aspectos neste campeonato? Estamos indo ben de tempo, incluso, empezamos un poquinho tarde, pero imos no horario marcado. Sí, empezamos 10 minutiños tarde, pero fomos capaces de recuperar ese tempo. Agora no Ocean M, foi ben, foi rápido, foi bueno, a calculación de material e tal como está montado o campo, fomos capaces de recuperar un poquinho ese tempo que tiñamos de retraso. A verdade que está indo moi ben. Sí, a nivel de montaxe xa víamos que xa estaban preparando os campos de bandeiras que tenemos hoxe como última proba antes de rematar as 3 menos cuarto esa entrega de medallas. Daremos paso á categoría Levín. Correcto. Vamos a acabar agora co relevo Ocean M mixto. En canto acabe ese relevo xa vamos a ir todos para a zona de bandeiras. Vamos a disputar esa proba espectacular que temos de bandeiras aquí en estes dos campos que temos montados xusto ao largo da playa, aproveitando ese graderío que fai o paseo. Creo que vai quedar unha proba de bandeiras moi chula. Sí, moi boa, ademais con ese que vimos o dron na grabación desde arriba. Vemos que xa están chamando os deportistas para o relevo mixto. Moitas gracias, Queco. Desexámosche o mellor dos campeonatos a nivel de organización, montaxe e arbitral. E nos volvemos agora mismo ali arriba con Rubén. Xa temos preparado. Gracias. Entrevista sempre interesante a Queco. Por certo, decía o noso compañeiro Gabri Couferai que vamos co relevo, co último relevo, ca última proba
de Area co relevo Ocean. Vai a ser unha serie juvenil, junior mixta, relevo mixto, homes e mulleres. Van a participar 13 equipos, non están todavía preparados. Estaba avisando a meu compañeiro que collera sen medo a máis xente, que collera sen ningún medo a máis xente. Sí, non hai problema, hai que darlle protagonismo ás e aos deportistas. Vemos como está preparado aínda. Por certo, recordarvos a toda a xente que estáis vendo isto que ides vir pola tarde que comezamos ás 4 da tarde o campeonato galego alevín. Hai unhas condicións maravillosas. Sí, ás 4 dime aquí os compañeros, ás 4 en punto. Está así programado, agora acabo de falar coa Secretaría Técnica, está confirmado. Nada, Manoliño non está, Manoliño marchou. Non vai haber absolutamente ningún problema de temperatura nin de vento. Vai estar unha tarde magnífica aquí no Ézaro, neste concello de Umbría. Nos dicía onte o seu alcalde, Raúl González, pois que traballaban moitos meses para tamén pois ter este tipo de eventos aquí, ter pois cada vez máis xente entre a fervenza, que é un lugar absolutamente espectacular, e toda esta zona tamén da praia do Ézaro, un lugar realmente increíble, toda esta costa. Tiña a posibilidade de onte de baixar, de pasar tamén camiño a Muros pola costa. É un lugar absolutamente espectacular, con esas praias de Carnota, praia de Caldebarcos. É un lugar maravilloso, un lugar que vos recomendamos a todas e a todos que veñades, pero non veñades unha hora ou dúas ou a comer, senón que veñades aquí tempo a disfrutar, porque hai moitísimo que ver nesta zona da provincia da Coruña. Por certo, aproveitamos para recordar e agradecer pois a quen fai posible tamén isto. Por suposto, a todo o equipo humano do Salvamento Acuático Laracha, a todo o equipo humano do Salvamento Acuático Laracha, e están organizando este campeonato galego, e tamén, por suposto, a xente as institucións que fan posible, a Deputación da Coruña, neste caso, a Concello de Umbría, por suposto, que decíamos antes, e tamén a Xunta de Galicia, pois por facer posible tanto esta competición, este campeonato, así como este streaming. E creo que ten máis protagonistas por aí. Creo que anda Gabri Colferai buscando máis protagonistas, máis deportistas. Estou vendo aquí ao lonxe, estamos intentando que funcione, contactar con el. Está por aí polo medio, pero vexo que a xente teñe medo ao micro. Teño un pouco de medo ao micro. Estamos vendo aí tamén ahora en imaxes. Está buscando aí con David. Sí. Sí, eu non escoito, pero creo que adiante, Gabri. Se queres, dalle cando queiras. Sí, non temos ningún problema. Decíamos Gabri Rodríguez Colferai, comentarista estrela este fin de semana nesta transmisión da Fesga. A semana que ven será deportista nese campeonato galego en Coruña, campeonato galego absoluto en Coruña, que pois dará por finalizado unha temporada espectacular aquí en Galicia, unha temporada de moitísimo nivel, unha das mellores temporadas da historia, tanto en número de deportistas como en calidad, en nivel, e aí estamos vendo que a xente escapa ya, Gabriel. A xente escapa ao micro. A ver agora. Vamos a conectar con eles. Temos aí opción xa.
Mentras vai a sair a proba do relevo de Ocean, digolle rapidamente, está o Sisca Junior, o Villagarcía Junior, o Estrada Junior, o Umia Juvenil, o Sada Junior, o La Aracha Juvenil, o Salvar Junior Juvenil, o Sada Juvenil, o Sapo Juvenil, o CNS tamén Juvenil, Villagarcía equipo juvenil, e o Sisca tamén Juvenil. Pois vamos ir xa con esta saída. Gabri que volve ao posto de comentarista. Ahora lle direi. Ahora nos contará. Porque deportistas, así os deportistas teñen moitísima calidade, son boísimos. Pero sí que escapan de nós, Gabri, está por aquí Gabri. Así como teñen unha calidad espectacular, están dando un campeonato boísimo e están escapando do micro, Gabi. Vamos ter que ir con micro escondido dentro de na seguinte. Vamos ter que ir con micro escondido porque non hai maneira, o meter o micro na boca, literalmente, decir, hola. Sí. Bueno, arranca xa esta proba relevo Ocean. Gabri, contanos en que consiste. Este relevo Ocean vemos unha carreira moi larga, unha carreira de todos os equipos, de todos os deportistas, xa comentarías, juvenil e junior, masculino e femenino mezclados, que terán que dar unha carreira que sempre se comeza desde o principio e despois facer un percorrido en M como que viramos no individual. Iso é relevo mixto mandando CNS a Estrada. É durísimo correr nesa parte da área a tantos metros. Creo que a segunda deportista é Iria do Laracha, relevo juvenil, terceiro tamén o Sisca. Aproximadamente é un percorrido de sobre 500 metros, non? Mais ou menos, Gabri. Sí, 400, 500 metros. É durísimo, Sí, que vemos que a maioría dos equipos Agasún optan por meter a rapazas nesta posta. A Estrada, que está Iker, está liderando, Iker Gómez, creo que é moi ben Iria tamén, como sí, corre. Moi ben Iria, Ben tamén o Villagarcía na terceira posición, Sisca os dous equipos femininos, femininos mixtos van aí, cuartas, quintas, e que é difícil, esta parte. Moi difícil, isto non é un sprint de 90 metros. No. Fíxate que bonita esa imaxe, Gabri, que bonita esta imaxe aérea. E xa sae o nadador do CNS a Estrada, primeira posición. Bo relevo CNS nestas dúas postas, polo menos, A segunda posta das rapazas. Mi madriña, que velocidade, Gabri. Sí. Como arrancan, Sí, bueno, xa comentábamos antes que cada posta pode ser de unha rapaza a un rapaz, dependendo da estrategia de que leva o equipo. Pois iso depende da estrategia de cada un, tamén depende un poquinho, decímolo sempre, das capacidades e características que teña cada equipo, non? Pois, por exemplo, un equipo ten un gran nadador, como neste caso é o CNS, quero entender que non puiden verlo porque iba con tal, pero quero entender que este é o equipo juvenil, non? Iba Iker é juvenil, será seguramente Roy Loureiro, gran nadador, o Sisca tamén, fíxate xa, recuperando posicións. Tamén o CNS, o Villagarcía tamén tirou a un deportista masculino neste relevo. Vai un pouco... cuidado, o segundo do Sisca vai un pouco... A la bandeira que rectifica agora. Estaba falando antes con él. Estaba contento, non? Levou un tirón de orellas. Levou, non? Sí. Bueno, aí vemos xa estiradísimo ese pelotón, vai tamén marcha en 1, 2, 3, 4, quinta posición o Arteixo, sexta posición o Umia. Neste caso, hai varios equipos que teñen as dúas categorías cubertas. O Arteixo un deles, o Umia neste caso ten a categoría juvenil só. Hemos ensinado en M, como decíamos antes, Gabri? Sí. Paso pola bandeira xa non a nado, senón a pés, correndo. É moi importante levantar ben as pernas, ben as rodillas para ir máis rápido. Xa van os 4, 5, 6 primeiros equipos que doblan a bandeira. E veñen, bueno, pois o resto de
de clubs, segundo equipo de Vilagarcía, tamén o Umia, segundo equipo de Arteixo, tamén o Sada e tamén o Sapo, que neste caso ten a categoría xuvenil. Recorden esta última proba da auga deste campeonato juvenil e junior, despois quedaron as bandeiras e, bueno, seguimos agradecendo a toda a xente que nos está desvendo. Moitos, é certo que nos enviades mensaxes tamén privadas, whatsapps e tal, iso costanos un pouco máis lelo porque estamos aquí a, como di outro, 50 cousas, pero agradecemos tamén que nos enviades mensaxes, anotacións, correccións, por suposto, e tamén comentarios, pero por suposto animámonos, Gabri, a que comentedes o que queirades no YouTube. Sí, xa temos uns cuantos comentarios. O último comentario que nos deixaba Marcos, que non léramos, que xa viña a hora de discutir aquí con Diego, que comentábamos antes. Marcos Puñal, presidente do Sisca. Luz, mándanos un Sisca a tope, que rapazada tan top, claro que sí. Naomi Méndez, mándanos un comentario de: hola, con respecto a ser bueno en todo, lo que haría falta sería una clasificación al mejor socorrista, sumando puntos de todas as pruebas. Un saludo. Pois sí, isto, Naomi, isto pasaba hai 25, bueno, 25, pois sí, 25 anos, sí. Daquela a fórmula de competición era diferente. Bueno, é unha cuestión que se foi abandonando, pero sí que é unha idea que sí, bueno, eu creo que sigue sobre a mesa. É unha idea que sigue sobre a mesa, claro que sí. Se non facelo toda a temporada, senón que facer algún campeonato no que realmente iso poida ser así, non? Sí, tipo como implantaron agora a fase final, sí, na que se fan todas as probas no mesmo día, podría ser unha boa opción tamén. Sí, é unha boa opción e tamén, bueno, entra dentro dese debate de especialización sí, especialización, neste caso Naomi pois di que especialización, bueno, que eso, que mellor deportista completo e aí o notamos, sí señor, moitísimas gracias por esos comentarios todos. Carmen tamén que dá ánimos ao Vilagarcía. E ben, bueno, pois vemos. Outro máis espectadores hoxe que onte. Sí, onte a xente traballaba e cando no momento que dixemos a palabra oficina, aí algún desconectou, sempre que asustouse, vino para atrás e dixo, cuidado, non vai a ser. Bueno, pois xa na parte de táboa, recorden este relevo, correr, nadar, táboa e esquí. Habíamos ao deportista do Umia, Diego Rodríguez, tamén exhausto depois dunha boa posta de relevo, de nado neste caso. Aí vemos a deportista do Sisca que xa colleron a primeira posición. Tanto os juveniles como os juniors. Os dous relevos, sí señor, pois ollo, porque aquí pode estar o campeonato. Aquí pode estar o campeonato, Gabri. Faltan esas probas, esas postas de esquí. Vaya distancia están sacando, Temos a Hugo e a Brais. Hugo, Brais é o primeiro? Brais é o segundo. Brais é o segundo. Hugo inconfundible esa técnica de rodillas. E Brais leva unha perna sempre levantada. É Brais este? Sí, este. Sí, pois... Bueno, Hugo parece que non está ni medio cansado, Acaba de facer un Ocean aí 10 minutos. Espectacular, vaya distancia acaban de sacar. Determinante esta distancia para os dos equipos do Sisca. Pois, ollo, porque aquí sumarían 20 e 20 e aquí poden poñer terra de por medio, sobre todo de cara á clasificación co Salvar, co Arteixo, porque o primeiro equipo de Arteixo ven en quinta posición. Ahora vemos se o equipo juvenil ou junior. Este equipo do Vilagarcía me entendo que é o juvenil, pero non o sei ben. En todo caso, aí ven o equipo do Sapo, que ese sí que é juvenil. Recorden, aquí están mezcladas as dúas categorías, tanto juveniles como juniors, homes e mulleres. Agora entendo que os dous relevos do Sisca tirarán as rapazas nas postas de esquí. Correcto, mira, este é o relevo, vai de outro relevo do Vilagarcía. Entendo que este era o junior do Vilagarcía. O relevo do Sada, primeiro relevo tamén do Sal, o relevo do CNS Astrada, que fixe unha moi boa primeira parte, moi bo tamén, meritorio deste equipo, sigue aprendendo moitísimo. E ven tamén agora pasa Umia, creo que, sí, Umia non o vemos agora, pero está pasando a bandeira, e aí vemos esa boa posta do Vilagarcía, non? Creo que
Sí. Aposta do Vila García que pasa, creo que son categorías diferentes, creo que a relevista do Arteixo, pues, non sei se é juvenil ou junior, Xa están... pero bueno, mira a distancia que saca o Sisca, Xa están entrando nesa... Distancia descomunal. Entran nesa última boia, xa están os deportistas do Sisca moi adiantados. En terceira posición o equipo do Vila García, seguido polo Sapo. Xa case chegan a terra os deportistas do Club Sisca. Bueno, a verdade é que... Aí Antón, do Sapo. Me estás me facendo ahora máis longo a Tabo, Sí. Subiu un poquinho máis, bueno, un pouco máis subiu a marea, pero mi madriña, que relevo longo, relevo de 5 o 6 minutos a tope mínimo. Moi ben, Hugo, que non sabe por onde hai que ir, cuidado. Cuidado, Hugo, que se despistaba un poquinho aí. Brais tamén. E xa sai a Maia Vidal no esquí. Junior, non? Primeiro equipo junior, aí tamén hai pique, non? Entre os dous equipos do Sisca, entre o juvenil e o junior. Primeiro equipo juvenil, Uxía Pérez. Moi ben, bueno, pois relevazo que ten o junior, evidentemente, home, Hugo, Amaya, espectacular. Pero ollo que van vir rapaces nas puestas dos outros relevos. E este entendo que o relevo juvenil do Vila García, moi ben tamén, pelexando aí. Esta creo que era Irene. Ahora ven o relevo tamén juvenil do Sapo, moi ben tamén este equipo, bravo. E este é Iago, non? É Iago. Vaya posta fixo, sí señor, moi ben. Relevo junior. Sai Pedro Costa. Sí, que tamén vai moi ben en... para a prova de esquí. Sí, relevo ahora do Sada, que era, eu creo que o junior. A ver, esa cámara que nos mareou un pouquiño, mareámonos aí un pouco. Vamos a ver, cuidado con esos dos esquís aí na parte inferior da pantalla. E xa varios equipos en competiciones, a última aposta. Pois ahora entra tamén Umia, Lidia, Boi tamén, aposta máis, unha proba máis. Campeonato completo tamén para deportista de Umia. E aí vai este Roy Paz, coller o esquí. E a rematar o relevo tamén por parte do Club Caldense. Adiante eles, vemos aí o deportista do Sapo. Sí, en terceira posición, sí, recuperando distancia. Si no, ábrese un pouquiño, pero... Moi ben recuperado este deportista. Fíxate a distancia, A distancia que saca o Sisca. Non temos moitas noticias do Arteixo. No. Gabri, estou vendo ahora xustamente aquí en directo, creo que entrará un deportista do Arteixo. Pois, ollo, porque aquí pode haber unha distancia grande. Sí. Sai agora Mario Chacón no esquí do Arteixo. Entendo que é o relevo juvenil, non, Mario? Sí, pero creo que lle sacan bastante distancia. Máis que distancia, postos, non? Postos, sí, claro. Que son puntos, falamos, recorden, entre o Sisca e o Arteixo, Salvar, había 2 puntos de distancia só ao comezar esta mañá. 2 puntos de distancia, por eso é tan importante este relevo, así como por suposto a prova de bandeiras, pero hai Uxía aí que vai a caer. Sí, porque xusto esa onda aí... Sí, xusto a onda non lle favoreceu nada. Rápido. Sí. Xa ven aí os deportistas do Sapo. Sí, é o relevo juvenil, É o relevo juvenil. Tamén cae, sí, é que xusto están caendo esa onda aí fastidiadísima, verdad? Ven Pedro Costa que é junior, a ver como fai o xiro Pedro, porque está no medio deportista do Sapo. Moi ben tamén o... bueno, Arteixo está aí. Xa decía, onde está o Arteixo? Pois outra remontada máis, do equipo junior do Arteixo. Imagino que é Javi, non? Non vexo ben, pero... Eu creo que non, non é, pero... Eu non sei se será Rodrigo. Rodrigo, entón tamén equipo junior, non? En todo caso. Creo que sí. Bueno, pois fíxate en todo caso o Arteixo que ten que voar, porque ten que intentar cando menos ser segundo para non perder moitísimos puntos. Eu é Javi. Eu creo que é Javi, sí. Javi, sí. Javi Hernández. Xa fixo bastantes esquís, tamén este fin de semana,
Hernández o Junior do Arteixo, que pasa a Pedro Costa, que tamén está facendo un grandísimo campeonato do Villa García. Pero dicíamos, o Arteixo ten que quedar segundo se quere non perder a estela deste campeonato galego, desta clasificación do campeonato galego. Vamos a ver esa bolla. Pero Pedro pelea, Pedro pelea. Ten que pararse ahora un pouquiño. Pedro fai moi ben os xiros, Uf, ahora aí complicacións hai de todo, hai de todo. Salvar Villa García. Sí, Salvar vai pasar ao equipo juvenil, non ten nada que ver porque é o equipo junior. Ollo juvenil aí, Sí, juvenil está mantendo moi ben a primeira posición, pero o rival neste caso do Arteixo dese gorro negro é o Sisca, que está rematando. Sisca Junior, que está, non o ven agora en pantallas, está rematando ahora o seu relevo a Maya Vidal. Espectacular, campións galegos. Vamos a ver, porque Pedro non dixo a última palabra aínda. Está aguantando moi ben o do Villa García. Ahora ao fondo vemos a victoria para o Sisca. Vai a ser segundo o Arteixo. Vemos campeonas galegas, campeóns galegos do relevo mixto. Junior neste caso. Ahora o relevo junior do Salvamento Arteixo xunto co Salvamento Villa García, pero non o van a alcanzar. Salvamento Arteixo subcampeóns galegos junior. Terceira praza para Villa García, e aquí está o Ouro Juvenil. Campeóns galegos juveniles. Pois moi ben, relevazo tamén juvenil, Moi bo relevo. Ahora entra o Sapo Juvenil, subcampeonas galegos, bravísimo tamén, moi ben. Moi bo relevo. E ahora entra, eu creo que Osada non o vimos, acaba de pasar, compañeros á esquerda. Creo que acaba de entrar pois Osada, eu creo que entrou Osada. Sí, entrou seguro, non sei se é o Junior Juvenil. Estamos vendo aquí o deportista do Laracha, primeiro equipo do Laracha. Luis Negreira, pois entón é juvenil, non? Por lo tanto, relevo juvenil. Non, Negreira juvenil. Sí. Pois aquí entra tamén o relevo juvenil, que creo que van a ser, non sei se terceiros, porque entrou o Osada antes, Chega aí Mario Chacón. Sí. Relevo junior, perdón, relevo juvenil do Arteixo. Pois aí poden ir puntiños, porque o relevo juvenil do Arteixo vai a ser cando menos cuarto. E ollo porque aí poden ser puntos. Do primeiro Sisca ao cuarto van 20, 18, 16 e 15, non? Nabri, creo que a puntuación así. Sí, correcto. Pois 5 puntos, que lle saca aí o Sisca. 4 ou 5 puntos que saca o Sisca mínimo. Por certo, poden consultar, recorden, aí cae alguén, poden consultar sempre que desexen os resultados na web da Fesga, fesga.es, van a resultados competición, e hai un apartado, creo que é do UMIA, non? Sí, resultados en directo, Roy. Complicacións nesa bolla. Sube ben. No, da Estrada. Da Estrada, sí. Pues rematamos con esta proba. Vemos que está tendo problemas ali o relevo. Pues este é o relevo juvenil do Sada, Sí. Por lo tanto, o Arteixo entón creo que queda terceiro, porque quedou primeiro o Sisca, segundo o Sapo e terceiro entón o Arteixo. Bueno, 20, 18, 16, 4 puntiños aí que saca o Sisca, de distancia. E vemos que está tendo problemas. Está sacando, ten problemas aí a Deportivo do CNS. CNS, entón Umia chegou xa, non o vimos, non o pudemos ver en pantalla. Non sei que pasaría aí con... Non sei se volvería Manoliño, Sí, ou Timón, ou algo pasou, ou algo pasou igual co Timón. Non creo que xa está lidiante. Precisaba para ir hasta ali. Sí. Sí, parece que está Manoliño por ali que se tira Alberto. O noso biólogo de cabeceira, sí. Non estamos vendo a chegada, si chegou o Umia tamén, O Umia chegou cuarto, non o pudemos ver na tele, pero, bueno, problemas aí agora para rematar a proba ao CNS, porque Manoliño, que estaba tranquiliño,
Pois veo dar unha voltiña. Sí. A ver agora se pode continuar a deportista do CNS. Sí, seguramente lle estuvera dando golpes no esquí ou Bueno, igual solo se asustou. Estaba... Sí, seguramente foi iso un pouco. Recordamos que non pasa absolutamente nada. No, xa estamos falando antes con Alberto, xa nos explicou aí. Nada máis que un poquinho pesado, sí. Pero o que si sabemos é que polas tardes non lle gusta estar aquí nesta praia, polas tardes tira máis ben cara a Muros, que é onde apareceu, que onde líamos que apareceu hai 3 anos, apareceu na praia de Muros, a 15 km, 14-15 km de aquí. Parece que polas mañáns anda por aquí, debe ser pola auga un pouco máis fría, polas tardes vai alá, así que non se preocupe ninguén, que pola tarde hoxe non vai a estar por aquí Manoliño. Bueno, aí vemos moi ben ese esforzo, mellorando, aprendendo este club, decía onte Ramilo, non? O seu entrenador, pouco a pouco. Sobre todo na praia, xa dicía que non tiña moitos medios, estaban bastante afastados da praia. Tiñan dificultades aí para adestrar. Negreira, Chacón e Roi Paz falando, comentando a xogada, non? Sí. Comentando a xogada e tamén Brais, con esa espalda que ten agora xa tapa media cámara. O bo de pensado. A nai chamámoslle África Volt. Sabíalo? Sí, porque en Sanxenxo no Campeonato de España de repente empezou a correr alguén en carrodillas tan levantadas, pero vamos a ver quen é. Dixemos, quietos, é a miña amiga África Volt. Bueno, vaya familia de deportistas aí, Non sei onde anda o Yuk. Na casa descansando, non? Sí. Espero que este vendo isto. Antes estuvo por aquí, non sei se creo que hoxe non está, pero terá que ir mañán para competir no campeonato infantil cadete. Pois aplauso para o CNS. E agora con a chegada do CNS a Estrada remata esta parte de praia, e imos irnos mentras recollen o material as deportistas e deportistas, imos irnos un momentiño, ahora sí, Gabri, a retomar forzas a publicidade. Voltaremos ca prova de bandeiras. Sí, señor, así que non nos deixen, porque seguimos nesta canle da Fesga, seguimos no Ézaro, seguimos en Dumbría, no Campeonato Galego Juvenil Junior. Ata agora. Chao, chao. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Bueno, estamos de volta aquí a pé de praia neste paseo do Ézaro no concello de Dumbría. Estamos agora con Toño Aboi, pai dunha deportista moi destacada, deportista xuvenil, co seu permiso Lidia Aboi. Como veches aí a rapaza? Bueno, ben, como pai, que vou a dicir, non? Como pai, sentirme moi orgulloso e nada, hoxe xa un pouquiño cansada porque faise largo, pero ben, moi bo ambiente neste entorno espectacular de aquí de Ézaro e Non se oye. Como se vive dentro da casa? O que se pode dicir, claramente. Bueno, sí que se pode contestar esa pregunta. Pon anuncio. Bueno, estamos agora aquí no paseo do Ézaro, voltamos aquí a pé de praia, a pé de competición. Estamos agora con Toño Aboi, o pai dunha deportista moi destacada nesta competición, co seu permiso Lidia Aboi. Como veche nesta competición, que esperarás desta última proba? Pois moi ben, a verdad que, como falábamos antes, aquí neste entorno espectacular do Ézaro e tal, unha competición moi entretenida e moi ben, por parte dos deportistas estáse vendo un altísimo nivel e como sempre que hai unha competición, e a verdad que moi ben. Queda ahora a última proba, que é bandeiras, é unha proba tamén dura e, bueno, pois a ver que espectáculo nos ofrecen os deportistas e as deportistas. Sí, bueno, é un aspecto que falábamos antes, se pode decir con permiso. Que tal é Lidia, bueno, como compaxina eses estudos, claro, porque agora estará en primeiro bacharelato, se non me equivoco, como compaxina eses estudos coa competición, coa vida do rendemento, bueno, se nos podes contar un pouquiño. Sí, bueno, Lidia pasa todavía para primeiro de bacharelato, terminou agora cuarto da ESO e moi ben, académicamente non hai nada que decirlle, estaba facendo moi ben, non está ben que o diga, pero estaba facendo moi ben, e despois intenta compaxinar, pero bueno, lévalle moitas horas o entrenamento e, bueno, ahora mesmo xa a temporada se lle fai un pouquiño larga, pero bueno, moi ben, está dando moito pola súa parte para chegar ás competicións e, bueno, que algo vaya salindo medianamente ben.
Sí, obviamente moitísimo sacrificio e seguramente, Lidia, que veremos o mes que ven ali en Castellón, verdad? Por ali estaremos, sí, nos como acompañantes simplemente, pero bueno, sí, ali estará y bueno, pues a ver cómo sale. Ela está ilusionada con esa competición y bueno, pues a ver qué tal sale. Sí, pero ademais temos por aí a Nai, a Noemí, se quer vir hasta aquí, decíamos falar, nada. Xa nos marcha, deixamos todo a Toño, volvemos agora ca Pro Bandeiras, xa nos fai ok Rubén, imos agora con estes deportistas xa colgados na área. Grazas, Gabri. Non me escoito nada, non sei por qué. Ahora sí. Grazas, Gabri, grande Toño, Toña Boi, por certo tamén un antigo deportista máster, papá de Lidia, sempre disposto a botar unha man, tamén árbitro, por certo, este fin de semana ven a apoiar a súa filla, pero tamén como árbitro, e xa está preparada a primeira serie da proba de sprint, sí, de bandeiras, digo, de bandeiras. Vamos a ver aquí. Bueno, vamos a ver dous campos, vamos a explicar un poquinho a todos vostedes. O campo da dereita vai estar, o campo a súa esquerda, perdón, vai estar destinado, neste caso, a categoría juvenil e junior feminina. O campo da dereita, a imaxe que non hai ninguén, vai estar destinado ás categorías juvenil e junior masculina, eliminatorias e finais. Esta é a primeira eliminatoria da proba de bandeiras. Están xa sobre o areal, como dio meu amigo Gabri Colferai, están sobre o areal Julia Varela, Dosisca, Sara Suárez, Dosisca, Lidia Boi, María Cancelo e Noa Piñeiro do Umía, Candela Piñeiro do Sapo, Iria Barreiro do Laracha, Nerea Varela do Laracha, Icías Pasandín do Salvar, Alba Viña do Salvar, Aldara Molinelli, Ariadna Riobó tamén do Salvar, Lidia Calviño do Cenés Astrada e Cata Area do Vila García. Bueno, pois pasan 8 para a final, creo. Ahora volveu xa o meu amigo Don Gabriel Rodríguez Colferai. Espera que temos aquí un lío interesante aquí. Ahí está. Ahora sí. Escoitaseme? Aí está. Boa entrevista, Gabri, sí, señor. Sí. Toño un crack. Decíamos, temos 13 deportistas, vamos de citalas, pasan 8, entendo que se van a eliminar ao principio estas primeiras eliminatorias de dúas en dúas, tamén para axilizar un pouquiño, por suposto, previo coñecemento dos técnicos na reunión matinal que tiveron hoxe co equipo arbitral. Bueno, Gabri, ti desto sabes un pouco tamén, de bandeiras. Bueno, sabes algo tamén. A veces estamos en área, sí. 20 metros, as deportistas colócanse, digamos, de espaldas á bandeira que estaban vendo antes os testigos, que estaban colocando nosos compañeros de equipo arbitral. Hai unha saída un poquinho diferente ás demais, non? Esas frases de cabeza arriba, cabeza abaixo, e saída, e bueno, pois despois, como sabemos, non? Como aqueles xogos de cando éramos nenos, non? Hai que coller... Que pasou? No. Hai que coller a bandeira, coller por lo menos unha bandeira. Sí. Da igual que chejes primeira, que chejes de terceira, o importante é coller a bandeira, non? Supoño que apuntarías que dous son os deportistas que van a quedar eliminados nestas eliminatorias. Dous, comentamos ahora, de dous en dous, non? Pasarán 8 a esta final. É unha cousa curiosa desta proba, é que aquí os deportistas que quedan arriba en sprint tamén saben facer ben as bandeiras, e algúns que non. Aí é unha proba moi diferente, a pesar de que sexa no mesmo medio. Ti, por exemplo, es bo nas dúas, pero es un pouco máis ou menos. Es un pouco mellor en sprint, non?
A ver, fala ben de ti, porque para a semana que ven xa teremos tempo a criticarte cando... Por eso non quero meter a zoca. Claro, cando te eliminen aí xa diremos, bueno, Colferai mentiu na semana pasada. Bueno, na parte dereita tamén está preparada a primeira serie da categoría masculina, pero vamos a ver a salida feminina. Isto comeza. Primeira bandeira, xa se ve as primeiras deportistas protagonistas. Vai a estar, sen dúbida tamén, pois falamos co pai, non, Lidia Boi. Vamos a ver quen queda eliminada. Aí vemos queda Noa Piñeiro eliminada do UMIA. E tamén outra deportista que imos ver agora. A ver, non é unha, e a outra deportista. Eu non vin que clube era. No, pero eliminarse unha só. Porque estou vendo, sí que estou vendo a esta deportista número 41, non? Así, bandeiras, solo unha. Solo unha eliminada. Bueno, vamos ter que comentar aos compañeros a ver se nos poden ir enviando os dorsais das eliminadas. Eso non vai nos costar un pouco. Eu creo que foi cando menos Noa. Vale, Noa Piñeiro e Candela Piñeiro. Vale, eliminadas. Vamos á categoría masculina xa. Xuvenil masculina pasan 8. Están sentados sentados non, tumbados, non ven, Kevin Payas, Noa Quintela, Diego Rodríguez, Antón López, Luis Negreira, Diego Pena, Diego Balsa, Xoán Méndez, Nico Baños, Xavi Casal, Roy Loureiro. Saen rápidos estes deportistas, CNS e Sisca. Sí. Aquí ten moito que decir o CNS, non? Sí, eu creo que sí. Teñen bastantes deportistas, 3-4. Eliminado un do Salvar. Eliminado un do Salvar. Imos ver agora quen é. A ver se nos comunican aí. Xoán Méndez, o eliminado neste caso por parte do Arteixo Deportista no 2009. Volvemos xa ao campo da esquerda, campo de... Bueno, este caso vostedes ven á dereita, nós, claro, estamos aquí do outro lado, nos vendo á esquerda. Este campo á súa dereita, campo xuvenil feminino. Siguen, neste caso, 12 deportistas, teñen que quedar só 8. Gabri. 8 son as, sí, deportistas que pasarán á final, polo tanto, dúas series finales de 16 persoas. 16 rapazas xuveniles femininas que lotarán por esas medallas e título de campeona galega. Están colocando as bandeiras aínda, non sei se podemos ver, Menchu, esa cámara das bandeiras colocadas, porque non é fácil, aí vemos, agora levantan, teñen que colocar, Gabri, as bandeiras entre cada dúas deportistas, non? A bandeira sí, no correcto, medio. Xa están as medidas estipuladas nesa corda que retiraban hacia atrás. Sí. Ahora falamos un poquinho máis de como se xestiona isto, porque é unha proba evidentemente de carácter explosivo, pero é unha proba que ao final pode durar perfectamente media hora, 45 minutos. Chegas a final, non? Son moitísimas bandeiras, hai que xestionar tamén, sobre todo psicolóxicamente, pero tamén físicamente, Gabri, non? Sí, son en torno a, poderían ser entre 20, de 20 para arriba, creo eu. Bandeiras que terán que facer a campioa e a seu campioa. Eu creo que é un aspecto moi importante a adestrar, que os adestradores seguramente inculcan en todos estes deportistas, que non vale con facer técnica de bandeiras ou un par delas nos adestramentos, senón facer bastante seguidas para simular a competición. Non sei que está pasando aí con a deportista do UMIA, queremos explicarlle todo o que pasa en cada momento, pero entendemos que estaba eliminada, ¿no? En este caso, pero imos ver agora, a ver se tamén nos comentan os compañeros. Temos aquí a o noso querido amigo Rubén Camaño Verdes. Seguro que por ese nome non coñece casi ninguén, pero por nome de Rino igual máis. Nada, arranca xa esta segunda bandeira. Bueno, pois vemos de novo a Iria Barreiro, Lidia, rápidas, Esa última bandeira que acolle a deportista do Club Sisca. E queda eliminada outra deportista do UMIA, neste caso é María Cancelo. Aí vemos María, unha das irmáns Cancelo Monteagudo, deportistas de Cuntis, segundo ano
terceira temporada no Umia. E continuamos xa cos quedou eliminada xuveniles o 39 e tamén o 34. O Jimena 64. Iglesias Vale. queda Jimena Iglesias, perfecto. fora. Non o viramos. Jimena. Non, o 64. Non, 64 non é. Sí. Estaba nesa segunda serie. Vale, Jimena verdad, Iglesias que queda fora desa final. Sí, vamos a ver porque isto é outra serie masculina, non? Isto é, Sí, eses os xuveniles. Aí está David Lema, Brais Pensado, Roy Paz, Iago Lagos, Fernando Sabarís, Juanma Rodríguez, Nuno Lorenzo, Miguel Salorio, Brais García, Samu Dosil, Andrés Caballeda, Iker Gómez e Brais Martínez. Arrancan moi fuertes deportistas do Salvar, tamén Juan Martín e o deportista CMS. Que golpe acaba de levar un deportista do Sapo que se quedou sin bandeira. Espero que non sexa nada, porque acaba de dar un golpazo Sen tremendo. bandeira David Lema Costa do Club Sisca. Tamén. E o deportista do Sapo. O deportista do Sapo que é Fernando Sabarís Martínez. Vale, vou a decir algo, porque na categoría femenina estaba a xente misturada. Sí. Xa vos digo ahora, porque estaba correndo Lidia, sí. da primeira serie con e da segunda. sí, Entonces, non é fallo noso, Sí, tivemos aquí dúbidas e tal, pero non sempre somos nós, verdad? No. Non sei que pasou aí, pero dende logo Lidia estaba, seguro. E Lidia corría na 1 e tamén había xente na 2, Jimena, por eso a mí eu non vía a Jimena como eliminada. Entón, bueno, son cousas que pasan no directo, Rino, verdad? Sí. Son cousas que pasan no directo, moitas horas tamén para o equipo arbitral, moi complicado. Non queres falar, Rino? No. Sí, vamos. Bueno, despois deixámoslo un pouco. No, deixa estar ahora que está atendendo a outra cousa. Sí. Está aquí tamén, fundamental. A tarde vir a Manu Regueiro, xa te deixaremos libre. Manu Regueiro xa nos vai axudar aquí un pouquiño, sobre todo nesta prova, a tamén determinar un pouquiño os dorsais, porque o certo é que temos problemas grandes para poder ver os dorsais. Sí. E hai deportistas que están poñendo ahora nas pernas, pero outras todavía poñen os brazos, nas mans, e para nos é complicado poder ver os dorsais. Rino, estás aquí, metemos o debate ese por ano, se cadra, e que dalle unha volta tamén ao tema dos dorsais. Como fan en Valencia, non? Quizáis a esas licras con dorsais. Falámoslo onte. Para nós, para o streaming, dende logo, é moi fácil, porque pois tamén sabemos que na casa nos din non era tal persoa, era outra. Xa te vereu algunha chamada onte. Sí, pedimos disculpas, pero sí. tamén queremos facerlle ver que é complicado a veces para nós, non coñecemos a todo o mundo, allá que non coñezamos a todo o mundo tamén é bo, significa que son 1000 deportistas, é difícil coñecer a cara de todo o mundo, pero bueno, pouco a pouco, e por suposto pedimos disculpas, sobre todo ante a familia de Hugo, que chamamos Brais, non? Ou foi ao revés? A de Brais que chamamos Hugo. Sí, exactamente. Bueno, se a de Brais non pasa nada, que estaba África por aí e non pasa nada, non se enterou, non sei o pai, non sei o pai. Pero bueno, vamos a... Pero xa están aí... Van sair os rapaces, non? Creo. Sí, creo que sí. Non, rapazas. Sí, que son máis... Ahora sí que é a serie número 2, Ahora sí. Está Begoña Martínez, está Emma Cancelo do Umia. E eu non sei se está Jimena, en todo caso, porque, bueno, deberíamos preguntarlle aos compañeros que pasou un poquinho con esa serie, porque non o sabemos ben e queremos explicarlle a vostedes realmente quen está correndo. Pero ahora lle explicamos, vai a comentar o noso compañero Rino cos compañeros da Secretaría, e ahora lle explicamos o que estaba pasando, porque aí sí que hubo unha pequena... Un pequeno lío. Ven a confusión aí na categoría xuvenil feminino, cando xa saen os deportistas xuvenil masculinos. Rapaces, serie 2. Moi fortes, tamén deportistas do Selvar, siguen fortes. Sí, queda Roy do Umia. Sí. Roy e algún máis? Roy Paz do Umia, que solo eliminamos, non? Sí. E un tamén do Sapo. Un tamén do Sapo, este Roy, e o deportista Sapo que estaba dando o seu nome. Tiene que ser Iago Lagos. Dorsal 43, pode ser? Iago Lagos, porque Fernando xa quedara... Era o outro do Sapo. Sí, Iago Lagos, correcto. 43, moi ben. Bueno, pois non estarán na final, e aí creo que xa está a final definida, porque
Eran 13, non falta todavía unha bandeira. Bueno, seguimos. Recorde, en categoría xuvenil femenina, esta en teoría é a serie número 2. Están Aroa Sequeiro, Sara Puñal, Raquel Suárez, Zoila Cabarcos, Emma Cancelo, Begoña Martínez, Lucía Añón, Gabriela Paulos, Jimena Rodríguez, Necane Zas, Laura Pose, Alesia Carvajal, Irene González. Ollo que queda unha bandeira. Ollo que queda unha bandeira a Deportivos do CNS. Queda fora alguén do Sisca, que é? Sí, Aroa Sequeiro. Dorsal 20, sí. Dorsal 20 queda fora desa final. Dorsal 20. Pois antes tivo que haber unha confusión aí, porque vamos a ver agora tamén outra deportista que é quen quedou sin bandeira. Vale, non estamos vendo agora quen quedou. Vale, en todo caso Aroa é a segunda pois non vemos agora. No, Begoña quedou sin bandeira. No. Foi Solo foi Aroa Sequeiro, non? Sí, foi Aroa. Porque de antes non, bueno, a ver se nos comentan agora os compañeiros da Vale, o 20 é Aroa e o 80 é Necane. Tamén queda eliminada Necane Zas. Do salvar, perfecto. Solamente Arteixo, que queda fora da final. Ese corazón tamén dos compañeiros. Aí está. De solamente Arteixo. Seguimos. Esta é a serie 2. Hai que eliminar. Aí quedan, Gabri, 10. 9. Pois última bandeira, entón, non? Sí, última bandeira. Antes sí que houve unha... Antes eu creo que houve unha equivocación aí. Porque... Bueno, non pasa nada. Estas cosas pasan. A ver se podemos explicar. En todo caso, quedan 9. Sara Puñal, Raquel Suárez, Zoila Cabarco, Emma Cancelo, Begoña Martínez, Lucía Añón, Gabriela Paulos, Jimena Villar, Laura Pose, Alesia Carvajal e Irene González. Sí. Última serie, como decíamos. Pasan 8 deportistas a final. É unha temperatura genial agora, Gabri, para a práctica deportiva. Nin calor nin frío. Non pega o sol. Eu creo que son as condicións perfectas que hoy teramos así ao longo deste fin de semana. Nin calor nin frío. 0 grados, nin calor nin frío. Nin calor nin frío, e Manoliño marchou para Muros xa. Sí. Manoliño marchou. Pero foi comer, xa dixemos que pola tarde non van. Pola tarde non pode vir, no. Ten historias en Muros, así que nada. Ten traballo. Os alevíns tranquis que pola tarde ten leria en Muros. Xa van dar esa saída. Rápida ese deportista todo a salvar. Que collen a bandeira. Sí, queda eliminada Emma Cancelo do Umia. Emma Cancelo, deportista do Club Acuático Umia, queda fora desa final, dorsal 40. Sí, aí a vemos, sempre sorrindo. Nada, Rino, vente, non pasa nada, despois comentaremos. Vente. Vamos a aproveitar para ler aquí un comentario que nos deixa Fera Benza Valderrama. Que maravilla ese dron, parabéns polo traballo. Enhorabuena por ese trabajo, ese mensaxe que nos manda Fer. Moitísimas gracias. Graciñas. Estou vendo por arriba unhas nubes, sí. Gabri, non sei eu, Sí, pero parece que o vento vai apartando, no noso favor. Apartando, no noso favor. Bueno. Imaxe aí da gradería da bancada. Hai xente, hai ambiente hoxe. Moito ambiente. Sí, señor. Xa decíamos condicións ideais para competir. Área en perfecto estado, un campo moi plano que xa apuntaba onte Daniel Vila. Están chegando xa tamén varios deportistas, estou vendo por aí, alevíns, para comer aquí, competir á tarde. E agora aí vai a categoría junior, creo, non? Por lo que estou vendo desde aquí en directo, sí. Junior femenina, junior masculina, tela por aí, Gabri. Sí, comentamos agora. Bandeiras na praia de junior femenina, pasan 8 deportistas á final e 10 deportistas en cada serie. Nesta primeira serie correrán Andrea Iris do Sisca xunto con Carla Padín, Celia García do Club Sasa, Andrea Díaz, Joana Fernández, Ariadna Pose, Antía Pose e Laura Verdes
do Club Arteixo, a Arancha Santa representando ao Club Natación Salmento A Estrada, e do Club Salmento Vilagarcía, Xulia Alcalde. Bueno, por certo, perdón que tiña o micro apartado, por certo, aquí creo que vai haber solo unha serie. Van a eliminar as dúas persoas, creo, sí. Así que son unha serie eliminatoria e o resto xa, pois, a final directa. Os deportistas do Sal, xa, o Sal e Vinson. Andan por aí xa. Sí, témolo en imaxe. Teñen ansia. Son xente con ansia, xente de Laracha. Xente con ansia sempre. Que competirán esta tarde a partir... Vai quedar unha tarde increíble para a práctica deportiva. A partir das 3:30 nesta canle de Fesga... 4, as 4, como dixeron, sí. Ao final é as 4, na canle de Fesga Deporte. Así que vai dar tempo a xente a botar unha cesta, destas que hai que botar así, unha cestiña. E ás 4 da tarde, slalom costa, bandeira, relevo de sprint e tamén en Alevín a carreira con Hiper, non me salía, con Hiper. 4 probas chulísimas, 4 probas maravillosas, tamén un montón de deportistas, pero eso será a tarde. Ahora estamos ca categoría junior femenina, primeira serie, decía Colferai. Comezan Andrea, Carla, Celia, Andrea, Joana, Ariadna, Antía, Laura, Arancha e Xulia. Sairán nesta primeira serie, 8 delas. Estarán no xuizo final. No xuizo final, como me gustou iso. Por certo, que pensa un cando estás aí xa tumbado? En que pensas? Eu creo que moita tensión, xente que di que pon a mente en blanco, xente que, bueno, que visualiza a proba, pero creo que cada persoa tamén ten ten as súas costumes, cada un é cada un, non? Como se di. Difícil a veces, sabemos os compañeros do equipo arbitral colocando as bandeiras, non é fácil, non é nada fácil, aí vemos que corrixen un pouquinho a posición das bandeiras. Sí, gran traballo de colaboradores e árbitros, porque, sí, ademais do equipo arbitral podemos apuntar que hai un equipo de colaboradores da federación axudando na organización deste campeonato. Do Club Laracha, que é o que está organizando este campeonato, que fan posible que se poida facer aquí en Ézaro. Cando xa están tumbadas as deportistas desta primeira serie. Fíxate, Gabriel, que decimos sempre, non? Os pés teñen que estar en liña literalmente, están perfectos. Sí, vese perfecto nesta imaxe. En liña, perfectos, non pode moverse ningún milímetro. Talón xuntos, verdade? Sí, pés en percha. Bueno, é importante que os brazos, que neste caso os codos, non, estén a altura un pouquiño. Sí, dos ombros. Dos ombros, que non se metan para dentro un pouco. Que pasa outra vez? Ahora sí. Quitamos a liña, esperamos a que o adxunto dé a sinal para dar a saída. Cando vexamos ese brazo arriba, correcto. Saída rápida da Deportivo CNS, así tamén como Vilo García. Bandeira ali, queda fora a deportista do Club Salmento Arteixo. A ver se vemos ahora. Antía Francos. Antía... Eliminada esta final. No, Antía Pose. Antía Pose. Antía Pose. Sí. Ano 2006. Sí. Xa vemos que van a eliminar de un en un. Cando xa temos preparados os deportistas junior masculinos. Rápidamente, Jaime Reino, Club Sisca, do Club Catimumia, Mateo García, Hugo Loureiro, Miguel Sánchez, Sergio Castelo do Club Salmento Sada, Teres do Salvar, Nicolás Blanco, Martín Mañana e Nicolás Rodríguez, Javier Mayo do Club Salmento Estrada e do Vila García, Arturo Ande e Hugo González. Eu creo que Javi Mayo foi baixa. Bandeira. En esta serie eliminan dous deportistas. Vamos a ver a quen. Parecían dos compañeros de Vila García. Os dos de Vila García, sí, pode ser? Creo que sí. Pois serían en todo caso Arturo Ande e Hugo González. Sí. Si están sin bandeira os dous, pero están comentando algo. Vale, pues sí, eliminados os dous deportistas de Vila García, preparadas xa a segunda serie que vai eliminar unha das súas
deportistas. Paula Amado correrá nesta serie do cruzamento Sisca xusto coas súas compañeiras Andrea Lamas e Sara Padín. Espera, porque volven a decirnos que hai eliminada unha rapaza da segunda serie cando creemos que correu a primeira. Sí. Sí, acaban de decirnos que eliminaron a Uxía Regueira. E agora esta é a segunda serie seguro, non? Porque está... Sí. A ver se vai ser que cambiaron as series. A nos deron aquí. Pode ser. Non, hai un seguro, bueno, un erro da organización, a ver se podemos solventalo, porque así é moito máis fácil para todos, e nós tamén temos información correcta para darlle a todas e a todos vostedes. Sí. Disculpen as molestias, en todo caso. Rino ri, pero é esa risa de que está pasando aquí, que me vou a cabrear, verdad? Pode ser culpa túa? Ah, pois se non escoitas ben, tens que ir ao médico, Rino. De todos modos, hai esa segunda serie de rapazas rápida. Sí, quedou a deportista do... Queda a deportista do cruzamento Sada. A ver, vamos a ver. Que según as seis que temos é Marta Couceiro. Sí, pero espérate. Sí, vamos esperamos. Vamos a ver. Ese dorsal. Non lle vemos por ningún lado. A ver, ahora dorsal sí. 63. Vale. Marta Couceiro, correcto. Pues era a segunda serie, correcto. Deportista do ano 2007 do cruzamento Sada. Xa temos preparados os rapaces. Da segunda masculina. Sí. Digo eu, Pedro Mesejo, Sisca, Samu Quintela, Sisca, Abel González, Umía, Martiño Mosquera, Umía, Pablo Nicolás Rodríguez Laracha, Pablo Polanco, Sada, Dani Canedo, Joel Riobo, Martín Viñado, Salvar, Óscar Montanas do CNS, Pedro Costa Vila García e Francisco González do CNS. Recorden, semifinal, pasan os 8 mellores. 8 mellores, 12 deportistas nesta serie. Van arriba do xunto. E alguén aí tirado no chan sacando unha foto espectacular, Sí. Do Vila García, creo que. Saída fuerte dos deportistas do Sisca. Estrategia. E queda do Sisca do Salvar. o do Vila García, creo, non? Pedro Costa. É Pedro, non? A ver se vemos aí en imaxe, sí. Pues sí. Pedro Costa. Bueno, que fixo igualmente un grandísimo campeonato. Sí, grandísimo campeonato que remata o deportista do sur de Galicia. E vimos xa, Gabri, as primeiras cousiñas, aí primeiras... Sí, primeiro contacto. Contacto, vamos a deixar así, primeiros cruces. Que non se pode facer aquí? Aquí, o que non se pode facer é, cando vas a facer corpo, despegar o brazo do tronco. Por certo, non Pablo Nicolás non correu, dixémoslo, e xa non quixo nin correr. Aí o temos, tranquilo, sí, tomando o sol, e puñose moreno. O bo de Pablo. Perdón, Gabri, dicías. Nada, o que non se pode facer, ademais de cousas obvias como sí, pode ser violencia. Violencia, sí. Xa catalogalo como violencia, que non poderemos facer vai ser quitar o brazo do corpo, despegalo do tronco cando queiramos facer corpo. Martiño tamén quedaba eliminado, Martiño Mosquera. Neste caso, vemos a Pedro pois xa rematando ese campeonato. Bueno, Pedro e Martiño, os dous saudándose, falando. Somos todos amigos, son todos amigos, compañeiros, pasan moitas horas xuntos e xuntas. Agora sai o sol, Gabri, non é un tema menor a respecto de que é a 1 da tarde, 20 gradiños, hai que hidratarse, non? Importante, non? Entre bandeira e bandeira ou non? Tomar algo de auga entre cada bandeira ou comer algo entre cada dúas, cada tres? Eso tamén que é moi subjetivo, eu creo que ao final é cousa de cada un, pero eu creo que é recomendable ver un sorbiño de auga entre cada bandeira. Cada dúas, sí. Na final, bueno, polo menos eu acostumbro a tomar entre cada bandeira, sí, normalmente entre cada bandeira, eu creo que a maioría facemos así. Así, como decías,
non é cousa menor, senón que é cousa maior, sí, señor. Para unha célebre frase xa. Como decía un filósofo galego. Sí, señor. Pois importante, e comer algún tipo de ou algún xel ou algo. Comida, eu non sei, eu creo que aínda non miga nadie facelo, eu creo que si se hai... Xel ou barriñas destas que hai, non? Eu creo que se hai pausas e tal, eu creo que xente que si que fai, pero en menor medida. Eu creo que o que fai normalmente a xente é eso, hidratarse ben e nada, eso. Bueno, saudábate, era David o que te saudaba? Sí. David. David. É capaz de estar vendo o streaming e máis vendo en directo, é capaz. Sí, non é o único, é que vinga máis xente co... Pois, non sei se ten algo na man, non sei se... Ten algo na man. Sí, é o teléfono. É o teléfono. Sí. É o látigo. Sí. O látigo de David Orjeira. Pode ser... Mira que boa toma temos... Que bonito é Zaro, Non nos importaría, Gabri, ter aquí un fin de semana, ter algunha... Pois, que nos invitaran, non? Aquí a xente de Dumbría. Vais-nos apagar a televisión, pero non pasa nada, que está Menchi. No. Era alimentación. A alimentación é importantísima. Sí. A alimentación é importante. Hasta para a pantalla. Bueno, pasámoslo ben, que é importante. Sí, iba a dicilo. Hai que pasarlo ben, que estas son moitas horas. Mira esta toma que tiñamos aí en pantalla. Fermoso Areal, 9-0, Concello de Dumbría. Por certo, final xuvenil aí, non? Preparándose. Xa, esa final xuvenil. Aí vemos o equipo do Sada xa relaxados tamén. Arteixo son. Arteixo, perdón, Arteixo, Salvar, sí. Supoño que aproveitarán a tarde para descansar. Porque a verdade é que acabar un campeonato un sábado a mañán está ben, Sí, está moi ben. Bueno, e vemos tamén a Sergio, non? Sergio Varela, que non o está pasando mal, o adestrador do Sale, non? A verdade é que non o está pasando mal, que non o está pasando nada mal o bo de Sergio Campos. Un auténtico crack, vaya ano deu, a nivel técnico e a nivel deportivo, Vaya ano deu o Sal, vaya ano deu ese equipo absoluto. Récord de España na piscina. Vaya espectáculo. E por certo, o monumento ao Delfín, sí, instaurado hai 7-8 anos aquí no Concello de Dumbría. Esta imaxe panorámica desta praia espectacular. Como botábamos de menos estas imaxes? Sí. Como nos gustaría ter unha casa aí, Gabri? Sí. Calquera, dame igual. Aí arriba é todo no Monte Pindo. Perfecto, encántame, sin problema ningún. Aí á esquerda da imaxe poderíamos ver o mirador. A dereita xa vemos aí os... Saúda que non estamos aquí. Estamos nese edificio. Non estamos nese edificio gris. Aí estamos, no medio. Bueno, e aí ao fondo a fermosa fervenza do Ézaro. Sí. Fermosa fervenza que xa dicíamos onte, único río en España que desemboca no mar nunha fervenza. Espectacular, Sí. Fervenza do Ézaro. Este é un paraíso, Rubén. Este é un paraíso, decía onte o seu alcalde, Raúl, tamén andaba por aí, Raúl González. Bueno, pois que están encantados tamén de asumir tanta xente que ven xa todo o ano, xa non só no verán a visitar a fervenza, tamén a facer deporte. O respecto do ciclismo, pois tamén colleu moitísima relevancia. Entre outras, sí. É unha subida absolutamente hipnótica e dura. Tive a oportunidade de baixar por ali co coche, case non baixo xa, con aquelas rampas, non me quero imaginar como fan os ciclistas para subir. Pero espectacular, un lugar moi bonito e toda unha zona impresionante que recomendamos visitar sempre. Paraíso natural. Sí, señor. Isto é a final masculina, Sí. Están colocados xa. Final xuvenil masculina. Teño aquí a todos. Vamos a esperar a que se vayan sumando. Imos comentando Kevin Payas, Noa Quintela, Diego Rodríguez, Antón López, Luis Negreira, Diego Pena, Diego Balsa, Nico Baño, Xavi Casal, Roy Loureiro, Brais Alberti, Juanma Rodríguez, Nuno Lorenzo, Miguel Salorio, Brais García, Samu Dosil, Andrés Carballeda, Iker Gómez e Brais Martínez. Recorden, ademais de todo o que está en xogo aquí, medallas, etcétera, está en xogo a clasificación final deste campeonato. Hoxe pola mañán decíamoslle, o Sisca ten só 2 puntos de ventaxa sobre o Arteixo. Eu creo que o Sisca saleulle un pouco mellor o Ocean, en términos xerais que o Arteixo.
Eu creo que ahora debe sobre estar... todo nos relevos. Sí, debe estar igual a cousa entre 15 e 20 puntos, Sí. calculo eu, máis ou menos. Pero quedan as bandeiras. Sí, así que Quedan ollo. esas bandeiras. Olliño, Vamos alá. Así que só queda esta proba para saber o veredicto final deste campeonato galego xuvenil e junior. Por certo, Sisca ten a 3 na final. Estou vendo que o Arteixo ten a 2. E o CNS tamén protagonista esta final con 4 deportistas, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Así que tamén sai agora a final femenina. Van a estar Julia Varela, Sara Suárez, Lidia Boy, Iria Barreiro, Nerea Varela, Icias Pasandín, Alba Viña, Aldara Molineri, Diana Riobó, Lidia Calviño, Catarea, Sara Puñal, Raquel Suárez, Zoila Cabarcos, Begoña Martínez, Lucía Añón, Gabriela Paulos, Jimena Rodríguez, Laura Pose, Alexia Carvajal e Irene González Diosdado. Salvamento en estado puro. Sí. Fesga, canle da Fesga, YouTube, Campeonato Galego, comunidade con máis licencias agora mesmo, comunidade con máis competicións, comunidade con máis clubs. E ollo con esta comunidade cos seus clubs dentro de 15 días en Castellón. Moito ollo, non perdan ese campeonato porque van a dar moito que falar tanto os pequenos como estes e tamén os absolutos. Sí. Por que non? Os absolutos igual un pouco menos, non sei eu, Teño eu, os absolutos... Non sei, habrá que ver o... ese mes que ven en Castellón. Non que, eu non quero dicir nada, non puñaba. Pero levas 2 días sin entrenar, Gabriel. Sí. Onte, hoxe, e mañá tampouco. No. Ui, pois está a cousa preocupante, Igual hai que salir correr un pouco agora. Sí, non sei. Bueno, no, pensar... Vai ser que non. Tu Anais te vendo? Teu pai? Non sei, onte estaban. Bueno, pues dille que se manifeste. Dille que me escriba a min algo. A ver como nos está vendo. O que nos deixen aí un comentario como calquera que pode facer polo chat en directo de YouTube cando xa vai salir esa final xuvenil masculina. Si, non? Sí. Pois vai a quedarse en bandeira un dos deportistas do Sada. Empeza a final xuvenil masculina. Vamos a ver quen era. A ver se podemos vernos aquí casi este dos que non ten... Este dos que... aí tamén. 62. 62. Tomás Beira. Vale. Ahorita nada no 2006, cando xa vai salir Dalle. a final feminina. Saen rápidas as deportistas do Sal, Lidia Barreiro destacada. No, 62. Miguel Salorio. Sí, Salorio, sí. Tomás Beira e... Percimo Beira o 63. E agora quedou eliminada na categoría femenina deportista do CNS. A Estrada. Dorsal. 104. 104 Alexia Carvajal. Alexia. Boa participación en xeral de Alexia neste campeonato. Aprendendo tamén moito, decíamos, o club da Estrada. Bueno, espérate porque ollo co club da Estrada, co CNS, veñen expresamente a preparar tamén esta... Bueno, a disputar esta proba de bandeiras. Sí, proba de bandeiras, unha proba que adestran ali no Areal, non sei se foi alguna vez. Steven. Que, no Areal. Que parece unha cidade deportiva xa. Espectacular, e imagínome que este ano volverán a repetir o campeonato trofeo celebrado no pasado setembro. Xa non dixeron que contaban con nós. Haberá que ir, non? Haberá que ir, sí. Open australianas e bandeiras da Estrada. Bueno, tensión, tensión, concentración. 15 deportistas que quedan nesta final. Os dous mellores chegarán a esa última bandeira. E por certo, aquí literalmente Gabri coa grada en riba, non? Iso se a veces axuda, non axuda. Se tamén descentra un pouco. Se a veces estás pensando un pouco tamén en estarme vendo meu pai, miña nai, miña moza, miña irmán. Sí, pero no fondo eu creo que é bonito
ver poder que te vexan, ver que te están vendo, non sei, tamén pode dar lugar a nervios. Sí. Sei porque algúns deportistas sempre están moi pendentes tamén un pouco de facelo ben, de querer facelo ben, de querer que os vexan, e iso a veces pode descentrar un pouquiño. A ver, ahora están preparados os masculinos. Isto non é fácil esta proba, para os compañeros do equipo arbitral non é nada fácil. Pero bueno, vamos a ver se vamos agora indo un poquinho máis rápido. Van a ser as rapazas, Rubén. As rapazas, ti crees? Sí, vale. Sí, que está aí a xunta colocada. Pois, final femenina, juvenil. No, va a ser os rapaces. No, sí. Ahora estamos vendo o cambio de... Saen os rapaces. Sí, saen os rapaces, está avisando Verónica. Adiante. Saída limpa. Saen rápido o Deportivo da Estrada. O Deportivo do Sisca. Queda a bandeira. Que pelexa aí. Sí. E quedou o deportista do Arteixo. O deportista do Salvamento Arteixo. Pois ollo, que isto é importante de cara á puntuación. Vamos a ver o número. Isto é importante. Sí, isto é moi importante de cara á puntuación. Volvemos xa á categoría femenina. Saen rápidas as rapazas, como sempre. Iría moi rápida, queda unha bandeira no medio. Rapidísima. E colle a outra deportista do Laracha. Vamos a ver quen era o eliminado neste caso na categoría xuvenil masculina, tamén agora na femenina. Sen bandeira. Deportista número 25, do saco 25, Julia Varela Lamas, do Club Sisca. Eliminada neste caso. Vamos a ver tamén quen foi o da categoría masculina. Foi un deportista do Salvar. Non sabemos aínda. Cando xa se colocan os deportistas masculinos. Bueno, están indo rápidas, están tendo minuto e medio, 2 minutos entre bandeiras e pouco, non, Gabri? Sí, eu creo que sí, o tempo máis ou menos sí, é o normal, pero notase, agora ainda non moito, pero xa cando levas 10 bandeiras, 15, xa notas ese cansancio, esa fatiga dos músculos, e agradeces un minutiño incluso máis de descanso. Vale, Samuel Dosil. Samuel Dosil é eliminado. Eliminado nado no 2010 do Club Salvamento. Cadete, moi ben. Arteixo. Bueno, Cadete pois, que veremos seguramente mañá. Sí. Non mires con esa cara, Rino, porque sí. Rino mira porque ten un fillo cadete. Xa, pero non. Rino, que onte nos ensinaba aí un recorte de prensa do Paleolítico, de cando ele gañaba, e ese recorte de prensa tamén aparecía o nome de Rubén Monteagudo, por certo, non sei se o vistes, non digo nada, xa miraredes aí de novo. Queda sin bandeira Juanma Rodríguez de la Fuente, creo, non? Sí, Juan Martín Rodríguez de la Fuente, que queda fora desta final. Juanma creo que escolleu posto por error, 15, sí, creo 14, que se equivocou na bandeira que ir buscar. Cerraron o paso compañeros amigos do Sisca e despois non puido recuperar. Bueno, seguimos coa categoría femenina. Recorden, estamos vendo a finais xuvenís. Saída nula. Creo que por parte de Deportista da Estrada, non? Sí, correcto. Pois, que pena, porque é unha deportista tamén moi rápida. Neste caso era Lidia Calviño. Que pena, pero evidentemente aquí hai que ter moi claro e hai que ter moito cuidado con iso. 112, moi ben, era Lidia, sí, correcto, efectivamente. Moi ben iso, que nos ensinen o tal, moi ben. Están aprendendo, a ver se fan a tarde non así os alevíns. Se se poñen así na chegada. Pobres. Bueno, vamos a ver. Continúa esta final. Teránse correr un espacio. Sí. E aquí, Gabri, entendo que comeza a ver o
hai xa, pois, estrategia un pouco de equipo, non? Sobre Sí. todo, o Sisca ten 3. O Sisca 3, tamén o Salvar, que mete 4 deportistas femininas. Sí, entendo que aquí... 2 deportistas do Sal, Gabriela e Iria. Entendo que falan entre eles, non? Falan Sí. entre elas e tamén, bueno, hai indicacións dos adestradores de, pois, sobre todo axudar a que a Caldas 3 ou 4 é un pouquiño a menos rápida, non? Axudar a que teña a bandeira, que siga en competición. Saen rápidas as deportistas, non vemos gran estrategia nesta, Queda unha queda bandeira. fora. Pois queda a única bandeira, queda fora o Hai Sisca. que seguir Sí. mirando, queda fora Sara Suárez, deportista do Club Salvamento e Socorrismo Sara Carballo. Ollo, que son puntos para o Sisca tamén, eh? Sí. Ollo. Deportista dorsal número 11. E mentre volvemos xa temos aí compañeiros, podemos volver á competición masculina porque quedan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Pois... Saen eses 12 deportistas juveniles. Ahora si xa vimos gran estrategia aí Sí. no equipo da Estrada. Queda un 12NS fora, pero bueno, que Sí. son 5, non? Sí. Claro. Sí, este sí que van a ir a estrategia top, vale? A ver, vamos a ver si podemos ver quen é. O deportista, o pipilo de José Enrique Ramilo Trigo. E vemos a xente do Sapo disfrutando tamén desta xornada, saudando a toda a xente que nos estades seguindo, que estades vendo esta proba cando é a 1:20 da tarde, a hora perfecta, eh? Sí. Hora perfecta para disfrutar ese deporte. Estou imaginando na casa, Gabri abrindo un refresco, Sí. abrindo unhas cousas, uns snacks, non se pode porque tampouco hai que dicir bueno, abrindo Deixémolo aí. abrindo algo. Sí. Abrindo televisión de 40-50 pulgadas. Como dicimos nós, E Salvamento Socorrismo. abrindo un tal. Abrindo un tal. Sí, non se aclara que é o tal, Eso é. pero... Moi de Carballo Sí. esa frase, moi de Carballo. Bueno, seguimos ca categoría feminina. Quedan aínda 12-13 deportistas en liza nesta final da categoría xuvenil. Recorden, anos 2009, 2008 e hai algunha do 2010 que tamén se colou por aí. Dorsal 114, Brais Martínez Puente, do Club de Natación Salvamento Estrada, cando xa saen as deportistas juveniles femininas, moi adelantada aí a deportista, rápido unha bandeira, colla a deportista dorsal. E alguén do Arteixo fora, atención. Sí. Importante para os puntos, dorsal 97. 97. Dorsal 97, Icías Pasandín. Pois está a cousa... Está 2009 do Club Salvamento Arteixo. Está Está a cousa cousa moi ajustada. parexa, Sí. Gabri, daría cartos por ter a mesma clasificación provisional, daría cartos. Tempo real, sí. Daría algo, en tempo real prácticamente. Imaginaste, eso sería xa o último avance, xa sería impresionante. Xa sería impresionante, e creo que se pode facer, Sí, están haciendo o noso amigo do equipo técnico Rino que di, pode ser. Sí. Podía, pero costa cartos, eso é. Sí. Todo costa cartos, lamentablemente, neste mundo, neste sistema no que vivimos. Saen Todo os costa. deportistas xa masculinos. E bola ver unha bandeira por aí. Xa queda fora o deportista do Club Sasa. Vamos a ver quen é. O dorsal número 56. 56, Diego Pena Muñoz. Diego Pena fora. Cruzamento Sada. Cando recibimos pola caixa de comentarios ánimos de José Mel Pena, vamos Ceneas a Estrada, que están a facer moi ben, sobre todo nesta categoría masculina. Bueno, pois... Oi, que ben estamos aquí, Gabri? Sí. Isto, vamos ter que... Para Eu outra... ao principio deste día decía, iremos para baixo, que No, así no. ganar. No. No, acabouse, xa non, xa é un no. No. Non sei que pasou aí. Están axudando aí a meter a Zodiac na auga. Só faltaría que fastidiáramos a Zodiac. Marcación. Siga a final Saen femenina. as rapazas, juveniles femininas. Queda Begoña Aí va, fora. Sí. Bueno, pois... Begoña Martínez Crespo, Deportivo do Sapo. Grandísima participación de Begoña, Sí, que Logo, queda fora
dorsal 44. Despois subirá a recoller a medalla de ouro, non? Nesa proba de Ocean. Espectacular. Juvenil femenina. Espectacular, Begoña. Sí, señor. Rapaza con moito futuro no salvamento galego e español. É presente, sí. Eu non a quitaría da terna para a selección galega este ano, É complicado, pero... Pois, por que non? Sí. Por que non? Pode estar aí na órbita. Eu xa te dixen onte que a miña opinión está en elevar unha selección de juveniles e juniors. Ainda que... Saen os rapaces, despois comentamos eso, Rubén. Sí. Saen este rapaz queda fora o deportista da Estrada. Parece que tuvo aí un contornazo co deportista do Xisca. Sí. Chama atención aí o árbitro. Pero nada, non? Nada. No. Entendo que nada destacado. Nada raro. Deportividade entre todo. Os nosos deportistas. O deportista do Salvamento a Estrada. Ahora lle decimos... Xavier Casal Serantes, dorsal 108, que queda fora desta final. Xa ahora os postos que queden son... teñen moito mérito. Xa estar entre os 10 primeiros nunha final dun campeonato galego. Sí, no, sin duda. Sí. Bueno, pois están as deportistas femininas preparadas, juvenis femininas. Quedan 3, 6, 9. 3 do Arteixo, unha do Laracha, unha do Xisca, 2 do Umia e 2 do Vilagarcía. Moito nivel aquí do Laracha, perdón, decíamos. Queda unha bandeira. Queda unha bandeira rápido, atrapa a deportista do Vilagarcía. Quedou Lidia sin bandeira. Quedou fora Lai, que lástima Lidia Boi. Sí. Do Club Acuático Umia. Isto sí que é noticia, Sí. Isto é noticia, Sí. foi polo lado difícil Lidia, pelexou. Algo lle pasou aí. Bueno, unha pena. Deportista tamén merecedora desa selección galega, sen dúbida. Empate. Empate. Sí. Sí. É que eu vin que tocaron, que colleron as dúas, pero como soltou Lidia, pensei que... Sí. Temos un empate. Pero creo que se vai a celebrar primeiro a masculina, non? Temos un empate entre Lidia Boi e Laura Pose Pérez do cruzamento Arteixo. Arrancan agora os masculinos. Señala arriba da xunta. Saen rápido xa os deportistas. Que potencia, Sí. E queda outro do CNS, pois ahora non fixeron traballo de equipo, No. Porque tiñan a un do Umia, a Diego moi por detrás. Si, ahora non plantexaron ben a estrategia. No. Quedou fora, creo que é, Andrés Carballeda. E Andrés. Sí, Andrés Carballeda, gran nadador do Club Natación e Salvamento a Estrada. Con ese... dorsal 103. No, creo que era Nico Baños, Andrés Sí, era Nico Baños, sí. Andrés Era Nico Baños, sí, Andrés está aí na rúa 15. Teñen un parecido, sí que hai que decirlo, teñen un parecido. E o co gorro parecíanse bastante. Pero Andrés corre moito tamén, Andrés corre moito, gran nadador, Sí. Do mellorciño que hai por aí. Con ese récord galego no 50 arrastre. 32. Sí. Estratosférico. Ti faz 32, non? Uf, non o fajo, Facía o Rino naqueles tempos. Sí. Rino está aquí ao lado. Rubén Camaño. Rubén Camaño Verdes. Medalla de ouro, en donde? Primer récord do Supersoco sin saber enganchar. Eso ten mérito. Hai 25 anos. A costa do tempo, Rino. Impresionante. No. Bastante. Era menos de 3 minutos, valía ben. Sí. A ver, vamos a ver o desempate entre Lidia e... Dicíamos Gabri, entre Lidia, deportista do
Arteixo. Sí, Lidia é... A deportista do Arteixo, Laura Pose. Uf, pois... empatadísima outra vez. Colle Lidia. Oh! Escapouse e quedou atrás. Moi ben adiantada Lidia, metendo o corpo a baixada. Que bonito foi. Lidia pasouse, quedou atrás e queda fora nesta desempate. Laura Pose. Xa temos os deportistas masculinos. Esforzo extra aí Quedan para Lidia. 2, 4, 6, 8, 9 deportistas. A élite do salvamento galego xuvenil nas bandeiras. Tres do CNS. 3 do Sisca, Sí, 3 do Sisca. Ollo. Queda fora do Umia ahora. Kevin, Umia. Queda Diego. Queda fora deportista. Diego Dorsal Rodríguez. 32. Boa participación de Diego Diego Rodríguez neste campeonato. Martínez. Estivo peleando con Kevin, que non é cousa Sí. menor, con Kevin Payas. Un dos principais favoritos. Aí vemos a Diego Rodríguez. Escoitábamos que había algún problema con alguna deportista. Un corte, pero creemos que está igualmente, non? Está participando. Sí, esperemos que non sexa nada. Que non sexa nada. Bueno, vemos aí as femeninas, 10 rapazas femeninas que quedan na liña de saída a espera de quitar ese corda que limita os perda deportistas. 3 do Arteixo aínda, 2 do Vila García, unha do Sisca, unha do Laracha e unha do Club Acuático Umia. 2 do Laracha e 2 do Umia, que non vexo aquí que a xente. Perdón a Rino, que está aquí dándome xestos de 2 do Laracha. Temos a xente diante, non o vemos. Rino que tira pola casa. Tamén temos excusas para todo, é verdad. Sí. Bueno, ahora... En cambio moi ben Lidia ahora, Sí, máis rápido ahora, sí. Antes pasaría algo. Nada, aquí o problema que tes sempre, Gabri, por moi boas 15 bandeiras que fagas, se nunha tes unha salida un pouco máis tal, estás fora. Ahora queda fora o dorsal 123, non? Sí, 123, 125. 125, perdón, Cata. 125. Catarina Area. Tamén moi boa participación, deportista do Vila García neste campeonato. Bueno, vai quedando menos nesta categoría juvenil. Só quedan 8 socorristas, man arriba. Saída. Isto xa é ahora igualadísimo, Sí. Este hora por centésima queda alguén do CNS, queda Andrés. Rapidísimos. Andrés fora. Andrés, agora sí, Andrés Carballeda. Ahora Andrés plus marquista galego. Gabri, Dorsal ahora 103. digo, son saídas de milímetro agora, ahora calquera mínima cuestión mínimo... Calquera erro, senténciate a derrota. Totalmente. Bueno, siguen as categoría juvenil femenina. 3, 6, 7. Mantéñense 2 do Laracha. Son Gabriela Paulos e Iria Barreiro. 3 todavía, do Salvar, ollo con esos puntos, ollo con esos puntos. Polo Sisca queda Raquel, ¿no? Raquel Suárez, dorsal número 12, pero adiante. Adiante todas. Fíxate como a deportista dorsal. Quedou fora Gabriela Paulos. Sí. Decía, fíxate como unha das deportistas do Salvar, que iba moi sobrada, iba mirando, buscando que as compañeras tiveran bandeira. Pues vemos aí, dorsal 52, Gabriela que queda fora dese... Ahora sí, enséñanos o dorsal. Deportista do Club Sal. Bueno, pois ahora sí que estamos tendo unha comunicación perfecta co equipo de árbitros, así dá gusto, así
ainda cometeremos erros, pero xa moitos menos. Sí. Gabri. Fíxate que salida, que espectacular, sí. Buah, todo o mundo queda fora. Aí o deportista do Sisca, Brais. Vai ser Brais pensado, gañador do Ocean Xuvenil masculino, que quedaría fora. Xa chegou longe tamén Brais, aquí. Sí, moi bo campeonato. No, corre moito, pero... Bo campeonato, boa tempada do deportista Carballés. Catalán. Sí. Ganai... Sí, con... Catalán Carballés. Carballés catalán. Falando, me encanta, porque outro día estaba falando coa nai, falaba en catalán. Sí. Afincados en Carballo, creo que eles naceron en Carballo xa, non? Sí. Bueno, pois... Brais, seguinte cita a Castellón. 15 de xullo. Quedan 6. Estarán igual que algunha destas deportistas que corren agora nesta final. Rapidísima a deportista do Salvar. Sí. E unha das súas compañeras que queda fora. Dorsal 82. Alba Viñas Morís. Alba Viña. Sí. Eliminada, bueno. Irmán de Martín Viña, do gran deportista junior. Coméntanos, Lino, que se lleve a todo el mundo bastante canso. Sí. Normal, Un campeonato de día y medio. Uy, encontronazo aí entre Luis Negreira e Deportivo do Sal. Aí pasaron cousas, Aí pasaron cousas. Vamos a ver, quedou eliminado o deportista do Arteixo. Sí. Do Sal minuto 85. Brais García Pampín. Sí. Aí xa pasaron, como di outro, cousiñas. Sí. Sétimo nesta prova de bandeiras. Non queda nada, Rubén. No. Non queda nada para saberse veredicto final. Tamén quedan 7 na categoría feminina. Ahora quere vir un poquinho de aire, quere enfriar un poquinho esta xornada. Ao contrario que esta mañá, que esta mañá. Ao contrario que onte, que pola mañá tiñamos mal tempo, pola tarde bo. Eso xe pola tarde acompaña estes deportistas alevíns. Moi rápida ahora Lidia, por exemplo, Sí. E vai pelear, queda Zoila, sen bandeira, Zoila acabar con Lumia. Boa participación tamén. Son número 71. Deportista fincada en barro. Moi bo campeonato tamén. E quedan... masculinos quedan 5. Llevan a bandeira de ventaxa as femeninas. Quedaba el sexto, deportista Brais. Kevin, Noah, Luis, Iker e Roy. Sí. Dous dos Isca. Así xa comunicación entre eles. Sí, entendo que sí, non? Vimos aí a Noah falando con comunicacións. A Kevin e vamos arriba. Sí, mira como se... Qué rápidos os deportistas. CNS, arriba esa bandeira. Te queda Noah fora. Quintela. Noah queda fora desta final. Creo que buscaba por aí abaixo esa bandeira. Sí, aí pasou de todo. Bueno. Noah Quintela do Sal 21 do Club Sisca. Noah que quería aspirar un pouco máis. Está lesionado. Sí. Ademais xa andaba, estivo aí en Berro cunha lesión de nocello. Cando xa están preparadas as 6 últimas rapazas nesta final juvenil feminina, aínda quedan as junior. Pero de momento vemos xa moi rápida deportista do Salvar, adiantada nestas últimas carreiras. Imos aló. Decídese a sexta posición. Sigue saindo moi rápida Lidia, Sí, moi rápida Lidia, moi rápida Iria. Vai de menos a máis, sí. Sí, Quedou fora Vila García. Deportista Vila García. Vamos a ver quen é.
Dorsal 130, enseñamos aí Irene González Diosdado. Irene. Bueno, que tivo Ano unha 2009 do Club Salvamento Vila García. participación antes brutal Sí. en Ocean, En todo de Ocean. Moi boa participación da deportista de Vila García. Imos con estas últimas 4 bandeiras, 3 bandeiras. Mira, Estrada por fora. Sí. Vanse Forte. cruzar, van a conseguilo. Moi rápidos. Moi ben. Moi ben estes deportistas da Estrada. E que ambientazo hai aí, Iker Roy Iker xunto con Kevin do Club Salvamento Socorrismo Carballo. El Luis queda queda cuarto. fora on Laraches, Luis Negreira Mariño. Espectacular. O sea, 53 este deportista da Laracha. Gran protagonista tamén na piscina. Vemos en cámara aí xa aos público animando nesa bancada. E só quedan 5, Rubén. Sí. Raquel Suárez está agora pola pista de abaixo, dúas do Arteixo, que entendo que van a pensar en axudarse unha a outra. Lidia pola parte de arriba, Iria tamén aí no medio. Vamos a ver, porque esta é unha serie, sí, está un poquinho, sí. Adiantada agora esa deportista. Hai que dar fora Raquel, ¿no? Raquel fora, adiantada si van Iria e Lidia. Raquel Suárez Puga, deportista juvenil do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, dorsal número 12. Bueno, era xa as medallas. Temos aquí a medalla de bronce. A medalla de bronce en xogo. En terreo de medallas. Eu creo que Roy ten un puntiño máis, que Sí. Kevin e que Iker. Roy é parte superior da pantalla. Está demostrando que ten un puntiño máis, pero aquí cada salida é importantísima. Sí, rapidísimo. Ahora sale todos deportistas. Kevin. Saiu moi ben Kevin. E queda Fora. terceiro Iker. Fora Iker. Bronce para Iker en todo caso. Moi ben. González bronce. Parabéns. Vouche decir que foi a mellor saída de Kevin e todas, Sí, a sí, mellor sí, que sí, tivo sí. hasta o momento. É necesaria, ademais. Sí, Justo moi esta. necesaria. Sí, señor. Intentará repetila nesta final. Kevin, de menos a máis tamén Kevin, non? Sí. Nestas series, Sal rapidísimo. número 8. Sí. O de Sofán. De Sofán. Sofán Carballo. Que lugar ese. Que bonito lugar. Estamos invitados a festa de Sofán. Sofán calidade. Sí. Sí, se non recordo mal, a primeira quincena de agosto. Apúntenme. Festa de Sofán. Churrasco. Churrasco. Panorama para ir de noia. Bueno. Eu estou apuntado a dar Se festas queres de Sofán. Se queres algo aquí o cartel xa, Home, pero telo aí. Sí, teño por aquí. Pero Sofán é unha aldea importante. Sofán hai cartos. Sofán hai varios. Vamos alá. Seguimos ca final femenina. Atención, agora vai quedar unha sin medalla. Dúas do Salvar. Unha do Umia. Unha do Laracha. Vamos a ver. Sí. Quen queda cuarta? Xarán pola... Quen queda fora das medallas? Ollo deportista do Salvar, como se cruza. Pois cruzouse contra a compañeira, non? Sí. Non se deu conta. Fixo unha mala estrategia, non se deu conta. Fora. Non sei onde está Borja ahora, pero non debe estar contento con isto porque non lle Deportista saliu. número 95, dorsal 95, no outra que Ariana Riobó Roca, irmán do xa mítico Joel Riobó, que veremos aí na categoría junior, preparado aí xa na carpa. Pois Gabri, E aí está o de Sofán e o da Estrada. Xusto o que non se debe facer, pero eu entendo que non se deu conta da deportista do Salvar. Nese cruce intentou xusto axudarlle, pero literalmente apartou na da bandeira. Bandeira que colleu Iria, e tamén aproveitou Lidia para coller outra. Bueno, quen gana isto? Se Kevin sae como antes, ten posibilidades. Se non, Roy é moi superior. Moi rápido. Sí. Tampouco moi non sei, pero todo depende da salida de Kevin do Sisca para poder pelear. Están...
Rapidísimos os dos deportistas, vamos a ver. ¡Botadísima! La colleu Roy, grande. ¡Qué pena! Grande. Roy colle esa bandeira, campeón galego xuvenil. Acuden os seus compañeiros. Abrazo aí señor. entre o estradense e o de Sofán Carballo. Tiraron os dous e ninguén colleu a bandeira. No. Quedou atrás. Sí. Espectacular, que final, Por certo, Kevin moi ben, Kevin botou o corpo. Sí, moi ben ese corpo. Kevin meteu o corpo, pero Roy é certo que saliu moi ben outra vez. Corre moitísimo, Sí, vamos a ter que cerrar a ventana, que está entrando un pouco de aire, ¿no? Vamos a cerrar a ventana. Pechamos la xanela. Pechamos la xanela. Ahí estamos, ahora sí que estamos ben, Ahora sí que estamos ben. Solo nos falta que nos chegue a invitación formal para Sofán. Sí. Para as festas de Sofán, quero ir. Falaremos aí con Por certo, Kevin, que está estábamos vendo, mentras, perdoa, que Iria quedou fora de xogo na metade. Tivo aí un pequeno contornazo con Lidia, non? Nada ilegal, por suposto, pero Iria na metade pois non seguiu correndo. Lidia meteu o corpo. Lidia tamén leva moitos anos nisto. Ten un ano máis que Iria. En todo caso, medalla de bronce para Iria. Bravísimo tamén, Ben, Salara Chesa. Pois moi ben. Entendo que vai a ser a final femenina, pero xa empezan os junior masculinos. Así que se queres, Gabri, imos comentando quen está por aí. Sí, vamos a ir comentando este junior masculino nesta Serie 1. Participarán Jaime Reino Rodrigo, inclusivamente o socorrismo Carballo, Mateo García, pero cosiña están mezclados. Están mezclados, non? Sí, de novo non debemos ter as series actualizadas. Bueno, pois nada. Bueno, non hai problema. Fais o que se pode. Sí. Non sei se vai ser a primeira final femenina, non? Creo que sí. Creo que vai ser a Non primeira sei se será esta xa final, Sí, están esperando a final femenina, sí. Pero os deportistas junior non sei se estarán xa na final. Porque vexo moitos deportistas. Sí, é final, sí. Sí, é final. Se arrancan desde a final. Está dorsal 91 e Jimena. Dorsal 91, verdade? Sí. Jimena e Lidia. Lidia, Jimena. Pelexa pola medalla de ouro. A D'Arteixo e a de Caldas. Pelín superior a D'Arteixo. A priori, pero hai que facelo, hai que sair. E hai que correr moito. Lidia que creo que non sabe por seu lado bo. No, correcto, non sabe por lado bo. Ui, que pasou aí? Que pasou aí nunha final? Foi Lidia. A ver. Eu non o teño claro, Rubén. Sí, pois foi Lidia. Que de todos modos, aínda que subcampiona galega. Sí, subcampiona galega, dorsal. Foi moi pouca cousa, porque non detectamos aquí. Sí, 29 do Club Acuático Umia. Bravo, subcampiona gran galega. Campeonato. Por certo, Jimena, campeona galega. Sí. Pois espectacular. Vamos xa ca categoría junior. Temos xa preparados os deportistas da categoría junior, tanto junior feminina como masculina. Xa veremos quen comeza. Xa temos unha gran rivalidade entre estes deportistas xa algo máis maiores. Recordamos deportistas nacidos entre o ano 2006 e 2007, xa preparados os rapaces. Junior masculino son un total de 16 competidores. 16 competidores que loitarán por acadar a mellor posición, maiores puntos para o equipo. E xa se colocan aí, manda xunto arriba. E vamos ver, saída fuertísima do deportista do Sisca, tamén do Arteixo pola parte inferior da pantalla. Vamos ver quen queda fora desta final. Non sei con que me parece un deportista do Umia. Sí, o deportista do Umia dorsal 36.
Dorsal 36, Hugo Loureiro Varela, Club Acuático Umia. Imos agora ca final junior feminina. Quitamos esa corda, que recordamos, ten que ter todas as deportistas os pés a mínima distancia. Xa preparadas, recordamos, pés en percha. Adxunto que de novo levanta a man arriba. Vamos aló, cabeza abaixo. Arriba. Vamos a estas deportistas moi rápida, deportista do Club Sisca. Paula Amado moi rápida, bandeiras, quedan dúas bandeiras. Quedan dúas. Dúas bandeiras. Correde. Rápidas, deportistas que chocan. Que foi isto? Que quiso ser isto? Sí. Vamos a ver. Non colleu bandeira. Ahora precisamos a axuda de novo de Rino, Sí. A deportista do Club Sisca, Sara Padín, que queda fora desta final. Xa se colocan aí os masculinos de novo, unha bandeira menos, para saber e coñecer o novo campeón galego de bandeiras. Junior masculino. Recordamos, última proba desta mañá. Que quedou eliminada aquí. Estaba facendo outra Quedou cousa. eliminada Carla Padín, do Club Sisca. Perfecto. Esta junior feminina. Ok, do adxunto. De novo. Cabeza abaixo. Va rapidamente. Que rápido os deportistas do Sisca. Arriscando un pouquiño, o deportista do CNS Estrada que consegue a bandeira. A ver quen quedou sen bandeira. Árbitro chamando polo sen bandeira. O deportista do Sisca do Umia. Este é Mateo. Mateo García Lagares, dorsal 33, do Club Acuático Umia. Gran campeonato tamén. Sí, moi ben, Mateo, mellorou moitísimo. Rápidas estas deportistas. Vemos esa toma. A pé de praia. Quen quedou agora? Que Unha pasou do aí? Arteixo, non creo. Imos ver. A deportista do Joana Fernández. Joana. Deportista do Club Salvamento Arteixo. Gabri, aquí siguen sumando puntos, deixando de sumar puntos, tanto Salvar como Sisca. Sí. Está a cousa literalmente ardendo. Temos aí unha filtración agora de que o campeonato está en moi poucos puntos. Así que esta é a última prova, Gabri. Sí. Moito ollo ao que fagan todos e todos, por suposto, Moita como sempre, pero importancia. ao Salvar e ao Sisca ese gorro negro, Sí. ese gorro vermello, moito ollo, porque se están xogando todo un campeonato galego. Campeonato galego juvenil e junior. Nesta ocasión os junior rematan o campeonato e saen xa estes deportistas fuertes, deportistas do Sisca e do Salvar. Queda Uf, fora encontronazo aí co deportista do CNS. CNS, non creo, sí. Sí. Quedou fora o dorsal 102, Francisco González Carballal, deportista 2007. Pois un menos para esta final. Xa continuamos ca final femenina, junior femenina, a última prova, recorden, pero non se vayan porque despois veremos esa entrega de trofeos e saberemos tamén quen é o mellor club galego. Dous clubs peleando punto a punto, o Vila García un poquinho atrás, pero tamén facendo un gran campeonato. Veremos
quen se leva este campeonato galego, Gabri? Non me digas que apostarías polo Sisca, porque non te creo. Sí. Non sei, xa queda fora deportista do Club Salvamento Arteixo. Sí. Marcha sin ensinarnos o dorsal. Non pasa nada. Ahora vemos Andrea Díaz. Andrea Díaz Paredes, 70. Ollo, outro eliminado Salvar, Sí. Puntiños aí. Colfe. Para Carballo. Cada vez que es un eliminado Salvar, respiras. Puf, un aí pouco, dá non? Sí. Vamos a ver, porque en a categoría masculina hai un montón de socorristas do Salvar. Tamén un 3 mínimo estou vendo do Sisca. Sí. Pero 5 do Salvar. Sí. Ollo, Ollo, porque o campeonato galego non está decidido. Non hai nada sentenciado. Isto vaise decidir nestas últimas series. Ok, de Manu Amado, árbitro da Federación Galega. E saen xa estes deportistas. E queda fora deportista do Sada. Fora ese deportista do Sada. Seguimos agora cas femininas. Corrixindo aí Vero, adxunto os pés da deportista do Club Salvamento Sada. Sergio era Sergio Castelo eliminado. ¿Qué está pasando aí? Sí, hai unha liña aí un pouco complexa agora. E por certo que decíamos antes, nin rastro de Manoliño, marchou. No. Bueno, que lle vaya ben, que nos vexamos outro fin de semana, pero que non sexa este, non? Este non vai ser que ahora sí que marchou. Que a marea baixa arranca para outros lugares, a tarde os peques tranquis porque non vai estar. Nin se lle espera. No. Saída ahora das junior femininas. Vai quedar eliminada outra do Arteixo, non? Pois quedalle unha bandeira. Quen quedou? Quen quedou? A deportista do Sisca, que queda fora desta final. Pero, quen era? Sara Padín. Sara, pois ollo que estás respirando, Sara Padín, Sara Padín. Irmá de Carla, tamén foi participante desta final. Xa colocados os deportistas masculinos. 2, 4, 6, 8, 10, 12 deportistas masculinos. Rápidos. Moito movimento, agora sí. Agora quedou alguén do Arteixo, non? Eu creo que aí tamén entre deportistas do Arteixo se chegaron a molestar un pouco entre eles, non? Creo que 67. Sí? Creo que sí. Tes boa vista, así é todo. Vista. Martín Viña. Dios chacoide. Grande. Grande Martín Viña. Un grande tamén, Sí. Bueno, continúa esta final junior, recorden, a última proba deste campeonato galego. Deste grandísimo campeonato galego que disfrutamos aquí durante día e medio no Ézaro. Espectacular. Nivel impresionante. Carta a todo o mundo, ao resto de clubes e deportistas do Estado. Ollo como están os galegos e as galegas, xuvenís e junior, Gabri. Sí. Vaya carta de presentación, levamos para Castellón, Sí, olliño a ese campeonato de España do mes que ven dos deportistas galegos. Que rápido sae Paula sempre, sí.
Que rápido que voa. Sí, ollo que queda unha bandeira, atrapa a do CNS. Queda fora alguendo. Queda fora Arteixo. Agora sí creo Antía Francos do Salvamento Arteixo. Sal número 42. No, 42 non. 72. Ensinos aí Antía Francos Calvo, deportista do Club Salvamento Arteixo. Bueno, pois xa van quedando menos. Estive fixando na saída de Paula Amado. Saída rapidísima, xiro de rodilla. Que hai dúas formas de sair, non, Gabri? Sí, eu creo que sí. Básicamente. Dúas principales, sí. Básicamente. Hasta ahora contamos, siga masculina, queda fora alguén do Sisca, Jaime Reino Rodríguez, fora desta final, junior masculina. O deportista do Sisca, que resta puntos. 4, 5 Salvar, 2 do Sisca, 2 do Umia e 1 do Sasa nesta final. Junior masculina. Agora preparadas xa as deportistas do Club Sisca. Do Club Sisca de bandeiras junior feminino. Adiante, rápidas nesta final. Ollo, queda unha bandeira. Sasa Estrada, vai ser do Sasa. Eliminada a deportista do CNS. Sí, señor. Aquí seguimos, ás 2 da tarde. Este CNS dorsal 115. Grazas ao noso cámara, que nos podemos enterar dos dorsais. Uxía Tubío Cadaval. Uxía eliminada. 2008, Club Natación Salvamento Estrada. Bueno, Rubén Ponce, interesante. Sí, o. Tanto rapaces como as rapazas. Estes juniors, a élite galega das bandeiras junior. 10 deportistas, xa temos o top 10. Aí sobre a area do Ézaro, Concello de Dumbría. Está vindo unha nubeciña destas así que ven de vez en cando. Sí. Pero... Mientras non chova. Non, creo que eso está descartado tanto hoxe como mañá. Sí. Así que recorden, Campeonato Alevín ás 4 da tarde. Rápidos. Moi rápidos. O Sisca queda... Que fora o deportista do Club Sasa. Sada, non? Sí. Este Club Sasa queda fora desta final. Pablo Polanco. Sí, ahora ya confirmamos. Ahora ya confirmamos a todos ustedes. Sal número 57. Mientras sigue a final femenina. Pablo Polanco, 57. E ollo que esa bandeira pode valer un campeonato, non acabas de vela. Foron deportistas do Arteixo e do Sisca, levou no Arteixo e quedou fora. Neste caso Andrea Iris. Pois... Son número 13 do Club Sisca. Parece que estamos de broma, pero que repetimos. A mañán estaban a distancia de 2 puntos. Sí. Que esta bandeira, por exemplo. Tendo en Sí, conta que decíamos antes, que eu creo, sen ver os resultados a fondo, que Ocean se leulle un poquinho mellor ao Sisca que o Arteixo. Sí. Pero un poquinho mellor significa igual ter 15-20 puntos de ventaxa, non máis. Xa, está a cousa aí, sí. Estás preocupado, Gabri, que me echa cara ahora. Puñeste serio. Bueno, quedan na masculina a disfrutar. Sí, quedan 4 do Arteixo, 2 do Sisca e 2 do Umia. Un máis que non estou vendo aquí, que non vexo abaixo de todo, que é outro do Arteixo, lá na parte de arriba, non? Pois
5 do Arteixo nesta 5 final. do Arteixo. 5 do Arteixo. Entraron primeiros 2 do Sisca, 2 do Umia. Rápidos. Ahora quedouse un pouco clavado Mesejo, non? Sí. Vino, quedouse, pero bueno, é rapidísimo igualmente. Queda fora o deportista do Umia. Abel González. Abel González. Fixeime en Pedro Mesejo, non sei que lle pasou, pero quedouse saiu como... mal, sí. Quedouse clavadísimo, non? Sí. Abel González Carballo, 2:37 do Club Acuático Umia. Tamén moi bo campeonato. Sí, Abel sempre esforzándose moitísimo, entrenando moitísimo. Seguimos ca categoría femenina, junior femenina. Sigue dominando Paula Amado en esa parte superior. Peli máis rápida que o resto de competidoras. E ahora queda... Queda fora deportista do Salvar. Sí. Sal número 92. Sara Fernández Botana. Sara Fernández Botana. Pois os árbitros recordaban agora que as bandeiras hai que collelas, non se poden quitar a ninguén cando a ten, verdad? Sí. Non se poden quitar a ninguén cando a ten claramente. Sí, cando ten na man. Non se poden roubar, para Non se decirlo poden así, quitar, sí. decirlo para que todo o mundo entenda. Bueno, Quintela Junior, Pedro Mesejo Bolosisca teñen un papel complicado, tanto como Miguel Sánchez Montaña do Umia, no medio de tanta xente do Arteixo. 5, Nico Blanco, Martín Mañana, Nico Rodríguez, Tani Canedo e Joel Riobó do Arteixo, mi madriña. Hai tempo que non vía unha final con tanta xente dun equipo, espectacular. A ver a saída de Pedro Mesejo, sobre o papel principal favorito, pero sobre o papel nesa pista central, o do Sisca. Antes costoulle, pasoulle algo raro, quedouse. Ahora moito mellor xa. Sí, moito mellor. Ollo, que se abre aí un espazo. Sí. Uf, ahora xa vemos claramente. Sí, traballo de equipo, Dos equipos, táctica foron de equipo. a por Pedro, non? Sí. Do Salvar, foi a por Pedro, digamos, dicindo ben, foi para que quedara sin bandeira, pero quedou foi outro do Arteixo. Fora o deportista do Club Acuático Umia. No, creo que Arteixo, non? No, creo que Arteixo. O Arteixo? Sí. Ah, sí, perdón. Sí, quedou un do Arteixo, aí decimos quen é. Deportista do Arteixo. Mentre vamos xa co final femenina. Saen rápidas. Martín Mañana era eliminado antes. Agora, moi ben, esta serie moi limpa, cada unha pola súa bandeira. Sí, quedou fora deportista do Vila García. Sí. Deportista Xulia. 133. Correcto, Xulia Alcalde. Xulia Alcalde tamén. Pois aquí remata a participación da Vila Garciana nun gran campeonato tamén para o seu equipo, para todas e todos eles, decíamos. Pois vamos a ver, vamos a continuar vendo esta final masculina na que sigue habendo 7 deportistas. 4 do Arteixo, 2 do Sisca e 1 do Umia. Imos ver, Ahora sí que Gabri, calquer detalle mínimo, déixate fora. Sí. Unha mala saída. Un tropezón. Ya sabe moi rápido de novo Sisca e Pedro. Sí. Queda alguén do Arteixo tamén. Pois se o Sisca mantén esas saídas, tanto Sambu como Pedro, pois van a plantar cara, Dorsal número 73. Daniel Canedo Martínez. Dani Canedo decía que si manteñen esas saídas os do Sisca van a plantar cara ata o final,
Van a plantar cara ao final. Pedro é rápido, actual eles- subcampeón de España, decíamos, non? Pedro Mesejo, de Junior. Ou ganou ano pasado. Campeón de España. Campeón de Sí. España, non? En Coruña. Campeón de España Pois Norzán. onte igual deixamos o campeón. Onte igual deixamos o campeón. Onte deixamos o campeón. Van Pero todo tarde. en Spring. Ah, en Spring. Sí, Vale, sí. vale. Se non botan de Carballo xa, Xa me encargo eu de que te boten de Carballo e que non che permitan ir a Sofán. Eso no. Ahora queda Antía, ¿eh? Antía, sígame, como estou. Ariadna. Eso. 74. Ariadna García Fernández. Ari García. Bueno, quedan dúas do Sisca e só unha do Arteixo na categoría femenina. Esos son puntos tamén, dúas do CNS, unha do Sada e na masculina. Faltan os dos do Sisca que veñen de falar agora, de ter esa charla técnica rápida con David Orjeira. Interesante Tamén é esa. psicología isto, non? Están Sí. todos colocados aí, estos veñen ao seu ritmo, marcan eles o ritmo. Sí, señor. Que pode haber confusión aí. De rúas. Hai algo está pasando, están falando con Vero. Samu que parece que ten a calle 14. Non sei que está pasando. Pero Vero está dicindo que lle toca a Samu por fora. Pois Samu e Pedro por fora, Pero porque chegaron últimos, pode ser por iso? Non, comente. No, eu creo que se No, está sorte... se confundiron Ah, da calle. Samu creo que pensaba que tiña a calle 14. vale. Samu está como enfadado hoxe, non? Sí. Está como... O dorsal número 1, Sí, Sí. señor. Samuel Quinteras Alcines. Bueno, pois por fora os do Sisca. No medios do Arteixo tamén continúa Migui do Umia. Imos ver esa saída, Son 6 deportistas. Final junior masculina. Saen rápidos estes deportistas. Pe, bandeira. pois quedou fora outro do Arteixo que pelexa fortísima con Samu. Sí, aí... Sí, aí hubo contacto. Aí hubo contacto, evidentemente, pero contacto pode haber sempre que, pois, Non se parece. Sí, non pasa nada. Rino di que non pode haber tanto, pero sí, home, un poquinho sí. Bravo, aplauso aí que leva tamén o... Que leva o deportista do Arteixo, agora lle contamos quen era, que quedamos aquí mirando... Eu creo que 75. Nicolás Blanco. Bueno, pero pelexadísimo, Saen estas últimas 6 deportistas. Apuradísimo quedou o CNS. Sí. Sacou esa bandeira por nada, o Sisca. Sexta posición galega para o CNS. Dorsal 111, 111, Arancha Santas Lobato. Pois atende Gabi, esa bandeira pode valer moito. Sí. Que colleu no último segunda deportista do Sisca, pode valer moitísimo. Andrea Lamas, Sí, do Sisca, non? Andrea Lamas. Pois iso pode valer moito. Vamos a ver agora a categoría masculina. Sigue falando Vero con Samu. Non sei que pode estar pasando, pero... 11 ou 14? Que? Pero fala polo micro, Rino, que non te entendemos. Poño o micro aí. Que pasa? Que o número 11 ou 14... Parece ser que a bandeira co número 11 e co número 14 que teñen un parecido razonable e que se confunden os deportistas. Ah, vale. A bandeira. Ah, vale. É a bandeira que se sortea. Vale. Vale, ese é o problema. Ese é o problema que estaba vendo. Volve a falar ahora de novo Verónica, ahora con Pedro. Vale. Bueno, non estaría mal que tiveramos aí o micro aí estaría genial, Sí, con sí, Vero, sí, cos sí. árbitros.
Así como na... Bueno, igual teríamos que cortar algo, igual teríamos que cortar algunha cousa aí, pero... Vale, fai ahora na liga esta de fútbol, na Kings League. Sí, que os árbitros teñen un micro, sabes o que falan, as delegacións. Sí, pois aquí non estaría mal porque así, por suposto que nos enteraríamos xa literalmente de todo o que está pasando, do bo e do malo. Pero creo que non dirían de todos os árbitros, No. Bueno, últimas 5 bandeiras, categoría junior masculina. Sí. Ya saben. Doumi vai quedar fora, penso. Sí, Migui. Bueno, boa posición para Migui, bravo. Migui Sánchez. Doumia. E quedan 5 deportistas femininas. Celia Dosada, Irene do Vila García, Duas do Sisca Paula e Andrea, e tamén polo salvar Uxía. Rápidamente a reportera do Sisca, queda fora a deportista do Club Sasa. Abrazo aí, grande deportividade, recordamos para... Quedou fora, perdón, que estaba vendo... Sí, a deportista do Sasa, dorsal número 55. Celia, non? Celia García Boquete. Estou vendo que a aldea deportista do Salvar... Penso que dorsal 68, non? A do... No, quedou fora do Salvar. No. Ah, non, está aí, vale. 68. 68, non, entón, sí, é Uxía. Sí, Uxía Regueira. Vale. Pois, ahora vemos iso, pero, por certo, volven a Eurodouro do Sisca, van a falar con David, volven, botan o seu tempo, non teñen presa, aínda que creo que Vero sí que ten un pouco de presa porque está mirando con cara de poñede boxá. Moitísima xente agora, Sí. Bueno, dorsal 86, dorsal 78, perdón, dorsal 86, que é Nico Rodríguez, Joel Riobó. Joel Riobó e Pedro Musejo. Co vosso permiso vou me erguer, vou poñer en pé. Porque estás nervioso. Sí. Mi madriña. Dous do Salvar, dous do Sisca. Cántame isto, Gabriel, cántame ti. Moi de tensión. Arranca xa rápido os deportistas do Sisca. Ollo por arriba. Quedou sin bandeira o deportista do Club Salvamento Arteixo. Dous deportistas do Club Sisca deste podium, Samuel e Pedro e Joel Riobó. Joel, como sabe poñer o corpo Samuel, Non tivo a mellor saída ahora, pero volveu o presi do Sisca. Perfecto, está ben, estamos todos ben, entón. Estamos todos. Está como sempre cerca da grada, o presi do Sisca, sempre. Un grande puñal. Decía, sí, pues... Samu sabe poñer corpo, Samu pelea hasta o final. E agora vamos ca categoría femenina. Quedan 4, unha vai quedar sin medalla. En pé, igualmente, arriba, vemos que tamén se agrupan en parexas. Queda fora a deportista do Club Sisca. No, do CNS, non? No, o Sisca. Do Club Sisca, Andrea Lamas, tivo unha mala saída. Pasoulle factura e non foi capaz de coller esta bandeira. Cuarta posición igualmente para a deportista Carballesa. Pequeniña pausa. Antes, bueno, pequena pausa porque os do Sisca marchan para lá e nada máis. Esta é parte do xogo. Estamos vendo a Paula Amado, pero compañeros, se queredes poñer a cámara a cara ao Sisca, cara aos deportistas que están alá onde a carpa verde, fixádevos. Bueno, estamos vendo aí esta parte do campeonato, pero é moi curioso porque tanto Samu como Pedro marchan, fan o seu, non teñen presa, falan con David e volven, Neste caso Nico do Salvar xa está preparándose, pero eles non teñen presa ninguna. Isto evidentemente, está pensado, non? Isto, lóxicamente. Isto non é cuestión de
que víamos antes, dúas parexas, Joel Ríobo xunto con Pedro, loitando por unha bandeira, igualmente Samuel e o deportista que acaba de sair do Salvar. Por certo, o xesto que lle fixo dando David como López é ida por el. Ida por el, no, literalmente. Sí. E como lle toque no medio, xa che digo eu que se toca lle no medio o dorsal 77... Tería máis ventaxa os deportistas do Sisca se Joel estivera na calle máis lateral. Joel corre Pero a ver. Joel corre moito. Que tensión. Aquí pode estarse xogando todo un campeonato galego. Todo un campeonato galego en estas bandeiras, así como nas junior femininas. Imos ver Samu, Joel, Pedro, Sisca, Arteixo, Sisca. Uf, preparado xa para sair. Tensión, rápido estes deportistas. Van a encerralo, encérrano. Sí, señor. Encérrano. Pois, traballo feito. Traballo feito para os deportistas do club Sisca. Sí, señor. Moi ben os dous. Pero moi ben feito porque agora sí que non houve ningún, o sea, contacto, houve simplemente corpo. Sí. Non puido facer nada Joel. Parabéns aos deportistas do club Sisca. Sí, señor. Pedro Samuel, igualmente para Joel Riobó, terceiro clasificado nesta Bandeiras na Praia. Sí, estaba, Joel tiña unha molestia, ainda así deuno todo, esperamos que poida estar tamén en Castellón. Bueno, vamos a la final femenina. Vai Tres arrancar, bandeiras. salir, salvar Sisca Estrada. Arranca rápidas as deportistas, un poquinho atrasada. Aí houve de todo. Aí houve de todo, pero eu creo que hai un problema ca saída. Eu acabo de ver que houve un problema ca saída. Están falando os árbitros, espérate. Non van a decir nada, no. Pero... Tiñan xa deportivo CNS, pero non. Dixeron, esperade. Sí, quedou fora deportista CNS, non? Pero ollo con esa salida porque aí pasaron cousas. Está aí xa protestando Enrique Desempate. Ramilo na bancada. Ollo que xa vai xa Por qué? falar cos árbitros, a ver que pasou aí. Desempate. Están falando os árbitros, Desempate, Parece un desempate. Non sei por qué. Bueno, vai aí tamén Ramilo, Sí. Ramilo vai a presionar. Ramilo presiona. Ramilo fala, Ramilo... Isto é bonito do deporte. Cada un pelexa polo seu. Ramilo está dicindo, home, vamos a ver, botácheme fora. Sequeiro está dicindo, pode ver a repetición. Sequeiro vai vir a ver a repetición. Sequeiro vai vir. Perfecto. Van a revisar o streaming da final de chicas e eu creo que van a ter bastante que revisar. Sí. Sí, señor. Ponlo aí, Gabriel, prepárallo. Prepárallo, porque aí ven Sequeiro correndo. Bueno, mentras... A final da categoría masculina, a última bandeira. Precisan o VAR. Hai que ter cuidado tamén, van a comprobar o VAR agora, sobre todo ca saída tamén. E nos mentras aquí vamos a ver a final masculina. Pedro Mesejo, Samu Quintela, Pedro Mesejo, Sisca. Imos ver quen dos dous gaña esa medalla de ouro. Duelo entre amigos, duelo entre compañeiros. Vamos a ver. Última bandeira desta categoría junior, última proba desta categoría junior masculina. Xa sae moi rápido Pedro, intenta pelear Samu, pero gaña Pedro bandeira, Pedro campeón galego. Campeón galego, Pedro Mesejo Sí, Martínez. Que vos son os dous, Pedro, Samu, bravísimo. E agora vamos a revisar, están os árbitros revisando.
Están revisando os árbitros tanto os enganches tamén como eu creo que tiñan que revisar tamén a saída, porque na saída creo que pasou algo máis que algo máis que tal. Ven agora tamén Vero a revisar ese VAR, porque dicíamos antes que tanto a saída como ese enganche entre as deportistas do Salvar e do CNS pois pode ser constitutivo de algo máis. Aí queren revisalo. Mentras vemos como está a grada cando son as 2:20 da tarde, e só queda esas dúas bandeiras para rematar este campeonato e, por suposto, a entrega de medallas. Aí vemos ese ambiente que hai no Ézaro, ese ambientazo que hai no esta praia do Ézaro, aquí no Concello de Dumbría. Están decidindo o equipo arbitral. Tiñan que revisar, van a ver tamén cas compañeras de montaxe, cas compañeras e compañeiros de montaxe. Están todos mirando para nós. A cuestión é que é complicado complicado de ver, sobre todo tamén a saída, porque tamén entón nós estamos aquí en directo, pero houve de todo, houve de todo nesa serie. Ahora vai xa Verónica, creo que con a decisión tomada. Está todo o mundo mirando para aquí, para arriba. Estamos aquí. Xa baixan agora. Bueno, eu creo que momento de tensión. De tensión, non? Porque non sabes o que vai pasar. Momento de pedir o VAR. Sí. O VAR tamén teníamos que pedir nós un pouco de Gabri, que nos ven agora un pouco. Ahora imos tamén a darlle un pouco de gasto aquí a esta xente, non? Sí. De Dumbría. Volve Vero, todo o mundo mira para Vero. Que momento complicado, todo o mundo mirando para Vero aí. Vai a falar co resto de árbitros. Isto non pasa habitualmente, pero non é fácil. Mira, Gabi, están te saludando aí. Saúda aí. Milla aí, hola a todos. Pero víamos no vídeo que, claro, a deportista era confuso o vídeo porque a deportista do Sisca metíase diante do plano. Vale. As dúas pasaban por detrás dela. Sí que se veía por aí algunha man, algo confusa, pero igual sí que sacaron un veredicto final. Sí, eu entendo que sí. Non sei aí os árbitros que decisión van a tomar. Dende logo, Verónica non nos dixo nada. No, intentamos sacar algo de información aquí. Terán que consultar co seu grupo de traballo. Que bonito este deporte. Sí. Sí, un pouco. Sobre todo golfiños. Un pouco de bar non está mal. Un pouco de bar non está mal. Decisión tomada. Tomada. A decisión tomada. Volvemos aí con Vero porque está camiñando, e cando camiña un árbitro, a ver que pasa. Van a repetir, non? Van a repetir. Pois van a repetir a bandeira. Sí, decisión de repetir a bandeira. Decisión final de repetir esta bandeira. Pois vamos alá. Gabi, non sei se está vendo comentarios no YouTube, pero a mínimo estamos centradísimos aquí. Sí, ahora estamos centradísimos aquí. Sinto, alguén está ou nos está preguntando algo, ahora revisaremos. Pero van a repetir esta bandeira. Dende os comentarios ven unha descalificación do Arteixo. Pois difícil esta decisión. E aí vai David a falar de novo. Sí. David Orjeira. Bueno, hai tensión, hai tensión aquí. Sí. 3 deportistas. Pode ser a proba do campeonato. Sí. Decíamos. A ver agora que pode pasar. Arteixo, Paula, Sisca, Irene, CNS. Ui. Que pasou? Non sei que pasou. Pedía aí silencio Paula, non? Ou algo. A ver. Que tensión.
Gabriel non sabe onde poñerse. Saen rapidísimas estas deportistas. Ollo que se va a encontrar otra vez. Y ahora queda fora. Sí, queda fora queda claramente. Queda fora deportista do Club Salvamento Arteixo. Sí. Sí, señor. Bueno, qué bonito, ¿eh? Sí. Qué tensión, qué bonito. Bravo tamén por Uxía. Medalla de bronce. Parabéns a Arteixo. Sí. Medalla de bronce para ela. Bueno, aquí vais a decidir todo. Sí, señor. Bueno, decidiremos todo aquí. Tengo un puntiño máis Paula. Sí, aparentemente, pero de todo pode pasar. Pero hai que correr, sí. Efectivamente, hai que correr moito. E que mérito a esta hora, 2:30, esa temperatura, tantas bandeiras, estar concentrada con todo o que pasou, con esta parada de 5 minutos, con este bar espectáculo incluído, Gabri, con todo. Qué hermoso é isto. Vamos a ver. Adiante as deportistas, primeira, segunda, que se van a decidir. Sí. Irene, proba. E Paula. Fenese, Sisca, a Estrada Carballo, colocando o... Ok, xunto. Ese aplauso sempre da grada. Concentración máxima, Silencio momentos... Sí. Momentos de máxima concentración. Moi rápida Paula. Saída rapidísima de Paula Amado, de Carballo. Ouro para Paula. Campeoa galega junior femenino Paula Amado Suárez. Plata, merecidísima tamén para Irene Cabanas. Bravísimo. Sí. Con isto remata este campeonato, pero non remata todo este campeonato. Imos entregar as medallas en breve, pero vamos a marchar 2 minutos só, 2 a publicidad. E volvemos con todos vostedes. Sí. Ata agora. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Xa estamos de volta. Ahora entrega de medallas nesta praia do Ézaro, Concello de Dumbría. Xa temos aí posto o podium das medallas que entregarán Iván Pequeño, concelleiro de Deportes, Nuria Rodríguez, presidenta da FESGA, e tamén o concelleiro de Protección Civil. Mándame os resultados, Gabri, ou telos en papel? No. Non tes? Témolos en... Telos en PDF? En resultados en directo. Amigo, Tiana, ahora sí, ahora témolos. Xa temos cousas, non podemos decir nada, pero temos cousas xa, Nós xa sabemos quen gañou o campeonato. Non o vexas, porque... Non vou nin a mirar. Non o mires. Pero xa sabemos quen gañou o campeonato. Eu xa sei quen gañou o campeonato. Vou esperar a que o digas ti. Perfecto. Vale, temos todo, De momento imos ir cas medallas. Por certo, recorden, paramos ahora unha horiña e volvemos ás 4 da tarde cos máis pequenos, cos máis encantadores, cos que nunca protestan, cos que non son pesados nin pesadas, cos máis riquiños, cos máis riquiñas, cos alevíns. Campeonato Galego Alevín pechará unha temporada tamén magnífica. Tráenos José Vila sempre cousas bonitas. Podías traernos un bocadillo tamén, eso non. Un bocadillo de jaravilla, di. Este sí que é de Carballo. José Vila Recarei. Por certo, tamén salía José Vila nesos resultados que mandabas onte de... Nos? Ese papel que mandabas, aí salía xente mítica, xa mirarás. Bueno, por certo, un campeonato magnífico, Gabri, un nivel absolutamente espectacular. Un nivel absolutamente espectacular. Unhas probas disputadísimas. A min, personalmente, mira que xa viví en algún campeonato, un campeonato divertidísimo de ver, de disfrutar. Bueno, pois marchamos cun grandísimo sabor de boca, sobre todo con moitas ilusións, Gabri, de cara a Castellón, de cara a ese campeonato de España de Castellón. Galicia vai levar moita tralla de nuestro señor. Sí, cando xa están subindo as primeiras deportistas deste Ocean. En M Juvenil feminina, en terceira posición, Lidia Boia Grasar, do Club Acuático Umia. Subcampeona galega, Naira Avalo, do Club Salvamento Vila García. En primeira posición, Begoña Martínez Crespo, do Club Salvamento Pontevedra. Sube agora o deportista da terceira posición, non é outro que Antón López Calvar, do Club Salvamento Acuático Pontevedra. Subcampeón galego Mario Chacón Álvarez, do Club Salvamento Arteixo. E primeiro, campeón galego e medalla de ouro, Brais Pensado Alberti, do Club Salvamento Socorrismo Carballo. Bravísimo, gran podio este juvenil. Vaya nivel, vaya proba víamos esta mañá. Sí, señor.
Pois se entregan, decíamos, dos concelleiros desta Corporación Municipal de Dumbría e tamén a presidenta da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo. Medallas. Ai, que bonita esta imaxe, aí, Gabri. Sí. Fíjate que o vento volve un poquinho, non? Sí, e Casillas Lobeiras ao fondo. Sí, señor. Xa sube aí a terceira clasificada, a medalla de bronce Ariana García, do cruzamento Arteixo, desta proba Ocean Junior femenina. Segunda posición para Laura Touceda Lourido, do cruzamento Vila García. En primeira posición, Irene García, campeoa galega do Ocean M Junior femenino. Xa sube aí tamén ao podio o terceiro chanzo, Iago Vicente Ferreira, do cruzamento Vila García. En segunda posición temos a Samuel Hipólito, do cruzamento Arteixo. E primeira posición, campeón galego, o de Carballo, Hugo Martínez Suárez. Outro podio absolutamente espectacular, Outro podio increíble. Moito nivel. Mulleres, homes, junior, desta proba de Ocean que disfrutábamos a mañá e que decíamos que calculábamos uns 20 minutos. Foi unha proba rapidísima en todas as categorías, moi tamén axudado por esa por ese nado quiño máis curto que algunhas outras veces, e tamén por ese estado, esas condicións do mar pois fáciles, non, para a práctica deste deporte hoxe aquí en Dumbría. Correcto, e imos pasar agora ao relevo. Relevo Ocean mixto. Xuvenil, non? Sí, no, xuvenil, bueno, sí, comenzaremos por o xuvenil, claro. A xuvenil mixta queda en terceira posición os rapaces do cruzamento acuático Laracha, Lucía Añón, Ire Barreiro, Juan Martín Rodríguez e Luis Negreira. Segunda posición, Antón López, Iago Lagos e Begoña Martínez. Os pontevedreses do cruzamento acuático Pontevedra e gañarían o cruzamento e socorrismo Carballo, Álvaro Lavandeira, Brais Pensado, Uxía Pérez e Aroa Sequeiro. Este relevo Ocean que o Club Sisca mantiña a segunda posición nacional xuvenil junior ata a última bolla. Gran mérito para os deportistas xuveniles. Este o relevo Ocean mixto é unha proba tamén moi xeitosa de ver, moi xeitosa de ver, onde se iguala moito todo e onde cada equipo seguro que moitas veces teñen dilemas, non? A quen poñer, a quen meter. Pois aí vemos ese podio. Ouro, prata e bronce, Salvar, Sapo e Sisca. Moi bo campeonato do Sapo, tamén en categoría xuvenil. Vai subir agora a categoría junior. Xa veñen por aí os deportistas do Salvamento Vila García. Aparecen agora en imaxe Irene García, Laura Touceda, Iago Vicente Ferreira, Pedro Costa. En segunda posición Samuel Hipólito López, Laura Verdes Pazos, Ariana García e Javier Hernández, deportista do cruzamento Arteixo, que levan a prata. E Anxo López Rey, Hugo Martínez, Andrea Lamas e Amaya Vidal, junior mixta, relevo Ocean mixto, os do cruzamento socorrismo Carballo, levan o ouro, campións galegos este relevo. Espectacular tamén. Espectacular. Vaya relevazo este, dominado de inicio a fin tamén por parte do Sisca, Sí. Vaya equipo. Moi boa remontada do Salvar. Sí. Dignísimo relevo do Vila García, cos dous de sempre. Aí no medio outra medalla máis. E vemos esa entrega aquí dende a Praia do Ézaro, dende Dumbría, dende esta costa coruñesa, Colferai,
Que nos estén enamorados. Sí. Por que nos gusta tanto Galicia? Por que? Que lle falta a Galicia? Nada. Nada. Que lle falta? Temos de todo. Dirá xente, que chova menos. Pa que? Que chovame? Pa que queres que chova menos? Pero que queredes? Os que vayan a Castellón xa verán o que, non chover. Xa verán agora o que. Non chover. Dalle. Esta proba é a de bandeiras xuvenil feminina. En terceira posición, Iria Barreiro, do Cruzamento Acuático Laracha. Lidia Boi, subcampiona do Club Acuático Umia. E Jimena Rodríguez, primeira posición do Club Salvamento Arteixo. Aí están as tres gañadoras de medalla na proba bandeiras xuvenil feminina. Entregan as medallas dos concelleiros do Concello de Umbría, Concello de Deportes, Concello de Protección Civil, e a presidenta da Federación Galega de Salvamento, Núñez Rodríguez. Xa temos aí a Iker Gómez, que quedaría terceiro en bandeiras xuvenil masculino, do Club Natación Salvamento a Estrada. Kevin Pallas, quedaría segundo, subcampión galego das bandeiras, e campeonísimo, merecidísimo, Roy Loureiro, do Club Natación Salvamento a Estrada. Moi bo tamén. Moi boa esta proba, moi boa esta proba de bandeiras que dominaba Roy Loureiro. Kevin puxo yo moi complicado, sobre todo as últimas bandeiras. Nas últimas bandeiras, ao principio Roy era moi superior. Pero bravísimo. Disfrutamos moito con esta proba hoxe de bandeiras. E imos seguir agora ca categoría junior. Últimas medallas. Bandeiras na praia xuvenil junior feminina. Terceira posición para Uxía Regueira, do Club Salvamento Arteixo. Subcampiona galega Irene Cabanas, do Club Natación e Salvamento a Estrada. E primeira posición para Paula Amado, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Sube xa Paula aí ao primeiro chanzo, a cúspide do podium. Outra medalla de ouro máis para Paula, Proba moi bonita, que tivemos aquí fai nada. Os minutos. Fai nada. E aparecerán agora os... Xa veres por aí, Joel Ríobo. Sí, señor. Corredor do Salvamento Arteixo, que quedaría terceiro. Tamén aparece aí Samuel Quintela, quedaría subcampión galego de bandeiras junior masculino. Unha proba tamén espectacular. Sí, ao final. sí, en progresivo. Ao igual que Kevin. Sí. En primeira posición non pode ser outro que Pedro Mesejo Martínez, campeón galego e campeón de España no pasado campeonato de España junior. Sí, señor, un grande Pedro, Ides ir a Australia, os dos Isca? No, esta vez non vai tocar, estuvemos mirando, pero... Pero eso é máis caro que... Vale, que fixeron estes? Daban aí un bico, Paula e Pedro. Ai, bueno. Benvido, amor, viva amor. Sí. Viva amor, Gabri, viva amor. Tamén tenemos que darnos un bico nós hoxe a tarde con Manu. Manu Sí. se me está tardando, Xa, Manu, a verdad que estás sí, vindo? Por onde estás? Igual está por aí por C, está chegando. No, si está por C, perdeus un pouco. No, porque nos vimos daquela parte. Pues vienes por outro lado. Ti ves do outro lado. Vale. Pensei que viñades por Mazaricos tamén ou por aí. No, ti ves do sur. Por Mazaricos. Bueno, teño aquí cousas agora, para comentar. Sí, agora deixo testigo a ti, Rubén, non quero saber nada. Teño cousas. Solo che digo que... Solo vas a ver ti. Solo vou dicir unha cousa. O campeonato decidiuse por 21 puntos. 21 puntos. Pero vamos primeiro coa categoría xuvenil feminina. O bronce con 192 puntos foi para o Salvar. A prata con 208 para o Sisca. E o ouro campeonas arrasando socorristas do Club Salvamento Vila García. Son poucas, tamén. Son poucas. Pero boísimo campeonato para as de Vila García.
Foto aí de familia, entrega de trofeos. Recordamos que entrenan Concello de Deportes e Concello de Protección Civil, o Concello de Dumbría, e presidenta da Real Federación da Federación Galega de Salvamento. Da Real Federación Galega, tamén queda ben, quedalle ben eso. Sí. Pero ainda non. Nuria Rodríguez. Todo se andará, E por certo, Gabri está baixando a marea, sí. Que dá justo, cara, a tarde. Sí. Xa lonxaron as bollas, de feito. Pero non creo que as deixen aí. No, aí para os peques, no, tranquilos. Que non cunda o pánico. Que non panda o cúnico, tranquilos, non van a estar aí non van a estar alá onde as ven vostedes, non van a estar moito máis cerca, por suposto. Na categoría xuvenil masculina, a terceira posición foi para o Club Salvamento Sada, con 183 puntos. A prata están subindo ainda agora para o Salvar con 225 e campeóns galegos os do Sisca 272 puntos. Equipazo tamén este do Sisca, comandado por Brais. Xa pon a bandeira aí, xa saca a bandeira. E faltan, decíamos, terceiro Sada. Sí. Xa chegan por ali a recoller o premio, entrarán agora en imaxe. Con moita calma os deportistas do Sada. Si non teñen prisa. O día está feito, sí. Gabri. O día está só aparece un representante. Como di outro, o día está feito. Cal é o problema? Ningún. O día está gañado, o teu tamén, O teu tudo que fagas a partir de ahora xa é de salto, Gabri. Temos gañado o xantar. Si, home, é un café por parte do presidente do Sisca Seica tamén. Si. Dixo aí. Que contigo tiña que falar, díxome ahora. Ui, eso... Eso nunca sona ben, Tenemos que hablar, é unha frase durísima sempre, pero que sí. Porque se é por algo bo, ven tomar algo. Ven tomar algo, sí, claro. Pero tenemos que hablar, cuidado. Bueno, aí víamos a clasificación xuvenil masculina. Na clasificación junior feminina, o bronce para o Vila García, 250 puntos. A prata, segunda posición para o Arteixo Salvar, 293. E o ouro, campeonas galegas, Sisca, 301 puntos. 301. Sí. 301. Tamén moi bo equipo, sobre todo moi boas sensación nos relevos. Gran número de deportistas. Junior femininas no Club Sisca. Recollendo os trofeos de terceiras, subcampións e campeoas galegas na categoría junior feminina. Non collen no podio, Foto aí de familia. E agora sí, Agora sí. Os chicos agora, non? Sí, faltan aínda. E é dicir que íamos dar xa os trofeos de cada categoría, pero quieto, aínda faltan o junior masculino. O bronce foi para o Vila García, 223 puntos. A prata para o Sisca, 275, e con 333 o Arteixo, campeóns galegos junior masculino. Sí, están aí preparándose. Xa os están chamando pola megafonía. Abarrotado este paseo da praia do Ézaro. Xente nos bares, xente na area, xente no paseo. E cando xa entran aí os deportistas do Vila García. Xente, personas poucas, verdad? Di aquí... Xente, personas poucas? Non, non, que va. Bueno, a ver, os de Carballo son diferentes, pero... E logo, que pasa cos de Carballo? Son boa xente. Ah.
moi boa xente. Min sempre me tratan moi ben os de Carballo, menos José Vila, que ahora que non nos escoita. Anda por aquí José Vila. Comendo xa, preparando ese corpiño para o que queda pola tarde, cos alevins, e agora entendo que vamos a ver aos mellores clubs de cada categoría das dúas, conxunta, xuvenil e junior. Si, a ver esa megafonía, a ver a que deportistas citan. Falla megafonía, non? Está aí Keco revisando esas posicións. Que pasou? Levou un golpe, sí, levou un golpazo. Son moitas horas. Sí, non o vían vostedes, pero pobre de Keco intentando arranxar aí. Leva máis horas que non no directo, eh? Bueno, no, cuidado, nós tamén levamos, eh? Sí. Ora, pero... que? Van 11, 12, 1, 2, 3, 5 hoxe de mañá, eh? Temos casi o día laboral feito, Gabri. Sí. Vamos a acabar... Vanos de ver horas, eh? Porque 5, 2 máis, Menchu ri. Temos aquí con nosa Menchu. Algún día poñeremos un micro de verdade, eh? Algún día la que non. Histórica. Vamos alá. Vamos alá. Esto é a clasificación. Suben aí xa antes, chicos. Entendo que... Junior masculino, non? Iso xa o comentaron. Apretón de mans. Sí, categoría junior masculina. Dicíamos antes... O bronce para Vila García, prata para Osisca. Ese campeonato galego con 300, tiene 3 puntos. Que poden ser absolutamente definitivos para a clasificación final, Gabri. Sí. Está facendo contas, mentalmente. Esa que só ti sabes. Sí. Son... Eu non quero nin saber antes de tempo. Só sabemos 2 persoas ahora en todo Galicia esa clasificación final. Quen me pasou eu. Toda Galicia é parte do estranxeiro. É parte do estranxeiro. Ora, esta información vale cartos, Sí. Vender exclusiva. Sí, esta exclusiva vale cartos. Só digo que foi por 21 puntos. 21 puntos. Ollo. Por certo, Manu creo que xa está ali, eh? Sí. Non? No. Sí que está ali arriba, sí. O abaixo, digo. Bueno, Podí vir ata aquí xa a saludar, eh? Como digo, entra no turno de tarde. Entra no turno de tarde, entonces. Vale, ahora sí que temos a clasificación da categoría xuvenil conxunta en terceira posición con 321 puntos o Salvar. Que están dicindo aquí? A ver, porque... No. Conxunta xuvenil, non? Pode ser, sí, eu creo que sí. Pois iso non é son os resultados que teño eu, pero non pasa nada. Vamos a decir bronce conxunto xuvenil para o Vila García. Prata conxunto xuvenil para Salvamento Arteixo. O Arteixo. E ouro campeóns, campeonas galegas da categoría xuvenil. Un ano máis o Club Sisca. O Club Sisca. Sí, arriba de todo os deportistas de Carballo. Chocándome entre eles. Non todos son de Carballo, sí. No, todos son de Carballo? Todos no. Hai algún de Sofán? Algúns son adoptados, sí. Hai algún de Sofán tamén. Ahora mesmo na imaxe hai un. Hai un de Sofán. Sí. Este ano non pido menos que Colferais sexa pregoeiro da festa de Sofán. Non pido menos. No, que non é a miña parroquia. Bueno, pero cal é a túa? A miña é Bertua.
Bertua. Bertua. Xa non sona tan... Sona ben tamén, pero xa non sona tan musical como Sofán. Xa. Sofán, a estas horas que ven soa, Menchu. Que ben o pasamos aquí, Vamos ter que agradecer a publicidade, polo menos. Sí, home, a ver, e non dixemos o cartel. Pero eu direino se aparece un mensaxe confirmado Veña. de que estaremos ali. Se aparece un mensaxe de que nos confirman que nos pagan un churrasco, á tarde diremos o cartelazo das festas de Sofán en Carballo. Entraremos esa entrega da categoría Xuvenil Conxunta, recorden, terceira posición Vila García, segunda Arteixo e campeonas galegas o Club Sisca. Imos agora coa categoría Junior Conxunta. En terceira posición o Arteixo. Campeonas galegas Junior. O Sisca, subcampeóns e subcampeonas Junior. E o Vila García repite caixón, terceira posición na categoría Junior. Gabri, isto non che quita as dudas de quen ganou, No. Non che quita moitas dudas. Porque se Xuvenil... antes o Sisca era primeiro e o Arteixo segundo, sí. Ahora é o Sisca segundo, o Arteixo primeiro en Junior. Polo tanto, quen gañou o campeonato? Se gaña o Arteixo, é grazas aos Junior, que sacaron máis puntos, e se gana o Sisca gracias ao Xuvenil. Mi madriña, como te escoiten o Junior do Sisca, ahora sí que non volves a Carballo na vida. Eu son realista. Esta noite se durmes aquí. Esta noite durmes aquí, non é normal. Sí. E mañán igual tamén. Bueno, vamos a ver. Vemos esa entrega de medalla, de trofeos de campeóns da categoría Junior. Recorden, anos 2007, 2006. Gañou Arteixo, segundo Sisca, terceiro Vila García. E agora sí, imos a coñecer os mellores clubs deste campeonato. Campeonato galego Xuvenil Junior. Pois mira, oitava posición foi para o Sal con 255 puntos. A séptima para o Sapo, 269. A sexta para o CNS, 345. A quinta para o Sada, 358. A cuarta para o Umia, 393. A terceira para o Vila García, con 910. E con 1096 puntos o club campeón galego é... o Arteixo, o Sisca, o Arteixo, con 1096 puntos, segundo clasificado 1075. Vamos a esperar, Xa o sabemos. Gañastes, campeón galego. Estaba aquí facendo un pouco de espera, Gabri, que estaba que non andaba. Mellor club galego, Sisca, campeóns deste campeonato juvenil junior. Dicíamos, galegos. 21 puntos de distancia, 1096 a 1075, por certo, campeonatazo tamén do Vila García, 910. Pois noraboa a todas elas e todas eles, e nos con isto despedimos este campeonato, imos a comer, volvemos en 50 minutos. Sí, ás 4 estaremos aquí pola tarde co campeonato galego. Alevín, os máis pequeniños. Gracias a todas, a todos. Ata logo. Ata logo. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.